final é como unha especie de simposio entre todos que, bueno, espero que non todos non, que haxa aínda máis materia gris funcionando polo país, pero que a maior parte, polo menos, dos interesados no tema que nos ocupa hoxe, un tema que para moitos galegos e galegas, mesmo interesados na cultura, non? Como pode ser o meu caso, pois un tema basicamente descoñecido, pero atraente en sí mesmo, porque é unha maneira tamén de poñernos ao día sobre os avances da investigación nun ámbito en que está habendo pois, grandes logros de maneira continuada. Non? Eu sempre digo que bueno, vivimos nun momento feliz, a pesar de todos os atrancos, de todas as eivas, das faltas de orzamento, da precariedade, etc., porque é un momento en que nas distintas ramas do saber científico aquí en Galicia está habendo avances moi importantes, bueno, en parte pola incorporación de moita xente máis menos nova aos distintos equipos creados tanto en centros que teñen esa misión, como poden ser as universidades ou o CSIC e outros, como tamén por iniciativas particulares que levan adiante proxectos uns e outros, tanto os que dependen de ámbitos académicos como os que dependen xa máis ben dunha proactividade civil, depende do entusiasmo e do compromiso e das ganas de facer algo que faga avanzar o coñecemento e o país. Pero realmente no ámbito da arqueoloxía e áreas máis ou menos conexas, eu creo que os avances son absolutamente espectaculares, que os ve calquera, mesmo os que non están metidos dentro desta liña de investigación, tamén en parte supoño que pola repercusión mediática que algúns deles teñen. Por tanto, bueno, parabéns por chegar aquí con todo este traballo que se vai mostrar hoxe aquí e, sen máis, eu non vou ocupar o tempo da presentación, vou dar a palabra a Teresa Nieto, que coordina a sección de Patrimonio e Bens Culturais, e logo a nosa coordinadora da xornada de hoxe, Pilar Prieto, falará en último lugar e xa damos inicio á xornada de hoxe. Grazas. Ola a todos, benvidos. Hoxe imos iniciar unha xornada que é resultado da combinación de dúas propostas que foron formuladas á sección de Patrimonio e Bens Culturais e que se refundiron nunha proposta que é a que hoxe se vai a desenvolver aquí, que quero recoñecer no desenvolvemento desa proposta o traballo de Rebeca Blanco Rotea, que foi ata aí nada a coordinadora da sección e que participou na organización desta xornada. E a xornada está coordinada por Francisco Alonso Toucido, Xus Allán, Luis Cordeiro, Rodrigo Paulos, e eu quero recoñecer especialmente a Pilar Prieto a súa dedicación na organización. Este mesmo ano, a sección de Patrimonio e Bens Culturais organizou un dos seus encontros monográficos sobre o patrimonio cultural alrededor do que chamamos naquel encontro xacementos invisibles, na vontade, decíamos naquela altura, de visibilizar o invisible, que é como se chamou aquel encontro. Falábamos de xacementos invisibles porque non son facilmente recoñecibles, son xacementos que non se identifican a simple vista, nos que a cultura material que os acompaña é moi pobre, apenas se detecta, e este é o caso dos xacementos dos que hoxe imos falar, as rodas. Moitos destes xacementos foron descubertos durante a realización de grandes obras, fundamentalmente obras públicas, en situacións non todo propicias para unha investigación profunda e sosegada. Porén, estes descubrimentos abriron camiño á investigación coa axuda das técnicas de teledetección, fotografía aérea, LIDAR, que permite localizar, identificar e inventariar un gran número de xacementos. Esta investigación e os proxectos de intervención, moitos deles realizados, como imos ver, coa colaboración da Administración, permite renovar e incrementar o noso coñecemento histórico, pero tamén permitirá establecer medidas e estrategias para a salvagarda destos xacementos. Aí imos, ou se nos vai falar, dende a perspectiva territorial e dende a xestión que a Administración vai facer da súa protección, que son temas fundamentais dos que
xornada se vai falar ou se debería tamén debater. Finalmente, esta xornada apartase un pouco do formato habitual das que organiza a sección, sobre todo polo número e pola densidade de relatorios, pero mantén algo que é fundamental para nós, que é o intercambio de coñecemento, o intercambio de ideas, de enfoques, criterios e, en resumo, o debate que agardo que hoxe sexa moi produtivo. Sen máis, dou a palabra a Pilar. Moitas gracias. Bueno, eu o primeiro que quería era agradecer ao Consello da Cultura Galega, especialmente a Rebeca, que comezou con nós desde a organizar todo isto, e a ti, Teresa, e Rosario tamén, por estar aí todo o rato con paciencia, organizando todo isto, non? Tamén me gustaría agradecer aos conferenciantes que, dende logo, sin eles non se podería tampouco organizar isto, e a xente que asiste pola enorme, pola boa acollida que tivo no marco xeral estas conferencias. Bueno, eu o que, para non reiterar o que xa dixeches antes, o que quería simplemente resaltar que hai un conxunto que estes xacementos son moi interesantes a nivel social, dende todos os enfoques, dende a comunidade en xeral, como dende as empresas privadas, as institucións públicas de distinto tipo. Sempre houve moito interese, penso que todo o mundo aportou o seu grande de area para avanzar no coñecemento, facendo moitísimos esforzos, cada un pola súa parte. Eso penso que debe recoñecerse nesta situación. E, basicamente, o tema de montar estas xornadas ten un obxectivo básico que é o de discutir e debatir. Discutir no sentido positivo, por suposto, e debatir que pasa con este tipo de xacementos, non? Porque hai moitas interpretaciones diferentes e, bueno, se están a escavar, pois xa temos 8 xacementos que están escavados. Eu penso que é un fito para a arqueoloxía galega en tan poucos anos recoller un conxunto de resultados en torno a un novo tipo de xacemento, un tipo de xacemento que é inesperado para a nosa arqueoloxía, é moi interesante. Polo momento, pois, temos basicamente excavacións parciais, salvando a Roda de Barreiros e Ventosiños, que son os únicos xacementos excavados ampliamente. Eu penso que estas conferencias poden servir para tratar de reivindicar un pouco, excavar máis ampliamente este tipo de xacementos para tratar de coñecelos mellor, non? Porque con sondaxes pequenas únicamente podemos empezar a camiñar de forma preliminar sobre eles. E tamén me gustaría que estas xornadas servisen para reunirnos todos e tratar de publicar en conxunto os resultados nun monográfico no futuro. Xa para finalizar, pois explicar un pouquiño as xornadas, como están organizadas. No primeiro, na mañán, o que decidimos que as exposicións sexan dos resultados das excavacións. A orde das excavacións están postas pola cronoloxía da propia excavación. A primeira é a Roda de Barreiros porque é a primeira que se excavou e a partir da cual se coñecen este tipo de xacementos, e así sucesivamente. Pola tarde reunimos un pouco máis, digamos, enfoques máis xerais, unha mirada dende fora, neste caso dende Francia, co tema do mundo funerario. Aí notase un pouco a miña man de elexir o mundo funerario especificamente, pero, bueno, espero que iso sexa un bon punto de partida para o debate. E despois tamén unha mirada, penso que é interesantísimo que se plantexen a mirada desde a prensa, porque este tipo de xacementos eu penso que é un dos xacementos con máis impacto mediático en Galicia nos últimos anos, sin duda.
De feito, hai moitas cousas na prensa, pero hai moi poucas publicacións científicas. Entón, bueno, a ver se podemos ir axudando todos a isto. Quería rematar un pouco a xornada un pouco ca presencia da Administración e que nos diga un pouco a súa postura con respecto a este tipo de xacementos. E, bueno, nada máis, simplemente pedir, son 20 minutos a exposición, eu con 15 minutos xa trataremos de avisar para que se axusten os tempos. Hai agua e vasos aí para se queredes coller. Bueno, nada máis, e a cartela tamén, cada un que colla a súa cartela para colocar aquí. Nada máis, podemos empezar cando queirades. Imos empezar, entón, ca primeira presentación. Entón, chamamos á mesa a Juan Carlos López García. Debo de decir que Rebeca, dúas veces mencionada, ainda falei onte pola noite, ela é unha das que nos está seguindo a través de internet e incluso que nos seguirá en diferido, porque as obrigas académicas e profesionais non lle permiten estar aquí, ni moito menos seguirnos en directo durante toda a xornada. Pero aí estará. Cale o teu? Non, eu marcho. Cale? Aquí está. Vale, está aí. Vale, te deixo. Entón. Bos días. Bueno, para non estenderme do plazo, vamos ir xa directamente a falar do xacemento da Roda. Bueno, un cúmulo de erros na localización deste xacemento provocou que o trazado da autovía do Cantábrico se proxectara ocupando a totalidade deste xacemento e motivando que non se pudera identificar ata que as máquinas estaban xa iniciando o desbrozo da zona. Estes erros, que acabaron provocando a excavación de todos, prácticamente da maior parte do xacemento, foron o que nos permitiron descubrir o que realmente ocultaba este pequeno castro, xa que así era como estaba catalogado e como tal nunca se lle tería adicado máis atención. Para axustarnos á duración desta charla, imos intentar resumir tres aspectos claves para a interpretación deste xacemento: as características morfolóxicas, o rexistro estratigráfico e, por último, os restos materiais exhumados durante a excavación. Polo que atinxe as características morfolóxicas, o xacemento da Roda presenta unha planta case circular cun recinto interior de 34 metros de diámetro e unhas dimensións totais de 51 metros de diámetro. Este recinto está defendido en todo o seu perímetro por unha muralla composta por dous pequenos lienzos murarios que conforman un espacio interior recheo de terra e pedras de pequeno tamaño. Este sistema defensivo reforzase, además, con un foxo exterior que está separada da muralla por un pequeno pasillo que circunda todo o recinto, unha berma de 1 metro ou 1,5 metros de ancho, que posiblemente foi deseñada para facilitar os traballos de mantenimento do paramento exterior. Por último, sinalar que tanto a muralla como o foxo únicamente se ven interrompidos no arco nororiental, onde se atopa o acceso ao interior do recinto. Este acceso realízase a través dunha rampa que se vai estreitando ata pouco máis de 1 metro, no portón de acceso, e que estaría franqueado por un pequeno murete de pedra a cada lado.
Unha última característica detectada durante a realización destes traballos foi a constatación de que se realizaron a preparación do terreno previa á construción do xacemento. Unha preparación consistente na creación dunha pequena plataforma para nivelar a superficie do recinto interior, de escasos centímetros no sector sur, pero que supera o metro de altura no sector norte. Esta diferencia de altura é o que explicaría a construción do acceso en rampa do xacemento. Polo que atinxe as características estratigráficas, neste xacemento identificamos basicamente 5 unidades. As dúas primeiras, o E1 e o E2, que corresponderían cos horizontes A e B respectivamente, que se localizarían tanto no exterior como no interior do xacemento, aínda que neste caso se formarían tras o seu abandono. A UE3, que é un estrato orixinado polo derrubo do paramento interior, polo que só se localiza no contorno interior da muralla, a UE4, que é unha unidade positiva que se correspondería coa muralla, e, por último, a UE5, unha unidade negativa que se correspondería co foxo, que está colmatado por 2 estratos. A UE5B, que é un estrato arxiloso localizado na metade inferior do foxo, que contén numerosas pedras de granito, seixo e cuarcita procedentes do derrubo do paramento petro exterior da muralla, e a UE5C, que é un estrato orgánico localizado na metade superior do foxo. Neste momento da explicación, e só a xeito de introducción, quero incidir nun dato de especial relevancia para a interpretación do abandono deste xacemento. A UE3 atópase sobre a plataforma do xacemento, solo de ocupación sen ningún estrato intermedio. Nunha situación idéntica que podemos observar no caso da UE5B, que está localizada directamente apoiada sobre a base do foxo. Ademais, será precisamente na UE3 onde se localizan a meirande parte dos restos materiais exhumados durante a excavación. Polo que atinxe a ditos materiais, sinalar que se recuperaron un total de 846 restos materiais, basicamente restos cerámicos, 837 fragmentos, así como 8 pezas líticas. O conxunto lítico está formado por obxectos de uso común, a excepción dunha punta de flecha de seixo, que é unha peza singular non só polas súas dimensións e calidade técnica, senón tamén pola súa morfoloxía, xa que apenas existen paralelos no territorio peninsular. O conxunto cerámico caracterízase por un alto índice de fragmentación, inda que ao tratarse de pezas de bo tamaño, o número de recipientes é moi reducido, serían 9, e a súa localización está moi concentrada, xa que 97,7%, prácticamente o 100%, se recuperan na UE3. Un dos rasgos máis destacados destas vasillas é o tratamento diferencial que recibe a parte superior do recipiente, especialmente a zona do borde, que presenta un mellor acabado que o resto da peza. Sin embargo, e se temos en conta o bo tamaño de algún dos recipientes, a tosquedade aparente das pastas se contrapón aos acabados de calidade media ou media alta, así como unha proporción relativamente esbelta das pezas. No aspecto ornamental, este conxunto cerámico semella estar conformado por recipientes lisos, xa que tan só se identificou un pequeno fragmento cunha incisión acanalada. Sin embargo, nas pezas 1, 2 e 3 observamos algúns trazos espatulados que poderían ter unha intención ornamental. O mesmo pasa na vasilla 4, que ademais das pegadas de espátula, aplicouse un alixado digital que se concentra entre a zona do colo e a paza superior. Tanto pola súa ubicación como pola súa visibilidade, este alixado digital semella ter unha intencionalidade ornamental. Este sistema ornamental, inda que non é moi común, aparece documentado tanto en xacementos campaniformes galegos como en xacementos meseteños. Así, en Galicia tomamos un recipiente con esta decoración no xacemento da Lagoa, en Toques, adscrito á segunda metade do tercer milenio, mentras que na meseta norte tomamos un recipiente no xacemento del Parpantic en Soria, cunha datación calibrada do 2210-2020 a.C. Ademais, esta peza é única na que se documentou o uso de elementos de suspensión, concretamente asas verticais planas ou de cinta cunha pequena nervadura central. Novamente nos atopamos cun elemento pouco común, inda que temos algúns exemplos de asas de cinta en xacementos epicampaniformes, como de Apita en Arteixo ou Fraga do Zorro en Benín, cunha adaptación calibrada do 1281-1660 a.C. Polo que atenxe ao aspecto morfolóxico e a pesar da fragmentación deste conxunto cerámico, podemos facer unha aproximación morfolóxica xenérica de 5 das pezas identificadas. A gasa fonte, e independientemente do tamaño das pezas, todas elas presentan unha forma composta pechada con borde lixeramente esvasado, base plana e perfil en S pouco marcado. Tras esta breve explicación dos resultados da intervención arqueolóxica, imos agora centrando un pouco na descripción cronocultural deste xacemento. Comezaremos sinalando que durante a fase de excavación non se recolleron mostras que permitisen a súa datación por radiocarbono, un feito que foi motivado por 2 factores. Por un lado, a ausencia de restos susceptibles
dun análise de carbono 14 nos estratos de derrumbo, que serían un pouco máis significativos, e, por outro lado, a escasa fiabilidade dos reducidos restos que se localizaron no estrato orgánico que colmataba a zona media e superior do foxo. De feito, a problemática que plantexa a recollida de mostras datables neste tipo de xacementos xa foi tratada por numerosos investigadores ingleses. Recentemente, un deles foi Alec Brisson, que chega incluso a afirmar que moitas das fechas dos gens tenen moi pouca consistencia por a problemática que ten a recollida de mostras que se está a facer. En definitiva, esta ausencia de datacións absoluta nos obriga a empregar outros métodos menos fiables que nos poden aportar unha cronoloxía relativa en base a análise comparativa dos restos materiais, así como das propias características morfotipolóxicas do xacemento. Polo que atinxe ao conxunto lítico, a única peza que nos permitiría realizar unha mínima aproximación cronolóxica sería a punta de frecha, xa que os paralelos tipolóxicos e as características do retoque permitirían nos situar no tercer milenio antes de Cristo, posiblemente na fase xa do calcolítico campaniforme. Polo que atinxe ao conxunto cerámico, o seu contexto cronolóxico tamén resulta complexo, xa que carece de rasgos significativos que nos permitan facer unha aproximación cronocultural específica. Sen embargo, as similitudes que observamos cos restos cerámicos de algúns xacementos galegos que acabamos de citar, como a Pita, a Lagoa ou Fraga do Zorro, permitiríanos situar o noso conxunto cerámico nunha fase epicampaniforme do bronce inicial nos primeiros séculos do segundo milenio antes de Cristo. Sen embargo, como xa sinalamos anteriormente, o recipiente número 6 representa unha excepción en relación ao resto do conxunto cerámico, xa que se trataría dun prato ou fonte. Esta morfoloxía está amplamente documentada en Andalucía, incluído no tipo 3, tronco cónico invertido do Atero Prieto, que forma o segundo grupo máis numeroso entre os pratos. Ademais, a variante B de base plana, que sería predominante neste tipo frente ao resto dos grupos nos que predomina a base convexa. Esta morfoloxía aparece de xeito residual na primeira mitad do tercer milenio, aumentando xa considerablemente na segunda mitade de dito milenio. Este recipiente número 6, ademais de pola morfoloxía, tamén se caracteriza pola presencia dun rebaixe cóncavo en todo o borde perimetral da base, unha singularidade que só atopamos repetida nun fragmento cerámico recuperado no xacemento de Puentes, en Lorca, Murcia, cunha cronoloxía do 2700-2200 a.C. En definitiva, os restos materiais exhumados amosan unha dualidade cronolóxica. Por un lado, a punta de frecha e a peza número 6 semellan sinalar a segunda metade do tercer milenio, mentras que o resto do conxunto cerámico apunta a unha fase epicampaniforme do bronce inicial. Esta dualidade cronolóxica podría ser un reflexo da perduración deste xacemento, xa que a punta de frecha e o recipiente 6 se localizaron na UE1, en dúas unidades de rexistro xacentes e pegadas ao interior da muralla, polo que podían proceder do derrubo da mesma, e, polo tanto, estarían asociadas á fase, ou poderían estar asociadas á fase de construción do xacemento, mentras que o resto do material cerámico localizouse basicamente nos niveis inferiores da UE3, polo que estaría asociado aos momentos finales do xacemento. En calquer caso, a cronoloxía aportada polos restos materiais obríganos a descartar a ascripción castreña deste xacemento que fora catalogado a finais dos 80 coa denominación de Castro da Roda. Esta circunstancia, xunto coa ausencia de estruturas habitacionais e funerarias no interior do recinto, levounos a catalogar este xacemento como un recinto prehistórico de carácter ritual ou ceremonial. Por este motivo, e polo que atinxe a análise comparativa das características morfolóxicas e tipolóxicas do xacemento, a ausencia de paralelos no territorio peninsular obrigounos a buscar semellanzas fora da península, concretamente nos xacementos ingleses de tipo Henge. Este tipo de xacemento ten a súa orixe a final do cuarto milenio e o seu uso continúa hasta mediados do segundo milenio, inda que a súa fase de apogeo se produce entre o 2800 e o 2200 a.C. Un rango cronolóxico que coincidiría coa información aportada polos restos materiais exhumados, dando así coherencia á dualidade cronolóxica que acabamos de sinalar. Nesta segunda parte da charla, xa apartándonos xa dos restos, dos resultados da excavación, vamos a intentar explicar, ainda que tamén dun xeito bastante resumido, as similitudes que observamos no xacemento da Roda cos gens británicos e que nos levou a incluílo dentro deste tipo de xacementos. A comezos do século XX, os estudios sobre a prehistoria recente van a experimentar un forte impulso, o que permiteu clasificar calquer novo xacemento dentro das categorías definidas. Sen embargo, en Inglaterra había 6 xacementos singulares que non permitían incluílos en ninguna desas categorías. Por este motivo, no 1932, Thomas Kendrick propón o uso do termo gens para agrupar estes xacementos tan singulares que apenas tiñan elementos de conexión entre sí.
Sen embargo, Kendrick conseguiu conectalo a través de 3 características comuns. A primeiro sería a súa morfoloxía, con recintos delimitados genéricamente por movimentos de terra que tendían á circularidade. A segundo sería a funcionalidade como lugares sagrados ou ceremoniales, excluindo os funerarios. E a terceira e última característica sería unha cronoloxía dentro do Calcolítico ou a primeira metade da Idade do Bronce. 4 anos despois, no 1936, Graham Clark define as características morfolóxicas deste tipo de xacemento do seguinte xeito. Un recinto interior, ao que se accede por unha ou dúas entradas e delimitado por un parapeto e un foxo interior por regla xeral. Esta definición xenérica inclúe a meirande parte dos xacementos de tipo gens, pero non a todos, polo que explica que os elementos delimitadores poden presentar algunhas variacións, como a inexistencia do foxo no caso do gens de Maybourg ou a presencia dun foxo exterior no caso de Stonehenge. Esta definición morfolóxica manterase en cambio algún hasta os nosos días, pero non pasa o mesmo con funcionalidade, xa que no 1951 Atkinson publica os resultados das súas excavacións e decide incluir como gens unha serie de pequenos xacementos funerarios delimitados por parapetos e zanxas. A partir desde entón, a lista de gens comenzou a aumentar considerablemente e con elo a confusión, polo que, na actualidade, algúns investigadores ingleses están a plantexarse a utilidade do inventario existente actualmente e incluso se están plantexando o propio gens como clasificación tipolóxica. Polo que levamos visto hasta agora, ademais da funcionalidade ritual, vemos como as características morfolóxicas, coa presencia de muralla, verme e foxo, están presentes na meirande parte dos gens. Inda que a roda formaría parte dun reducido grupo de gens que se caracterizan por ter o foxo na parte exterior do recinto. Este conxunto de gens representaría o 30% da clase 1, inda que na clase 2 non se documenta ningún gens con foxo exterior. Ademais, a meirande parte destes gens formarían parte dun conxunto de xacementos que actualmente, desde hai un par de décadas, se denominan protogens ou gens formativos. Son dous termos que se empregan para referirse aos gens máis antigos que únicamente difiren en canto a cal sería o hipotético orixen dos gens. Polo que respecta á muralla, inda que nos gens ingleses se fala sempre de parapetos, casi ponemos esta que é máis significativa para isto. Polo que respecta á muralla, inda que nos gens ingleses se fala sempre de parapetos, cada vez é máis común a identificación de murallas con paramento pétreo, como observamos nos gens de clase 1 de Gorsey Bibury ou de Castle Bromwich. Este último presenta unha orientación anómala na súa entrada, xa que os gens da clase 1 teñen xeralmente a entrada no sector norte ou nordeste, como é o caso do xacemento da Roda. Sen embargo, neste gens atópase no sector suroeste, posiblemente motivado pola presencia dun cronlech nesa mesma dirección a uns 300 metros. A entrada ao recinto da Roda, ademais de pola súa orientación, tamén se asemella a outros gens británicos pola construción de un sistema de acceso controlado ao interior do recinto. Este sistema atopámolo nos gens de Gorsey Bibury, o meu inglés é bastante malo, ou de Broodman ou Critchin. Sen embargo, o caso máis chamativo sería o de Montplaisant, que é un dos 4 supergens catalogados cun recinto interior de preto de 300 metros de diámetro e con 5 grandes entradas que atravesaban o parapeto e o foxo interior. Sen embargo, as últimas excavacións detectaron que o primeiro elemento delimitador do recinto era unha empalizada de madeira na que só había 2 entradas, que son aí señalizadas ao norte e leste, de reducidas dimensións de apenas 2 metros, que permitirían controlar o acceso ao recinto. Ademais, a presencia desta empalizada modifica a orden dos elementos delimitadores, pasando o foxo a ser un elemento exterior. As características morfolóxicas que acabamos de sinalar, xunto coa cronoloxía e a funcionalidade ritual, teñen entidade suficiente para catalogar o xacemento da Roda como gens. Pero, ademais, este xacemento presenta 3 elementos estruturais que tamén atopamos nun bon número de gens. Durante a excavación, detectamos a presencia dunha xeira de pedras de certo tamaño no interior do recinto, que, como xa sinalamos anteriormente, foi construído sobre unha pequena plataforma artificial e, polo tanto, todas elas teñen unha orixen antrópica. Entre estas pedras destacan especialmente dúas, tanto polas súas dimensións como pola súa ubicación. A pedra 1, que sería de 3,3 metros de altura e 1 metro de ancho, que está ubicada no lateral interior occidental, xusto ao carón da entrada, e a pedra 2, de un 35 metros de alto e 0,6 de ancho, ubicada no lateral interior oriental, xusto ao carón da entrada en frente da anterior. Neste caso, a súa altura orixinal sería maior, xa que está fracturada
e a súa base aínda está parcialmente soterrada. A presencia deste tipo de monolitos nas entradas dos Genches está amplamente documentada en Stonehenge, Avebury, Maybury, Balfar, Castle Rudery, en bastantes Genches, recibindo a denominación de Portal Stone por mor da súa ubicación de pedras portal. Ademais destas pedras portais, no Gench da Roda documentamos unha posible segunda estrutura pétrea conformada novamente por dous monolitos, que serían a pedra 3 de 1,7 de alto e 1,2 metros de ancho, situada prácticamente ao leste en relación ao centro do recinto, e a pedra 4 de 1,5 de alto e 1 metro de ancho, que estaba localizada no lateral oeste. O que pasa é que un dos problemas que tuvemos nesta obra é que cando empezamos a actuar aí se tiña desbrozado e algunhas pedras, entre elas esta, fora desplazada do seu sitio e retirada do interior do recinto. Estes dous monolitos, pola súa disposición, nos recordan as Station Stone de Stonehenge, que son 4 pedras fincadas relacionadas cos solsticios ou con ciclos lunares, o que motiva o seu nome. Por último, a terceira estrutura pétrea podría estar relacionada coa presencia dun cronlet na zona central do recinto, onde atopamos ata 8 pedras que oscilan entre 1,1 e 1,3 metros de alto e unha anchura de 0,4 a 0,9 metros. Ademais, tamén documentamos outras 10 ou 15 pedras que terían en torno a 1 metro de altura. Inda que ao falar de cronlets, o subconsciente nos trae a imaxen de Stonehenge, as dimensións dos monolitos xeralmente son máis reducidas, como podemos ver nos dous cronlets ingleses máis coñecidos de origen de época calcolítica, que son os de Wanside e Castlereagh. Este último está conformado por 14 monolitos de 1 metro de altura, 10 que oscilan entre 1 e 1,4, e só 9 pasan de 1,5 metro, concentrándose todos na zona da entrada. Polo que atinxe a Galicia, só hai documentación gráfica de dous cronlets, un en Pontecesos e outro en Barreiros, este último situado a uns 11 km ao suroeste do xacemento da Roda. E ambos os dous conformados por monolitos de apenas 1 metro de altura. Esta distribución espacial cronlets que atopamos en Barreiros está amplamente documentada nas Illas Británicas, onde existe unha contraposición entre a ubicación dos Gench nas zonas de val e a disposición dos cronlets nas terras altas. Un último apunte sobre os cronlets de época calcolítica é a existencia de algunha pedra periférica no entorno do cronlet, con un significado astronómico ou algunha outra carga simbólica que nos recorda a disposición das pedras de estación de Stonehenge ou da Roda. Para finalizar esta charla, imos esbozar dúas ideas dun xeito tamén moi esquemático. A primeira delas, aportada pola información da excavación deste xacemento, foi a documentación da súa destrucción intencionada. Esta idea basease en dous feitos. Por un lado, o rexistro estratigráfico, do que falamos antes, coa inexistencia de estratos orgánicos intermedios entre o derrubo da muralla e o nivel de uso, tanto no foxo como no interior do recinto. E, por outro lado, o derrubo das pedras portais en direccións opostas e cunha delas fracturada e coa base ainda soterrada, unha circunstancia que tamén se documenta nalgúns Gench británicos. De feito, a Escola de Valladolid defende unha transformación do poboamento nos momentos avanzados do campaniforme, froito das fortes tensións que fracturan os grupos sociais. Unha hipótesis que podría explicar a destrucción do xacemento da Roda nos primeiros séculos do segundo milenio, coincidindo tamén coa desaparición dos grandes poboados atrincherados. A segunda idea que queremos esbozar é a posibilidade de que o xacemento da Roda sexa un Gench formativo ou proto-Gench. Estes termos agrupan un conxunto de xacementos que teñen en común a súa morfoloxía circular e unha ascripción cronolóxica de finais do cuarto e comenzos do terceiro milenio. Este conxunto de xacementos está conformado por dous grupos. Por un lado, xacementos delimitados solo por zanxas e, por outro, un segundo grupo de xacementos delimitados por un parapeto e un foxo exterior, que son os que aquí nos interesa. Sen embargo, a comezos do segundo cuarto do terceiro milenio, prodúcese algún cambio na mentalidade dos povos que provoca unha modificación na construción dos Gench, especialmente visible porque pasan a ter unhas plantas ovaladas, cada vez máis ovaladas, e a presencia de foxos interiores en lugar do foxo exterior que vemos en Stonehenge ou vemos na Roda. Estes cambios van a provocar o abandono de algún destes primeiros Gench, coa construción de novos xacementos nas súas proximidades, pero noutros casos prodúcese unha adaptación ás novas ideas. Esta adaptación pode provocar unha reconstrucción do xacemento, como no Gench de Norton, onde se reconvirte a planta circular en ovalada, se construye un sobre outro, e lle cambian a planta, e o foxo exterior o cegan e ao mesmo tempo lle construyen un foxo interior, é dicir, adaptan a nova idea.
E, ademais desta adaptación, por reconstrucción pode haber unha adaptación que mantén a morfoloxía, pero con novos engadidos estruturais, como pasaría en Stonehenge coa construcción do Cronlech. Estes paralelismos con Stonehenge, planta circular, foxo exterior, presencia do Cronlech, etc., aínda que febles, son os que nos fan pensar que o xacemento de Rodo poderá ser un gens formativo ou protogens. E con isto... Non deixamos para a pregunta porque senón imos retrasados, vale? Pero a ver se ao final da mañá pode ser preguntar alguna cosa. Vale, gústame que empezamos forte. Que interpretación. Bueno, agora o seguinte, tens que disculparme, Diego Piai, que disculpa a súa asistencia, non poido estar aquí hoxe, pero mandou un vídeo, pedimoslle un vídeo. Buenos días a todos y a todas. Antes de nada, antes de comenzar, quería agradecer al Consello da Cultura Galega y así como a los organizadores, pues el haberme invitado hoy aquí para impartir esta conferencia sobre un yacimiento que he excavado hace ya algunos años, ¿no? En concreto, el yacimiento de Ventosiños se excavó entre los años 2011 y 2013, con lo cual ha llovido, con lo cual es posible que, bueno, algunas de las conclusiones que aquí se expongan, pues puedan ser revisadas, evidentemente. Decir también, para ser honesto, que yo no soy un prehistoriador, me dedico a la arqueología, pero no tengo esa formación en prehistoria, con lo cual, evidentemente, pues el valor de esta intervención es el valor de una intervención realizada con una metodología arqueológica acertada y con unas conclusiones basadas en un estudio bastante profundo que se realizó una vez finalizada la intervención y en los años sucesivos, ¿no? Decir también que esta intervención se realizó cuando yo formaba parte del equipo de Arqueología do Noroeste, de la empresa Arqueología do Noroeste de Arqueología, y decir también que a pesar de que el peso de la excavación pues fue llevado por mí como director, por Juan Cano Pan como codirector, por otra parte de la empresa, pues que también colaboraron otras personas, a pesar de ser una excavación de urgencia. Sabemos todos ellos pues, qué cosas caracterizan una excavación de urgencia, pues también formaron parte de esta intervención arqueológica especialistas en determinados campos, como puede ser María Martín Seijo, como puede ser Rebeca Tallón, como puede ser Olaya para el caso de sobre todo los análisis del nivel de fosfatos que se podían detectar en los sedimentos extraídos y recuperados durante la intervención arqueológica. Decir también que nos encontramos ante una intervención arqueológica que tuvo una cierta complejidad, ¿no? Todavía hoy este tipo de yacimientos evidentemente generan debate, generan controversia, conocemos algunos detalles sobre ellos, pero todavía estamos, como diciendo, en un estado incipiente de la investigación, ¿no? Con lo cual pues hay que poner en contexto también el desarrollo de esta intervención arqueológica en el año 2011, 2012 y 2013, cuando se trataba de yacimientos, más allá de lo que se había localizado en la Roda de Barreiros, pues totalmente inéditos, con la complejidad que ello suponía, ¿no? Recuerdo que incluso cuando nosotros estábamos allí empezaron a salir noticias de que si podía tratarse de la necrópolis del Castro de Ventosiños, que como pueden ustedes ver, pues se encuentra en esta zona de aquí, al norte de donde se excavó en este lugar el yacimiento de Ventosiños, ¿no? Con lo cual, bueno, creo que es importante decir que nos encontramos en un momento de investigación que no es el que nos encontramos ahora, porque nos enfrentábamos a un yacimiento, bueno, complejo y sobre todo novedoso, ¿no? La complejidad también era importante porque, si se fijan ustedes en esta diapositiva, tienen ustedes aquí el desmonte vinculado con una primera traza que estaba proyectada para realizarse, que estaba en ejecución hasta que un vecino de la zona alertó a los servicios de patrimonio de que en ese lugar por el que estaba proyectada la traza iban a pasar por encima de un castro. Esto llamó la atención porque se había realizado un estudio de impacto y demás en el que, por circunstancias que desconozco, ese castro no había sido localizado.
Total, que cuando los servicios técnicos de patrimonio, los encargados del seguimiento arqueológico y demás llegaron a la zona, pues se dieron cuenta de que efectivamente, como bien decía el señor que denunció, allí había un castro y realizar la traza por este lugar habría afectado y habría destruido pues prácticamente en su integridad un castro. Y además un castro muy bonito y en excelente estado de conservación. Bueno, toda esta situación llevó a que se decidiese desplazar este trazado hacia el sur, por esta zona que vemos aquí, pero evidentemente manteniendo una cautela arqueológica. Una cautela arqueológica debido a esa distancia de 200 metros desde los límites del nuevo dial proyectado y que implicaban la realización en un área bastante extensa, de más de 1 kilómetro, de una serie de sondeos arqueológicos manuales y mecánicos, pues evidentemente para verificar que en el nuevo lugar donde se había proyectado la traza no había impacto de naturaleza arqueológica. Como ven ustedes ahí, y también hablando un poco del contexto arqueológico, nos encontramos en una zona de una gran riqueza arqueológica, en la cual podemos encontrar no solo el castro de Ventosiños, al norte de la traza del vial, finalmente ejecutado, aunque con alguna modificación, sino que tenemos también en la zona suroeste de la traza, que finalmente se realizó, una serie de estructuras, de mamuas, pertenecientes a dos necrópolis tumulares, con lo cual, bueno, también esto, y bueno, todos los que estamos aquí nos hemos encontrado muchas veces con estas situaciones, también esto aumentaba la complejidad, porque se trataba de realizar sondeos en un área extensa, tratando de documentar evidencias de carácter arqueológico, ¿no? Con lo cual, una primera fase de intervención arqueológica se basó en una serie de sondeos a los que después me referiré. Es también interesante mencionar que a pesar de tratarse de una intervención arqueológica de urgencia, y sabemos lo que implica, bueno, el trabajo de la arqueología de empresa, de gestión, de urgencia, en el cual no siempre tenemos tiempo para publicar los resultados de todas nuestras intervenciones arqueológicas, añado la coletilla desgraciadamente. En este caso, debido a la importancia del lugar y a una serie de medidas compensatorias que se decretaron por parte de la Dirección Xeral, un poco para compensar la liberación de parte del yacimiento, fue posible elaborar una monografía, que es la que tienen ustedes a la izquierda, una monografía en la que participaron, evidentemente, y como mencionaba anteriormente, el equipo de Antonio Cortizas, Rebeca Tallón, Olaya López y también María Martín Seijo para los análisis de antracología, y además trabajó también un equipo de restauración con diversas restauradoras que no solo en campo para extraer los recipientes localizados, sino también en fase de gabinete se dedicaron a la restauración y al pegado de los diferentes fragmentos para reconstruir las formas que después se incluirían en estos estudios, ¿no? Una revista de alto impacto, Zephyrus, también se publicó un artículo en el que se daba, pues, se explicaban las principales novedades de interpretación del yacimiento, ¿no? Con lo cual nos encontramos ante un yacimiento que no solo era inédito, con todo lo que eso implica, sino que afortunadamente se pudo llegar a publicar los resultados de esa actuación, bueno, marcando casi, digamos, un precedente importante al que cada vez que aparece un yacimiento de esta cronología, de esta tipología, se acude como punto de analogía, ¿no? El yacimiento, bueno, como muchos de vosotros sabéis, se encuentra en la provincia de Lugo, muy cerquita del río Miño, ahí en la zona de Coeses, al sur del núcleo urbano de Lugo, y en un lugar que se conocía como la Chousa do Castro. La Chousa do Castro, ¿no? Era conocido así el microtopónimo asociado a este yacimiento, era la Chousa do Castro, ¿no? Como les decía anteriormente, ese yacimiento, aquí lo tienen ustedes en la fotografía del vuelo americano, y su relación con ese castro de Ventosiños, que se encuentra aquí a muy poquita distancia del yacimiento. Aquí tienen, bueno, una serie de imágenes en las cuales puede verse esa distancia, esa relación entre el castro de Ventosiños y el yacimiento posteriormente documentado, que explica también pues ese vínculo, como les decía, que en algunas noticias se creó de forma inmediata entre el castro y el yacimiento, pues tratando de explicar o de interpretar este nuevo yacimiento como la posible necrópolis del castro, cuando todavía evidentemente no había datos suficientes como para interpretar ni tan siquiera de forma inicial este nuevo yacimiento, ¿no? Aquí tienen ustedes otra nueva imagen en la cual pueden ver ustedes, bueno, el castro de Ventosiños,
la construcción anular, esas dos necrópolis tumulares a las que hacía alusión anteriormente, las mamuas del Monte de la Magdalena, las mamuas de la Mar Blanca, los restos del antiguo vial que había sido proyectado, y también otro castro que se encontraba más al sur, que era el castro de Ceza, ¿no? El castro de Ceza, que también se encontraba, bueno, dentro de esta área que, como ven ustedes, tenía una gran riqueza arqueológica. Estas son algunas imágenes, bueno, de la traza durante los trabajos de desmonte, de algunas de esas mamuas que hemos mencionado, de las estructuras visibles en medio de una carballera y una vegetación de lechos, de esas estructuras visibles e impresionantes de ese castro de Ventosiños, ¿no? Se puede percibir perfectamente los fosos, los parapetos de este yacimiento, y además también esa imagen del denominado castro de Ceza, que, como les decía anteriormente, se encontraba al sur del yacimiento del que estamos hablando. Bien, aquí tienen ustedes bueno, una serie de imágenes que están relacionadas con los sondeos arqueológicos manuales y mecánicos que se desarrollaron como consecuencia de ese desplazamiento del vial hacia el sur, ¿no? En esos sondeos, todos los sondeos que realizamos en la zona de las mamuas, o cerca de, próximas a las mamuas, a esas dos necrópolis tumulares, fueron negativos, no dieron resultados positivos, ni a nivel de estructuras ni a nivel de materiales. En cuanto a los sondeos realizados al este de lo que después sería el yacimiento de Ventosiños, se localizó una zona en la cual sí aparecieron restos de algunas estructuras en materiales perecederos y de materiales cerámicos, y luego en la zona en la cual después se excavaría en área, se documentaron pues lo que tienen ustedes aquí. Dos pequeñas estructuras, una zanja colmatada con una serie de elementos líticos y una pequeña fosa también colmatada con elementos líticos, en los cuales se localizaron pues, diversos fragmentos cerámicos realizados a mano. No eran, desde luego, datos excesivamente prometedores, por decirlo de alguna manera, pero sí que creímos importante crear una cautela arqueológica en ese sector que les he dicho anteriormente, que habían aparecido algunas estructuras, y en esta zona de aquí, en la cual se habían localizado no solo estructuras, sino también restos materiales, ¿no? Con lo cual se desarrolló posteriormente, durante los años 2012 y 2013, excavaciones en área que afectaron a estos dos sectores documentados. Bien, el sector ubicado más al este, aunque tenía cierto interés, su intervención arqueológica se abandonó muy pronto para concentrar todos los esfuerzos en la zona del yacimiento, que después sería escrutada en mayor profundidad, debido a la importancia de los restos que se estaban documentando, ¿no? ¿Y qué restos se estaban documentando? Bueno, lo que nos encontramos en un primer momento fue una especie de masa sedimentaria que, a medida que íbamos excavando, iba adoptando una forma anular de 60 metros de diámetro y que englobaba un espacio interno de unos 40 metros de diámetro aproximadamente. Es decir, que esa estructura circular, esa masa de tierra, tenía aproximadamente unos 10 metros de ancho, ¿no? En esos 10 metros de ancho teníamos una estructura configurada del siguiente modo. En la parte central de esa estructura era una masa sedimentaria que, dependiendo de la zona en la que excavásemos, conservaba una mayor altura o se encontraba más desparramada, y esa masa sedimentaria estaba delimitada, también dependiendo de las zonas, con un estado de conservación pues mejor o peor, se encontraba delimitada por un pequeño anillo interno, que lo pueden ustedes ver aquí, configurado por una serie de elementos líticos, una serie de cantos de cuarcita y de cuarzo de buen tamaño, que configuraban una única hilada y que definían esa masa sedimentaria hacia el interior de esta construcción anular. En la parte externa lo que teníamos es una especie de anillo lítico, pues para entendernos, ese tipo de anillos que aparecen vinculados muchas veces a estructuras tumulares, ¿no? Un anillo perimetral exterior que delimitaba la estructura y al mismo tiempo soportaba hacia el exterior la masa sedimentaria.
Esa masa sedimentaria en las zonas en las que conservaba mayor altura tenía 1,50 m, pero en otras zonas pues el tamaño no llegaba ni siquiera a los 50 centímetros porque se hallaba muy desparramada, ¿no? Aquí, bueno, pueden ustedes intuir a través de esta fotografía aérea el recorrido de esa estructura circular que, como ven, por su parte sur se hallaba degradada, destruida por la presencia de este camino ya existente, ¿no? Con lo cual empezamos a realizar toda una serie de una zona de excavación en área para ir documentando esta estructura en su totalidad y al mismo tiempo irse preocupando también de la zona exterior. Realizo una pequeña digresión para decir que esta intervención se realizó durante los años 2011 y 2012, que es cuando prácticamente la tecnología de los drones estaba llegando a la arqueología aquí en Galicia, ¿no? Y debo de decir que realizando fotografías a diferentes horas del día y con diferentes tipos de luces, logramos detectar improntas que a simple vista y a ras de suelo no se percibían, a pesar de limpiar una y otra vez, incluso de regar las zonas para tratar de detectar improntas, ¿no? Y sin embargo, a través de la fotografía aérea sí se percibían, ¿no? Con lo cual, bueno, ahondar un poco en la importancia de emplear este tipo de metodologías en este tipo de yacimientos, entre comillas, invisibles, para tratar de detectar improntas, ¿no? Porque después veremos un ejemplo muy concreto en el que se pudo documentar una impronta muy importante gracias al uso de esta tecnología. Bueno, de forma general, la estratigrafía documentada en este yacimiento es la que aquí les expongo. La zona se caracterizaba por la presencia de migasquistos paleozoicos que se documentaron en algunas zonas del yacimiento, sobre los cuales se habían depositado a lo largo del tiempo esos sedimentos aluviales con cantos rodados que también fueron documentados en algunas zonas del yacimiento, ¿no? Un nivel de transición al depósito aluvial original es aquel en el cual aparecían los restos materiales y las estructuras prehistóricas, y con posterioridad a esa fecha teníamos una serie de zanjas que hemos denominado históricas, porque en oposición a prehistóricas, porque eran zanjas que se construyeron en momentos posteriores y que cortaban a esas estructuras prehistóricas precedentes, ¿no? Por encima, a un nivel de tierra húmica y una cubierta vegetal, que fue lo que nos encontramos al llegar al yacimiento. Evidentemente, una estratigrafía no excesivamente profunda, salvo en algunos casos, no excesivamente compleja, pero que ayuda a comprender mejor lo que nos encontramos. Bien, en cuanto a las estructuras localizadas en Ventosiños, debemos de hablar de esa construcción anular. Este sería su perímetro, esa que vimos anteriormente a través de las fotografías. Este sería su perímetro, y localizamos también, y esto como les comentaba antes, gracias a la fotografía aérea, este cercado ubicado al norte, en cierto modo paralelo a la construcción anular, y en el espacio comprendido entre esa construcción anular y el enclosure, una serie de estructuras, una serie de fosas y de zanjas con materiales arqueológicos que también se localizaron en el espacio excavado del interior de la construcción anular, que fueron aproximadamente el 36% de este interior de la construcción anular se excavó. El resto permanece todavía virgen a la espera de realizar futuras excavaciones, ¿no? Al norte de este cercado o enclosure se localizaron también estructuras, pero es cierto que al norte de este cercado y en dirección al castro de Ventosiños se reducía mucho la presencia de estructuras, aunque deberíamos destacar la presencia de 9 estructuras de combustión que, bueno, digamos que evidencian la frecuentación del yacimiento, seguramente en momentos culturalmente y cronológicamente cercanos a su construcción, pero también en momentos posteriores. Entre las fosas que se localizaron en el interior de la construcción anular, debemos destacar la presencia de 5 recipientes realizados a mano de grandes dimensiones que aparecían en estas fosas depositados, colocados y además tapados en muchas ocasiones por lajas de esquisto, ¿no? Eran fosas creadas ex professo para colocar esos recipientes y después taparlas con esas lajas, con esas tapas realizadas en esquisto, ¿no? Aquí vemos algunas imágenes de esa construcción anular en la que realizamos una serie de cortes transversales a la masa sedimentaria, gracias a los cuales descubrimos otro elemento sorprendente, ¿no? Que fue la presencia de un foso
que alcanzaba en algunas zonas 5 metros de ancho y 1,70 m de profundidad, con sección en V, y que, aunque durante la excavación se presentaba como una estructura colmatada por los restos de la masa sedimentaria, lo más lógico es intuir que esa masa sedimentaria desparramada a lo largo de los años habría cubierto, en cierto modo, ese foso, ¿no? Y que el foso en realidad tiene origen en el momento de la construcción de esta estructura anular, es decir, a medida que se iba excavando el foso, se iba utilizando el propio sedimento para configurar esta gran estructura circular que aquí pueden apreciar de forma muy clara, ¿no? También destacar que uno de esos cortes que realizamos en la construcción anular, en la masa sedimentaria, pudimos localizar, aunque en esta foto no se ve demasiado bien, 2 estructuras de combustión en las cuales pudieron realizarse dataciones y que posiblemente deban relacionarse con lo que suelen denominarse ritos de carácter fundacional, ¿no? Previos a la construcción de la propia estructura. Aquí tenemos la visión de una de esas zonas de la construcción anular que tiene un estado de conservación mejor, donde podemos ver perfectamente ese anillo lítico que contiene esa gran masa sedimentaria. Y aquí podemos ver algunas imágenes de ese enclós que rodeaba, que discurría paralelo a la construcción anular, y en el medio de la cual se encontraron también una serie de fosas con materiales arqueológicos. También hay que destacar que ese propio enclós, que tenía sobre 1 metro de ancho y unos 70 centímetros de profundidad aproximadamente, aparecieron hasta 15 discos líticos con perforaciones, además de, como ven en estas imágenes en los cortes, restos de materiales cerámicos también en abundancia. Y aquí tienen ustedes un detalle de ese enclós sobre el cual se construyó, cortando a ese antiguo enclós, una zanja de las que habíamos denominado en la planimetría general históricas, ¿no? Estas son algunas de las estructuras que se localizaron en el espacio comprendido entre el enclós y la construcción anular. Pueden ver ustedes estas fosas de casi 1,90 m de diámetro y que casi alcanzaban los 80 centímetros de profundidad, en la cual se localizaron, bajo niveles de colmatados de piedra, recipientes cerámicos y también discos pétreos, ¿no? Entre esos materiales cerámicos, que eran en realidad, en general, de acuerdo con las conclusiones a las que llegó Juan Navelo durante el estudio de los materiales, se trataba de contenedores en general polifuncionales y realizados a mano, algunos de los cuales estaban cortados sagitalmente, lo cual es un dato enormemente interesante porque nos permite vincular, ¿no? El corte sagital, el corte a la mitad de un recipiente, nos permite al menos vincular este tipo de recipientes con experiencias de carácter cultural, ¿no? O ceremonial, ¿no? No es sencillo que nos encontremos un recipiente cortado totalmente por la mitad, depositado en una fosa, ¿no? También vasos troncocónicos, diferentes materiales que fueron localizados en el fondo de esas fosas, ¿no? Y aquí tienen ustedes, esos discos perforados a los que les he hecho alusión anteriormente, algunos de ellos con con perforaciones múltiples, discos para los cuales se han establecido diferentes interpretaciones, ¿no? Como pesos de telar, pesos de río, etcétera, que aparecen también vinculados a estructuras tumulares y a veces a yacimientos de la Edad del Hierro, pero que nosotros tenemos, teniendo en cuenta su presencia en este tipo de fosas de carácter ritual o incluso funerario, nos lleva a pensar que tengan también que pudieran haber tenido también una utilidad de carácter cultural, ¿no? Durante las intervenciones arqueológicas realizadas, como les decía, colaboraron diferentes especialistas. El equipo de Antonio Cortizas realizó una serie de transectos, tanto en la zona del enclós como en la zona de la construcción anular, para analizar si los niveles de fosfatos presentes en los sedimentos eran compatibles con la presencia, con el desarrollo de ritos de carácter funerario, ¿no? Conociendo de antemano la complejidad que tienen este tipo de cuestiones, sobre todo en Galicia, ¿no? Los niveles de fosfatos revelaron, tanto en la construcción anular como en el propio enclós, que esos niveles de fosfatos no eran incompatibles con el uso funerario
de estas estructuras, ¿no? Tanto de las fosas localizadas entre la construcción anular y el enclosure como las documentadas en el interior de la construcción anular. Bien, para ir terminando ya, teniendo en cuenta el tiempo que se nos ha asignado, hablar que en relación a la cronología, las dataciones realizadas, que se realizaron en las fosas que hemos podido ver anteriormente en sección, ubicadas en las dos principales fosas en cuanto a dimensiones y materiales recuperados, ubicadas entre la construcción anular y el enclosure, en una de las estructuras interiores y en las estructuras de combustión localizadas bajo la construcción anular. Y las dataciones deben de situarse entre los siglos IX y XI, con lo cual digamos que concuerda aparentemente que la construcción anular y la zona delimitada por el enclosure puedan pertenecer a un mismo momento cronocultural. Esto no quita que en momentos posteriores hayamos documentado también algunos materiales característicos de la Edad del Hierro, como dos cuentas de collar, un colgante de vidrio y algunos materiales cerámicos que nos llevan a fechas posteriores que indican que este espacio siguió siendo frecuentado, ¿no? Pero no existe una ocupación como tal, ni existe tampoco la realización de estructuras que puedan vincularse a momentos posteriores, con los datos que tenemos en la actualidad, a esos siglos XI-IX antes de Cristo, ¿no? Aquí tienen algunas de las ubicaciones de esas muestras de carbono 14 y aquí algunos de esos materiales que fueron documentados, entre los cuales se encontraba, como les decía, esas cuentas de collar, colgantes de vidrio y restos de dos fíbulas que podemos vincular pues, con periodos posteriores a los de las dataciones realizadas con carbono 14. Bien, en cuanto a la interpretación del yacimiento, es desde luego muy compleja, al no existir hasta la fecha al menos paralelos claros. Esperemos que este congreso sirva para aclarar muchos de estos conceptos y poner interpretaciones e ideas en común. Pero nosotros, durante la investigación que realizamos y habiendo recorrido yacimientos de gran parte de Europa, lo más similar que nos encontramos a estos yacimientos, y no es que fuera similar, sino es que había analogías muy claras, eran los famosos ringworks que aparecen en el sureste de Inglaterra, sobre todo en la zona de Essex, ¿no? Donde se han documentado, o al menos se habían documentado hasta el año 2012, unos 20 yacimientos de estas características, ¿no? Son yacimientos cuyas dimensiones se encuentran entre los 40, 60, 70 metros de diámetro, aunque hay algunos mayores. Son yacimientos que están rodeados por un foso, son yacimientos que tienen un par de entradas, que tienen una masa sedimentaria y que se datan siempre entre los siglos XI y IX. En el interior de esas construcciones anulares se han documentado agujeros de poste correspondientes con estructuras de carácter circular. En principio, la interpretación que se suele dar a estos yacimientos en Inglaterra tiene que ver con la presencia de yacimientos de carácter cultural o ceremonial, porque las evidencias no son siempre suficientemente claras para ir más allá de esos datos. Por eso nosotros, en cuanto si atendemos a la cuestión terminológica, hemos decidido denominar a estos yacimientos, por lo menos al de Ventosiños, construcción anular, traduciendo esa palabra inglesa, ese término inglés, ringwork, porque creemos que tanto por cronología como por sus características básicas, como por el hecho de tratarse morfológicamente de una construcción anular, es el término que desde nuestro punto de vista mejor se adapta para describir a estructuras como la de Ventosiños, ¿no? Para terminar, simplemente decir que a pesar de que la excavación dio lugar al descubrimiento de un yacimiento inédito y debemos valorar, muchas veces quizás no lo hacemos los arqueólogos, la importancia que tiene el desarrollo de las obras públicas para el conocimiento y el enriquecimiento de nuestros datos sobre las diferentes etapas históricas que nos han precedido, en la actualidad, la construcción de la autovía respetó esa construcción anular, que como ven ustedes aquí está separada por un muro del vial que discurre a una cota mucho menor a la que está la construcción anular, pero esa construcción anular todavía se conserva a la espera, como digo, de que en el futuro ojalá que puedan completarse los estudios, pueda completarse la excavación de toda esta construcción anular y puedan seguirse ampliando los datos de este yacimiento, de este tipo de yacimientos que también evidentemente encuentros como el que hoy ha organizado el Consejo de la Cultura Galega, desde luego también pueden aportar muchísima luz a este tipo de yacimientos y es de esperar que en el futuro todavía sigamos aprendiendo más, poniendo todas nuestras experiencias en común. Nada más, muchísimas gracias por su atención y hasta pronto.
Buenos días a todos y a todas. Antes de nada... Bueno. Pois, imos continuar ca seguinte. A ver. A seguinte... Na seguinte presentación imos falar sobre a excavación da Roda das Lavandeiras. Ao final, Santiago Nogueira Ríos, que é a persoa que dirixiu a excavación, non pode estar. Chegamos a un acordo para montar entre os dous a exposición e facelo eu no seu nome tamén, vale? Entón, imos comenzar con esta exposición. Bueno, imos facer unha síntese en xeral da actuación. Bueno, as lavandeiras se sitúa no concello de Xove, está moi perto da costa, na zona da Mariña Lucense, está aquí marcado neste mapa con un círculo. E o que vemos é que se empraza sobre unha lixeira pendente que é bastante típica de moitos destes xacementos tipo roda, vale? É unha construción completamente adaptada á pendente. Non de todas as rodas, pero si hai bastantes rodas que teñen este tipo de emprazamento. Nunha visual moi xeral en torno ao contexto arqueolóxico do entorno, que podemos ver é que non hai moitos xacementos estranamente ao redor desta roda. Temos 5 castros e 8 mámoas. Non entramos agora aquí no que quere decir isto, simplemente pensamos que non hai máis xacementos ao redor porque falta unha prospección en profundidade do entorno, pero seguramente hai máis xacementos ao redor. Bueno, imos xa directamente a falar un pouco sobre o marco desta intervención. Esta intervención, digamos que se fai por primeira vez en 2017, pero xurde como unha cautela arqueolóxica vinculada a un proxecto dunha modificación da vía de alta capacidade da costa norte. Entón, hai un informe encargado por a Dirección Xeral de Patrimonio na que se recomenda verificar se isto é un xacemento ou non, e se solicita facer unha serie de traballos para comprobar esta situación, non? E se recomenda traballar na mitade sur que está sepultada, como vedes, por unha, cando se fixo a vía de alta capacidade, agora non me lembro, en 2009 ou 2010, pois non estaba catalogado este xacemento, entón unha parte foi sepultado por a construción desta vía de alta capacidade. Entón, o que se quere pois facer un estudio sobre esta zona e, ademais, verificar un pouco o resto do xacemento que quedou sen afectar, non? Entón, este xacemento ten moitas alteracións, verdadeiramente, entre a vía de alta capacidade e o entorno, e as distintas alteracións de tipo agropecuario que ten ao redor, pois se vía un pouco afectado, a verdade. Entón, o que se recomenda é facer unha sondaxe arqueolóxica e unha limpeza do perfil, precisamente, desta zona, da gavia, o que Santiago lle chama gavia de contención, a esta zona, pero por dentro, por aquí. Pois, traballar esa zona no interior para ver o que hai. Se traballa o proxecto se envía en decembro de 2016 e se comeza a traballar en xaneiro e febreiro de 2017. Isto sería un pouco o que vou contar agora. Despois haberá outra intervención en 2019 que falarei moi brevemente ao final, pero o que nos dá as características da roda é precisamente a primeira intervención. Bueno, como se falará e xa se falou, hai distintos métodos de aproximación a rexistrar este tipo de xacementos.
os métodos cartográficos que hai actualmente pois poden axudar moitísimo a definir ben previamente, antes de entrar a excavar neles. E, bueno, pois aquí temos un pouco distintas, digamos, imaxes do xacemento en distintos anos. Por exemplo, temos no Boa Americano, que xa se veía, se intuía bastante ben, pero verdadeiramente se non temos outro tipo de imaxes como o LIDAR, neste caso, probablemente pasarían desapercibidos completamente nun entorno de ortofoto ou imaxen satelital de outro tipo. Entón, vemos como vai un pouco evolucionando, non? Vese moi ben aquí no LIDAR do 2000 a roda, e despois xa en 2009 xa vese menos, esta é a actualidade, non? Tal como está agora, como se ve. Entón, bueno, cando se fixo a primeira intervención, o LIDAR todavía estaba empezando a ser utilizado, pero eu penso que non era sistemáticamente utilizado naquel momento. Aquí vemos unha imaxe de LIDAR no que xa se ve perfectamente a forma da roda. Bueno, pois, incidir un pouco. Foi unha intervención, un proxecto realizado por Ambiotec, por a empresa Ambiotec, dirixida por Santiago Nogueira. Como promotor, a su dirección xeral de Estradas e a Consellería de Medio Ambiente, e a constructora UT Celeiro estaría tamén detrás. Hai unha cautela arqueolóxica de uns 200 metros lineais onde se vai traballar. Ben, se planifica, polo tanto, unha inspección da gavia de drenaxe nesta... Vese o que sería a través do LIDAR a forma xeral das lavandeiras. Sería traballar e inspeccionar esta gavia que foi provocada ca primeira construción da vía de alta capacidade e facer unha sondaxe arqueolóxica para tratar de definir esta estrutura. Empezamos un pouco a contar as distintas fases do traballo. Pois, no primeiro momento que se fai retirada, faise unha limpeza, como se fai habitualmente nun xacemento que está cheo de vexetación, para poder ver un pouco a forma e poder traballar nel posteriormente. Entón, bueno, aquí temos distintas fotos de como vai quedando o xacemento tras a limpeza. Aquí se pode ver esa gavia que de contención hacia acá estaría a vía de alta capacidade, e aquí habería un montón de terra acumulada, e unha gavia que se fai aquí de contención para que non caia a terra hacia esta zona, que é a parte mellor conservada do xacemento. Aquí podemos ver nas distintas fases do traballo como se vai limpando, o que se detecta nesta gavia que se fai ca construción da vía de alta capacidade é que se acumulan distintos materiais, pedras de gran tamaño, raíces de árbore, bueno, hai unha acumulación aí de material que se trae de outras zonas, non? Digamos que é unha situación complexa para traballar no xacemento. En segundo lugar, faise un rexistro cartográfico, fotográfico, unha reportaxe cenital inicial. Aquí, por exemplo, que podemos ver, puxen esta imaxe porque se pode ver moi ben as afeccións que ten o xacimento antes de empezar a traballar sobre el. Hai distintas gavias de linde de fincas, camiños encaixados, distintos canais de desagüe que xa estaban feitos antes, antes da propia vía de alta capacidade. E aquí está o corte, vese moi ben o corte da vía de alta capacidade. E se planifica unha sondaxe valorativa e unha limpeza do que sería o perfil sur para facer un estudio estratigráfico. Estas son as dúas zonas nas que se vai a traballar para definir un pouco se este lugar é un xacemento arqueolóxico ou non.
Entón, a gavia, digamos, a gavia que se vai facer, a sondaxe arqueolóxica que se vai facer é de 1 metro de anchura por 16 metros de longitude aquí, e despois vaise traballar nun perfil que é en torno a 70-71 metros de longitude. Esta sería a excavación a vista cenital dende arriba. Aquí se traballa basicamente con 10 unidades estratigráficas. E comenzamos un pouco a definir a arquitectura deste sitio. A primeira aproximación que se fai dende o aire pódese definir un xacemento que ten un recinto interior de 51 metros de diámetro, ten un foxo que o rodea entre 63 e 75 metros de diámetro, de anchura. Pero vese, ademais, que ten como unha forma, aínda que é circular, ten unha tendencia ovalada. Iso tamén pode verse en moitísimas rodas, que non é un círculo perfecto, aínda que o parece, dende o LIDAR. Pode haber unha variación de 2-3 metros dos diámetros, tira un pouquiño ovalado. Neste caso, pois tamén é un pouquiño máis grande este oeste. Ten unha superficie en metros cadrados de 3.911 metros cadrados. O que se ve é que o recinto interno de 51 metros de diámetro equivale a un 43% da superficie verdadeiramente do círculo, da roda. O resto, que é o 57%, é superficie de parapeto, terraplén e foxo. En principio é unha, digamos, unha arquitectura non utilizada, non? Básicamente sería unha arquitectura inútil para utilizar, aínda que sexa moi útil porque, bueno, podería servir para outras cousas, non? Digamos que, así nunha primeira aproximación do perfil, vemos que hai, basicamente, depósitos asociados a 3 fases diferentes. Unha serie de unidades estratigráficas máis recentes, capa vegetal, distintos horizontes de chan. Despois temos unha fase, basicamente, de abandono, sobre todo rexistrada a través de un derrubo e dun recheo do foso en distintos momentos, e despois hai unha fase de construción no que se pode ver o propio foxo, o terraplén, pouco máis, non? Aparentemente, con 16 metros de longitude, tampouco é 1 metro de ancho, tampouco se pode apreciar moitísimo máis, pero é interesante porque pódese ver, digamos, o que son as fases constructivas desta estructura. Imos a repasar así, espero que rapidamente, cada unha destas fases. Temos, en primeiro lugar, un cerco pétreo. Santiago prefere chamarlle cerco, non parapeto. Eu son máis práctica e, non lle din moitas voltas a isto, non? Pero, o que é certo é que é un muro de pedra. Un muro de pedra que ten, neste caso, documentouse unha anchura de 1,2 metros, está composto de bloques pequenos e medianos, e a técnica constructiva é a pedra seca, basicamente, combinada con un pouco de morteiro arxiloso. Non se conserva a altura real do sitio, varía entre 35 e 77 metros de altura, centímetros de altura, que, non está mal, non? Aquí puxen unha foto que viña no informe de Santiago, no que se ven as pedras que conformarían este muro, este cerco pétreo, que, veremos máis pedras deste tipo nas próximas exposicións. Ademais dese metro de anchura do cerco, temos como 3 metros máis dun terraplén exterior. Pódese ver, aquí hai unha parte de pedra que está cubrindo ese terraplén e poderíase ver tamén esta zona. É un terraplén basicamente cuberto con terra mezclada con xabre.
E despois podemos xa ir ao foxo. Temos un foxo de doble chanzo, ten dous escalóns. Un primeiro escalón bastante ancho e despois xa baixa ao que é a forma do foxo con perfil en U. Basicamente, pois ten unha anchura en torno a uns 7 metros, máis ou menos de parte superior. É bastante ancho, de feito. Pasando xa un pouco ao nivel de abandono, teríamos un derrubo composto por material de distinto tipo, sobre todo granitos e ortoneis, e tamén misturado con seixo e paraneis. Aquí, nesta unidade estratigráfica, onde aparecen a maior parte dos materiales arqueolóxicos, sobre todo cerámica, do xacemento. Aparece este derrubo solo únicamente no interior do círculo. Este derrubo está sobre digamos, unha plataforma que denomina Santiago plataforma de asento do muro. Aparentemente traballouse o chan e se lle introduciu un recheo para asentar este muro de pedra. Digamos que nesta unidade estratigráfica, sobre esta plataforma de recheo, sacáronse dúas mostras para datar e temos, ademais, están bastante próximas, dan como unhas datacións como moi diversas. Por un lado, eu penso que esta é a correcta, a de 1917 antes de Cristo en datas calibradas, e outra que se vai a un terceiro milenio. Non imos discutir agora sobre o tema das datacións, pero eu penso que a máis antigua podería ser un aporte simplemente da terra para construir isto. Bueno, digamos que ca sondaxe valorativa o que se fixo foi caracterizar a estrutura circular do sitio, pero verdadeiramente o traballo da limpeza do perfil da gabia de contención permitiu aportar algo máis de información acerca das estruturas internas do xacemento. Como me faltan só 5 minutos, vou moi rápido. Pois limpiouse esta gabia de contención e ao final o que se fixo, este é un dibuixo fragmentado do perfil total, e o que se pode encontrar fosas de distinto tamaño no perfil, pero non se puideron escavar máis, entón non se pode decir moito máis delas. Se detectou nos extremos o foxo e a estrutura perimetral do murete, residuos de forma residual. Materiais, hai moi pouquiños. En total non chega aos 100 pezas, únicamente un lítico, e aparece material nas dúas zonas nas que se traballou. Son formas realmente extremadamente rodadas e, a pesar de iso, logrouse identificar como 11 recipientes diferentes, e son formas que, polas súas características, coinciden bastante ben con bronce final, cambio de milenio, digamos, non? O único lítico que aparece é un disco en xisto, que podemos ver aquí, con unha perforación central, moi parecido ao que nos mostrou antes Diego en Mentosiños. Penso que, ademais da propia excavación e de contar un pouco as estruturas internas do xacemento, é interesante tamén mirar un pouco hacia o exterior. Aquí, se se fai é algo que, no noso equipo de investigación nos preocupa bastante, ver con que se relacionan este tipo de xacementos. De repente aparecen un montón de xacementos tipo Roda. En Galicia seguramente hai moitísimos máis dos que temos documentados. Simplemente facendo un análise de visibilidade moi básico, tratamos de ver que relación pode haber de visibilidade co resto dos xacementos que hai ao redor. E o que estamos vendo é que sempre ou casi sempre hai mámoas e castros perto, como non, a Galicia está chea de mámoas e castros, pero verdadeiramente os estudios de visibilidade que nos dan é que
parece que as construcións, este tipo de construcións evitan unha relación de visibilidade cas mámoas. Parece que é algo, non sei se é consciente ou inconsciente. E cos castros tampouco é que a busquen, pero normalmente vemos que os castros están nun límite de visibilidade, non? Con estas rodas. Tamén vemos que as rodas en xeral non teñen unha visibilidade circular, sempre é salpicada en un pequeno arco, non? E normalmente a visibilidade inmediata é nula completamente, parece que están orientadas a mirar un pouco máis lonxe, non? Aquí podemos ver que este patrón se repite moito máis exagerado, por exemplo, coa roda de Barreiros. Aquí a roda de Barreiro parece que está dende o punto de vista de visibilidade en relación con todos os castros circulares do entorno inmediato, non? E o que si ten é moita visibilidade ao lonxe, si é posible, neste caso co mar, pódese ver moi ben, non? Esa forma de abarcar o entorno. E xa acabo. Bueno, por fin, despois dos traballos, verifícase que este xacemento realmente é un xacemento arqueolóxico, non? Consigue un código de GA que é o que ten que ser. Continúase en 2019, vaise facer un traballo, vou moi rápido, que é retirada mecánica do recheo, é un traballo inxente que leva tamén moitísimo tempo, hasta ao final pois deixar un pouco o que se ve aquí. Consíguese sacar a roda e pola un pouco ca forma orixinal, non? Eso está bastante ben. Desgraciadamente, o que temos que decir, tuvo moito impacto na prensa, como todas as rodas, foi moi seguida ca prensa, pero finalmente houve unha proposta ao Concello de Xove para poder facer unha posta en valor, pero non se conseguiu. Bueno, pois, basicamente, pois decir que esta é a terceira roda escavada e que creo que ao longo desta xornada veremos que hai moitísimos aspectos en común que nos darán pé pois a discutir sobre a interpretación deste sitio. Moitas gracias e perdón. Agora que roda Xulián. E agora a seguinte roda é Xulián, non? Vale, a ver. Campo Redondo. A seguinte roda é sobre Campo Redondo. Xulián Busquero. Bos días a todos e a todas. Creo que levamos xa certo retraso, por tanto vou tratar de abreviar o máximo posible a miña intervención. Pero antes quería facer dous apuntamentos. O primeiro, evidentemente, agradecerlle ao Consello de Cultura e á organización destas xornadas o feito de pasar o traballo de organizalas e de tomar a iniciativa nese sentido para poñer en marcha este encontro tan necesario como estamos vendo, non? E, por outro lado, o feito de ternos convidado. E outra cuestión que quero tamén comentarlles, no tempo que levo escoitando os colegas, pois estáseme provocando un certo sentimento de isto que lle chaman síndrome do impostor, non? Porque, como verán, a intervención que levamos a cabo foi unha intervención moi modesta. De feito, o orzamento que tivo estuvo limitado exclusivamente a sufragar os gastos das datacións radiocarbónicas e o traballo que as persoas que intervimos na execución da excavación foi un traballo altruísta. Por tanto,
eso tamén me serve de excusa se o que lles conto a continuación non cumple coas expectativas que poideran ter. O xasemento do que falamos ten un topónimo asociado, non exactamente no propio xasemento, senón na contorna, que é un topónimo, bueno, pois, que nos daba a ver que algo podíamos ter frente a nós, non? Que é ese topónimo de Campo Redondo, situado na parroquia rianxeira de Asados, a carón do núcleo de Burés, que son esas casas que ven na imaxe. Aproximadamente uns 700 metros ao leste deste xasemento está a necrópole de Monte Picotto, que é unha necrópole que nos anos 70 aproximadamente excavou Fernando Acuña e outros colegas, das cal, bueno, se ben non hai unha publicación específica, así que foron distintos traballos recollendo os resultados desas intervencións nestes últimos anos, non? Entón, este xasemento que ven, que ten ese topónimo asociado de Campo Redondo, foi un xasemento que identificamos no marco de unha serie de traballos que dende o grupo de investigación se levaron a cabo aproximadamente entre o ano 2010 e o 2020 na bisbarra do Barbanza, e no marco deses traballos, pois, particularmente empregando ferramentas como o LIDAR, pois detectamos unha serie de xasementos ou de posibles xasementos en distintos puntos da bisbarra, e un deles foi este. O que pasa que, como ven, está atravesado por unha línea de media tensión e os laterais están nunha zona de monte dedicados fundamentalmente á repoboación con eucaliptos, non? Isto é a imaxe que tiñamos nesa línea de media tensión cando íbamos ali comprobar se o que víamos, o que aparentemente víamos no LIDAR tiña algo que ver coa realidade en campo, e no treito que se corresponde coa línea de media tensión detectábamos sempre ese tipo de ese terrasamento que ven, non? Pero noutros puntos da mesma línea tamén atopábamos aterrasamentos semellantes. Entón, bueno, non queríamos poñer o carro diante dos bois, podíamos pensar naquela altura que se trataba de algún tipo de desmonte ou de movimento de terra vinculado á propia construción da línea ou de traballos posteriores de mantemento da mesma, etc. A dificultade nosa, cando detectamos este posible xasemento, era que, tanto nun lado como noutro da liña, nesa zona de monte, non se podía entrar directamente, non pola maleza que daquela había. Pero no ano 19, tristemente, houve un incendio dunhas características tremendas que afectou a esta zona, afectou aos concellos de Dodro e de Rianxo, en particular a esta zona. De feito, orixinouse moi preto da zona que están vendo. Ese incendio o que fixo foi liberar de vegetación este entorno, poder facilitarnos que fóramos a campo comprobar se o que víamos no LIDAR e o que víamos tamén nese tramo xa limpo da línea de media tensión, pois continuaba cara a un lado e cara a outro. O que vimos foi que eso efectivamente era así. Entón o que decidimos foi, aí observa máis ou menos como se vía dun dos lados xa do interior do monte. Outra advertencia, o terreo onde se levou a cabo os sondeos é un terreo particular dun veciño da zona que autorizounos a que fixéramos a intervención ali, pero cunha serie de condicións, entre elas que todo quedara tal cual o atopáramos e que non se nos ocurrira eliminar ningún dos eucaliptos que están vendo. Entón, tuvemos que traballar tamén bordeando esa situación e plantear as sondaxes sin que, en cumprimento da condición que el nos puxera. Entón, como dicía, planteamos un par de sondaxes arqueolóxicas que tiñan un obxectivo único e fundamental, que era comprobar se efectivamente estábamos encima de un xasemento ou non, que non o tiñamos claro. O que fixemos foi plantealas coa finalidade de ver cal era a estrutura principal que xa identificábamos tanto no LIDAR como en campo, e situámolas lixeiramente superpostas coa finalidade de ver tamén, de ser o caso, o que poidera ser a parte interna e a parte externa da estrutura. As sondaxes tiñan unhas dimensións de 2 por 6 metros
E no caso de detectar estrutura, que foi o que si foi, pois tamén tiñan, por suposto, o objetivo de tratar de aproximarnos ao desenvolvemento estratigráfico da zona, bueno, quizás tamén algún tipo de interpretación un pouco máis alá. Como ven, a profundidade das sondaxes ou a potencia das sondaxes foi moi pouca, axiña detectamos o substrato natural e, ademais, insisto, de outra serie de dificultades que ali se daban, non só pola existencia dos eucaliptos, senón tamén polas raíces dos mesmos. Fomos detectando unha serie de unidades estratigráficas, poucas, insisto, pola potencia das sondaxes, pero que tiñan que ver fundamentalmente con depósitos de derrube desa estrutura principal que están vendo, que é o fundamental das sondaxes, que están dispostas, como ven da imaxe, desa maneira, unha cara a cara interna e outra cara a cara externa da estrutura. E esa estrutura principal, como poden observar, caracterízase por unha disposición de bloques de pedra de gran tamaño na cara externa e na súa cara interna e na súa cara externa, cunha anchura aproximadamente de entre 2 e 2 metros de ancho, e rechea de outros bloques de menor tamaño. Eses depósitos aos que aludía antes, que interpretamos como depósitos de derrubo da estrutura, eran depósitos de bloques de pedra de menor tamaño e terra, pero ainda así, dunhas dimensións tamén limitadas, polo tanto, salvando outras situacións que poideran comprometer a interpretación que facemos, entendemos que a altura que poidera ter esta estrutura no pasado, ou quizás incluso no momento de uso, era unha altura, era pouca altura, como moito alcanzaría o metro de altura. Nós, seguindo a orden do programa, estábamos coa cuarta intervención nunha estrutura rara, das que tiñamos, das que había exemplos semellantes noutras zonas. Nesas outras zonas, o que sempre se detectaba, que se asociaba como unha característica deste tipo de recintos, era a existencia dun foso exterior. Daí tamén a disposición das sondaxes. Nos o que comprobamos foi que non existía ese foso exterior e incluso se vía que na cara externa desta estrutura incluso se desenvolvía ou quedaban os restos dun pequeno pavimento que se asociaba ao momento de uso desta estrutura. Pero en ningún momento detectamos ningún indicio de foso na parte externa da estrutura. No desenvolvemento da actuación tampouco tivemos ocasión de recuperar un gran número de restos, de elementos, nin de cerámicos, nin líticos. Recuperamos únicamente un total de 9 pezas líticas, cerámicas, de tamaño moi pequeno e tremendamente rodados e afectados. Por tanto, non nos deron pé a extraer daí conclusións tampouco que tuveran que ver coa posible cronoloxía deste xacemento. O que sí nos aproximou tamén con moitas cautelas a cronoloxía deste xacemento foi a realización desa mostra que antes aludía, esa datación a partir dunha mostra de carbón a que antes aludía, que nos dou ese resultado que ven aí. En todo caso, hai que advertir que, como vían nunha imaxe anterior, a potencia das sondaxes é moi limitada. A mostra foi recollida no interior dun depósito deses que interpretamos como derrubo e, ademais, os incendios na zona foron reiterados nos últimos tempos, incluso a uns meses antes da intervención, como lles dicía ao comezo. Por tanto, é a única mostra ou a única datación que obtivemos a partir dunha única mostra, recollida nun depósito interpretado como derrubo e con esas outros condicionantes que dixo. Por tanto, tamén creo que debemos ser cautelosos á hora de interpretala ou collela como definitiva e quizás nunha intervención se cadra futura
pois, non só habería que desenvolver a superficie escavada, senón tamén obter unha columna de datacións que permitiran certificar ou desbotar esta por saírse do que debera ser. Basicamente, como yo dixía ao principio, isto é o que fixemos, unha intervención moi modesta, cos únicos medios para sufragar esta mostra, pero que nos permitiu acadar o que ao principio dudábamos, que era comprobar que efectivamente o que tiñamos diante era un xacemento arqueolóxico, un xacemento constituído fundamentalmente por esa estrutura circular de 2 metros, entre 2 metros e 2 metros e medio de ancho, constituída a súa vez por unhas pedras de gran tamaño que a delimitan exteriormente e recheda de outros bloques menores e que configuran un espacio circular de aproximadamente 40 metros, o cal, isto sí, coincide con outros elementos semellantes, incluso algún dos poñentes anteriormente falaba dunhas extensións tamén parecidas a esta. E isto é o que temos. Non houve ocasión dende aquela a darlle continuidade á intervención. Ademais, como comentaba, estamos falando de fincas particulares as que ali hai e, ademais, atravesada por esa línea de media tensión que tamén complica calquer tipo de actuación quizás máis integral que esta que fixemos nós. E para rematar, quería acabar cunha pequena reflexión, dado que, como ven, os resultados tampouco non dan para moito máis. Nós, cando o tempo este que estivemos traballando na Bisbarras, aproximadamente 10 anos, detectamos este xacemento e outros posibles, outros que tamén tivemos ocasión de verificar que se trataba efectivamente de xacementos, falo de chosos en distintos puntos da serra, falo incluso dun xacemento tan raro como é o de Folgoso Vello, que é un xacemento tamén circular de outras características e dimensións no que obtivemos distintas datacións que o enmarcan dentro da Idade do Ferro, un recinto circular e ocupacional na Idade do Ferro sin estar fortificado. Fomos atopando distintos xacementos, insisto, que se caen fora das correntes clásicas de investigación. E isto do que hoxe estamos falando durante estes últimos anos tamén estivo fora desas correntes principais de investigación. Eu creo que esa é unha das razóns principais de que hoxe isto sea unha novedade e non antes. Seguramente tamén influe, efectivamente, que sean xacementos en moitos casos difíciles de detectar en campo, e que só recentemente con outro tipo de ferramentas eso se pode salvar. Influye tamén, por suposto, como nos pasou a nós, que o abandono do campo e do monte nos últimos anos, nas últimas décadas do século pasado, que tamén dificulte incluso máis esa detección en campo, pero non cabe dúda que moitas veces o estreitamento das líneas tradicionais de investigación acaba deixando de lado este tipo de xacementos, ou incluso cando son visibles, facilmente detectables, como antes se comentaba, directamente antes de proceder de outra maneira, asócianse a algunha dos típicos xacementos, neste caso a un castro, por exemplo. E iso, creo que, tendo iso en conta, o que debíamos tamén hoxe facer no marco desta xornada era tomar boa nota, e non cometer tampouco o mesmo error e, a partir de agora, calquer tipo de xacemento destas características, englobalo nun novo marco que poderemos definir con multitud de nombres. Hoxe se saliron varios, eu non me atrevo a dar ningún, porque, ademais, os datos que temos tampouco non o permiten. Pero o que se está vendo son xacementos moi diversos, desde o meu punto de vista, que teñen en común, efectivamente, que teñen unha estrutura principal circular, pero a propia estrutura non sempre é igual, o tamaño non sempre é o mesmo, as estruturas que acompañan esa estrutura principal tampouco non sempre son as mesmas, incluso en algúns casos, como nos pasou a nós, directamente nin aparecen, o material é diverso,
e quizás as datacións, cando teñamos xa un corpus tamén importante delas, pois incluso tamén serán distintas, non? Por tanto, bueno, animos a tomar con certa prudencia, pois tamén ese sentimento que todos temos de tratar de englobar rapidamente todo nunha única casilla e non cometer o erro que antes se viña cometendo e que dou pé a deixar de lado xacementos tan destacados como estes os que hoxe estamos falando e do que os colegas falarán ao largo da mañá e da tarde. E con isto é todo. Moitas grazas pola súa atención. Vai falar. Voume a poñer o crono que así, Cando falten 5 minutos, xa te digo. pero así me calculo tamén. Bueno, vos deixo con Elena e Outeiro Grande. Bueno, bos días a todos. Antes de nada, dar as grazas ao Consello da Cultura e aos organizadores por convidarnos a vir a presentar os resultados de Outeiro Grande. E, aínda que me toca ser a cara visible hoxe a min, somos o último eslabón de unha cadea enorme que foi a que fixo posible estas intervencións. Non só o equipo arqueolóxico, senón a Dirección Xeral de Patrimonio, que puxo o financiamento para as dúas intervencións que se fixeron de momento, e, sobre todo, por encima de todo, a comunidade de Montes de Bermés, que son os que levan décadas pelexando, empuxando de xeito continuo e casi incansable para que o xacemento se catalogue, se protexa e se investigue. Unha vez dito isto, nos entramos aquí un pouco de casualidade, como case todas as cousas chulas que pasan, porque fomos a facer un traballo de control á comunidade de Montes de Bermés e cando estábamos ali, pois nos comentaron que había un lugar que les chamaban Outeiro Grande, que dende finais dos anos 80, pois distintos investigadores, eruditos da zona, falaban de que podía existir un pequeno castro ou o que eles chamaban unha especie de protocastro, porque como non coincidía exactamente coas características de un castro, pois algo que quixo ser un castro, pero quedou por algún motivo a medio construir. E a partir de aí, pois comezamos a tirar un pouquiño do fío, decir que no 2018 a Escola de Conservación estivera facendo unha intervención na arte rupestre da zona e fixeran unha prospección superficial do terreo para intentar catalogar novos petróglifos e toparon cerámica e material arqueolóxico en superficie no xacemento de Outeiro Grande. Tamén no 2018, xa Pilar e Lucho recollían no póster que presentaron a posibilidade de que Outeiro Grande formase parte dun deses xacementos tipo Roda. A comunidade de Montes de Bermés pasounos tamén esta imaxe do catastro do ano 58, xusto encima do circuliño ese que pon 194, se vos fixades, como aquí a vexetación estaba moi baixa, podese intuir onde estaba o xacemento. Cal é o problema? Que nos atopámonos o Outeiro Grande así. Agora hai un parque eólico que se construiu a principios dos anos 2000. Poñevos dúas imaxes sacadas do PBA, unha é a fotografía aérea e outra é o filtrado dos datos LIDAR, para que vexades onde se atopa o xacemento, que está un pouco desvirtuado porque ten un aeroxerador dentro do propio xacemento e un dos viais que dá acceso pois corta as estructuras deformando un pouquiño o que sería a súa maneira. Outeiro Grande está situado no extremo final dunha especie de lingua que sobresae do terreo. Todo o que vedes hacia atrás, onde están todos os seus bultiños, é unha necrópole tumular, hai 10 mámoas, se non lembro mal, pero Outeiro Grande está, como decía Pilar antes, colocado xusto no borde, como descolgado pola ladeira. A metade do xacemento está nunha zona de rechán, pero a outra metade está completamente colgado na ladeira e as estructuras que despois vamos a ver
teñen bastante relación con eso. Unha vez máis, a clave foi a Comunidade de Montes, que asumiu pola súa conta un desbroce. Aí o monte estaba prácticamente impracticable e Outeiro Grande non levanta moito sobre o terreo. Quitando unha zona puntual que está mellor conservada, destaca moi pouquiño. Entón, cando a vexetación está moi alta, é prácticamente imposible de ver. Con este desbroce xa vedes que as estructuras se ven moi ben, pode verse ese parapeto ou esa estructura circular que vai pechando o terreo, pode verse tamén a afección do parque eólico. É un pouco o que vos dicía, a zona onde mellor se ven as estructuras é esa zona de Rechán, e, en cambio, a zona onde está o aeroxerador é unha zona xa dependente bastante forte, onde as estructuras antrópicas o que van facendo é pechar o espazo aproveitando a propia topografía do terreno, aproveitando os propios afloramentos de pedra que hai e pechando eses ocos con estructuras de terra e pedra. A estas alturas era moi evidente que había unha estructura antrópica aí, o que facía falta era intentar averiguar de que época, con que función, e se tiña un interese arqueolóxico. Como a día de hoxe está a forma moi desvirtuada, o primeiro paso foi intentar facer un modelo digital do terreo de como podería ser o xacemento no seu estado orixinal. Isto fíxose traballando a partir das fotografías do interministerial do 83 e aí podedes ver un pouco a ubicación e a forma orixinal de Outeiro Grande, con outras cores, por se aprecia un pouquiño mellor. E aí vedes o emplazamento e vedes como se descolga un pouquiño, que vos contaba, como está un pouquiño en pendente, un pouquiño descolgado por esa ladeira. Chegados a este punto, aí tedes a comparativa de como era e como é, o punto de vista é máis ou menos o mesmo. E chegados a este punto, o obxectivo era intentar topar financiamento para non só sacar a información máis básica, se tiña interese arqueolóxico, se era de que época podía ser, que función podía ter, senón tamén proceder á súa catalogación e á súa protección, que era o paso fundamental. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural foi a que asumiu os costes das intervencións, fixéronse 2 campañas, no 2021 e no 2022, e con esas campañas fixemos 3 sondaxes. 2 o primeiro ano e 1 o segundo. Védelas aí colocadas sobre a foto aérea e esta sería a foto despois de facer a intervención. A primeira sondaxe decidimos colocala na zona de máxima afección, aproveitando o corte que fixo o vial do parque eólico. O obxectivo era tentar saber se incluso nesa zona onde prácticamente non levantaba xa nada sobre o terreo se podían detectar todavía estructuras arqueolóxicas e ver un pouco a técnica constructiva, o tipo de construcción que había detrás de eso. O grado de afección era moi alto porque o substrato está a unha cota moi alta. Para abrir o vial tiveron que facer voladuras con explosivos, entón o grado de afección era importante, pero sí que se detectaban aínda estructuras claramente antrópicas asociadas á construcción, sobre todo porque o substrato local é de ortoneis, parte da pedra que utilizan para crear ese pequeno parapeto, que nesta zona é simplemente acumulación de terra e pedras, coas pedras un pouquiño máis colocadas polas beiras para que vayan contendo os depósitos de terra, pero non é nada máis elaborado que eso. Pero, como vos decía, parte das pedras son de granito, que non é o substrato local, granito que presenta erosión de superficie, recollido en superficie, pero que ten que vir alo menos de unha distancia de 3-4 kilómetros, que é o punto máis cercano onde atopamos granito. Isto é simplemente para que vexades un pouco como se dispoñen esa forma de construir, que son simplemente distintos niveis, distintas camadas de terra e pedras mesturadas que van dando esa forma semicircular. A segunda sondaxe colocámola no punto oposto, esta que aparece colgando aí vese moi ben como empeza a estar en pendente. O obxectivo era
un pouco ver a técnica constructiva tamén. Os obxectivos destas campañas eran bastante técnicos e bastante sinxelos porque hai que comezar dando pasiños pequenos. Nesta sondaxe atopámonos unha estructura un pouquinho máis complexa. Tamén as capas superficiais volvemos ao mesmo, terra e pedras mesturadas sen moito máis, pero despois temos no punto máis baixo da sondaxe, que se corresponde con esta imaxe de aquí, unha estructura máis traballada formada por 2 ou 3 fiadas de pedra que teñen un careado cara ao exterior e que se poden seguir polo terreo incluso onde está sen excavar. Pódese ver como continúa. O que vos comentaba antes, van como pechando ocos entre os afloramentos de pedra que hai na zona para ir conformando unha especie de gran socalco que vai contendo o interior do xacemento. Na zona alta hai outras 2 liñas de pedra, claramente antrópicas as 2, pero moito menos organizadas. É simplemente pedra pousada unha encima de outra, sen ningún tipo de morteiro. A maior parte do material que temos saiu precisamente do interior desas 2 liñas de pedra, entre unha e a outra. Hai 2 niveis que interpretamos como de uso, con moitísimo resto de carbón, e prácticamente todo o material que temos saiu dese par de metros cadrados, dese pequeno espacio. Esta é o socalco que vos dicía que vai contendo a estructura polo lado dependente máis baixo, e aí podedes ver como se poden ver as pedras incluso nas zonas que están sen excavar, como se pode ir seguindo o xacemento en superficie. Esta é un pouco unha vista dende arriba, para que vexades esas 3 liñas de pedras que van conformando o xacemento, e aí debuxado, porque se aprecia un pouquiño mellor como a parte máis baixa sí que ten unha liña moi clara, unha liña recta con un certo careado, mentras que as outras son un pouco máis trapalleiras, en certo sentido. De esa sondaxe recollemos 3 mostras que nos dan un abano moi amplo. Hai que collelas con pinzas tamén de momento, porque son as únicas 3 que temos. Haberá que comparalas con outra serie de datacións que están previstas e que se vayan facendo, pero que realmente nos dan un momento moi amplo entre o bronce final e gran parte da idade do ferro. E a terceira sondaxe, un pouco para seguir testando como funcionaba, fixose no que parece que a parte mellor conservada do xacemento. Outeiro Grande divide case pola metade 2 comunidades de montes, a de Bermés e a de Abonxo, e esta sondaxe pertencería á comunidade de montes de Abonxo. É a única zona na que semella que o xacemento está conformado por 2 pequenos parapetos que discorren en paralelo, e queríamos comprobar tamén se entre eles había algunha estructura tipo foso ou non. Entón, o obxectivo era un pouco ese. Volvemos de inicio ao mesmo sistema constructivo, un par de niveis de terra e pedras sen máis organización, pero xusto por debaixo de eso que comezan a aparecer son unha serie xa non de carbón, senón de madeiras carbonizadas, de troncos de madeira que teñen un tamaño bastante importante. O máis largo ten 1,80 m, están organizados en 3 capas diferentes, mesturados con terra moi fina, con un depósito moi limpo, que presenta tamén moitas evidencias de ter sido sometido a un lume moi intenso. Está moi rubefactado, tanto os depósitos de terra como as propias pedras. Tedes aquí algún máis, o jalón é de 1 metro, para que vos fagades unha idea dos tamaños. Vai habendo distintas capas, son sobre todo 3 súes, 3 niveis, onde se acumulan esas madeiras e esa terra rubefactada, que se colocan, ademais, xusto por encima da estructura de pedra que conforma o parapeto, ou que forma a estructura principal, digamos. Aí tedes debuxadas o que aparece máis escuro son os carbóns desas 3 súes, un pouco a distribución que habería en eses 3 niveis.
superposto á fotografía do anel para que vos fagades unha idea mellor. E aí en debuxo, que son un pouquiño máis sinxelos de ver. Recollemos mostras de todas as madeiras, sacáronse todo enteiras que se puideron para poder seguir facendo analíticas e estudos. O que pasa que, aínda que conservan moi ben a forma, pois están nun estado bastante frágil e complicado sacalos enteiros. Identificáronse todos como carballo, colleuse mostra de todos e identificáronse o 100% como carballo, e ademais carballos de certa idade, o sea, madeira xa con un certo porte e unha certa envergadura. Como vos dicía, están colocados directamente sobre esa estructura de pedra que é o que dá forma ao parapeto que conforma o Outeiro Grande. O parapeto exterior, que sí que existe, está feito solo de pedra e terra, e o que se puido comprobar é que non hai ningún foso nin ningunha estructura intermedia. Tamén é certo que hai moi pouquiña potencia de terra e non hai xabre, o que aparece directamente é a rocha. Entón, inda que quixesen ter feito parapeto, pois tería dado bastante chollo. Un pouco a información que podemos extraer deso é que o que estamos vendo aí é algún tipo de actividade repetitiva no tempo asociada a un lume moi intenso que deixa moitas evidencias tanto na rubefacción dos propios depósitos como na pedra. Chama a atención que é un espazo moi limpo, non hai restos de pequeno tamaño, non hai carbóns pequenos, non hai borralla, non hai cinza, non hai material arqueolóxico. A impresión que dá é que ese espacio se limpa de xeito bastante cuidadoso antes ou despois da actividade que están a desenvolver. As madeiras están aliñadas todas na mesma dirección, de xeito transversal á estructura de pedra, e aparecen exclusivamente sobre a estructura de pedra. No resto da sondaxe non aparece ningún tipo de evidencia deste estilo. Chama a atención que, en algúns casos, inmediatamente debaixo dos carbóns, hai laxes de granito completamente desfeitas por acción do calor. Tes case a impronta e a pedra convertida en xabre, xa non garda ningún tipo de integridade. En canto a material, a simple vista o que temos son materiais máis propios do bronce final, con unha peza bastante curiosa, que é esta que vedes abaixo, que ten unha plaquiña de ferro que non semella un lañado, semella que está integrada na propia pasta da cerámica. E aí tedes un pouco o desglose de materiais que hai. Saíron prácticamente todos dese pequeno espazo entre as dúas estructuras de pedra que vos comentaba antes. Temos tamén algún material recollido en superficie porque se fixe unha plantación de eucalipto e aproveitando os regos da plantación se fixe unha revisión do terreo e recolleuse tanto cerámica como pallabarro e o que chama bastante a atención é que, aínda que de momento temos moi pouca superficie excavada e, se non lembro mal, creo que son 46,5 metros, todo o material que temos, tanto procedente da excavación como da prospección superficial, procede do interior da estructura, do interior do xacemento. Dá a sensación de que hai unha diferenciación do espacio bastante clara, porque polo exterior, xa vos digo, había moitos regos da plantación de eucaliptos, hai terras removidas, se fixe unha prospección moi intensa e non se recolleu absolutamente nada de material. Como dato final, decíavos que Outeiro Grande se sitúa ao final dunha rechán que está prácticamente toda ocupada por unha necrópolo megalítica. Na última campaña, grazas ao desbroce que se fixo, isto que vedes aquí é unha nova mámoa que se catalogou na última intervención. E agora o que nos queda é repensar un pouco que facer coa información que temos. Estamos pendentes de facer a batería de datacións da segunda campaña, do 2022, que se retrasaron un pouco precisamente porque estamos intentando sacar adiante analíticas dos carbóns e dos sedimentos que nos axuden a
a averiguar que actividades se pode estar levando a cabo aí, e creemos un pouco na liña do que decía Pilar e do que comentaba tamén Julián, que este sería xa un momento de cambiar un pouco o enfoque da intervención. Ata agora foron intervencións con uns obxectivos bastante técnicos que estaban orientadas sobre todo á catalogación do xacemento e á protección do xacemento, pero que agora coa información que temos pois habería que empezar a pensar en que lugares queremos abrir, con que obxectivos e con que metodoloxías xa con un punto de vista un pouquiño máis global. E para non deixarvos sin café, pois moitas grazas. Deixovos aí os correos por se calquera tedes calquer dúbida ou se nos queredes consultar calquer cousa. E nada, moitas grazas.
Así. Bueno, bons días a todos. Primeiro de nada, agradecer, como sempre, á organización o convite a estas charlas. Membros da organización que estuveron moi implicados neste proxecto, aquí presentes, e tamén pedir disculpas aos anteriores ponentes que non puden asistir, que nos pillou un pouco lonxe. Fixemos o esforzo por vir a dar a charla e despois a tarde a ver se podemos quedar, senón marcharemos. Non é nada grave, estamos de vacacións e tamén hai que aproveitalas. O tema, vamos falar do círculo, ou roda, ou como queira que se chame no futuro, dos castrullos. Os antecedentes deste proxecto foron precisamente os estudios realizados por Pilar Prieto e Luis Cordeiro, nos que situaban este tipo de xacementos localizados coas técnicas LIDAR e estas novas tecnoloxías. Un deles coincidiu, vimos que se situaba en Parada de Xil. Nos traballamos habitualmente nese Concello da Ribeira Sacra Ourensá e presentámoslle unha proposta ao Concello. Como sempre, responderon non só favorablemente, positivamente, senón entusiastamente, e movéronse para cadar financiamento da Dirección Xeral de Patrimonio que permitiu realizar unha valoración do lugar. Que sabíamos dos castrullos previamente? O xacemento estaba catalogado previamente como un xacemento prehistórico, un xacemento arqueolóxico, pero sin definir moi ben o que. Abriuse unha pista na zona, apareceron unhas cerámicas aparentemente prehistóricas e catalogouse con unha especie de castro raro, unha zona de chaira con cerámicas e, curiosamente, a ficha situaba mal o sitio. Ali o topónimo dos castrullos e os castrelos é bastante extenso e, o que fixemos foi explorar ou ir a visitar a zona e localizamos, cos modelados e coa topografía, localizamos o sitio. O primeiro tamén que fixemos foi polo en comparación con outros lugares da Idade do Bronce do Concello. Entón, escaváramos uns anos atrás o Castro da Cividá, que está colgado sobre o Canón do Sil, mesmo sobre o Mosteiro de Santa Cristina, que resultou cunha datación, un recinto moi sinxelo, cunha muralla bastante potente, que non é máis que unha morea de pedra de certa altura, e que arrodea un recinto totalmente baleiro de estructuras. Sin embargo, nunha das sondaxes que fixemos no seu día, topamos unhas cerámicas e unhas mostras de carbón que nos levaron a datación entre o 1000 e o 400 a.C., que, como veremos, é coetáneos castrullos. A curiosidade do Castro da Cividá é que ten mesmo ao lado un petróglifo de Coviñas, que tamén sucede o mesmo en relación aos castrullos, que tamén moi próximo está a Pedra da Cruz, que é outro petróglifo de Coviña. Entón, temos aí unha relación entre dous sitios que poderíamos decir coetáneos con a presencia dese petróglifo que non sabemos se é algo representativo ou non. E tamén na parte oriental do Concello, no Canón do Río Mao, está a Pedra da Espada, tamén localizada a raíz do proxecto Barxacova que tiñamos aí nesa zona, onde apareceu a célebre espada de Forcas, que seguramente é moito máis conocida, que tamén está vinculado a estes tempos da Idade do Bronce. Entón, este era un pouco o panorama previo á excavación dos castrullos. Como dicía, o primeiro que fixemos foi localizar e identificar o lugar con precisión, localizamos os propietarios das fincas e logo o Concello xa se moveu para xestionar os permisos pertinentes. Isto era como estaba o xacemento cando nos chegamos, sí que se vía un pequeno parapeto, difícil de localizar, pero, vías perfectamente que había unha pequena elevación. Someteuse a unha limpieza intensa, definíndose o círculo casi completo, este é o espacio interior, e esta é unha vista exterior dese círculo que se ve destacado no medio dunha chaira antes de empezar a caer en pendiente cara ao río Sil. Fixemos o levantamiento fotogramétrico e topográfico e, como vemos, decía casi completo porque lle falta toda a parte leste, que está destruído, supomos que por labores agrícolas, e, fixemos tamén unhas seccións para ver a composición do sitio. Estas son as vistas unha vez limpo, non sei se ve aí no medio como se define o círculo, no medio dunha chaira, antes de empezar a caer, isto empeza a caer, hai unhas pequenas rechas comprados e logo empeza a caer xa hacia os Canóns do Sil.
aí tedes unha vista en relación co río e co Val do Sil. Isto xa nos empezamos a valorar, é dicir, si tiña algunha relación, un control visual do entorno, fíxose un mapa da visibilidade a uns 10 kilómetros, e, bueno, sí, evidentemente, pola posición que ten un control visual amplio, pero creemos que non era esa a súa función real, que, como está nun lugar destacado, sí que ten certa visión, pero non controla os sitios que creemos que debería controlar, os pasos do río, ou calquer outro tipo, as zonas agrícolas, creemos que non hai unha relación directa con ese control visual. Nesa exploración inicial vimos que tamén había un recinto exterior, cuadrangular neste caso, que tamén nos fixo sospeitar ou queríamos determinar si era algo moderno ou algo relacionado co propio círculo, coa propia roda. A construción era moi semellante, un talude de terra e pedra, moi semellante ao propio círculo, entón eso fíxonos ter esas cautelas. Se quixemos plantear unha das sondaxes nunha afección que había aquí, que é unha pista que posiblemente fora a pista que abriron cando se localizaron as cerámicas, entón, bueno, para salir de dúbidas se ese era un elemento relacionado co círculo ou non, que logo veremos que non, xa vos lo adianto que non era. Tamén se fixo unha prospección xeofísica, con xeorradar, localizáronse unha serie de surcos e posibles fosas, entón, isto fixose previamente para a posición dos sondaxes que coincidira para comprobar se estes surcos eran algo antrópico ou natural. E logo, finalmente, fixose unha avaliación mediante sondaxes arqueolóxicas nas que se plantexou unha exterior que era para valorar ese recinto cuadrangular exterior, outra tamén exterior nestas pequenas ondulacións que se ven exteriores para ver se eran aliñamentos exteriores ou incluso o foso, unha interior para valorar o sector interior central e outra cortando o parapeto nun dos puntos onde estaba mellor conservado, que podía ser o norte ou o sur, decidimos o norte porque non tiñamos o permiso propietario hacia o sur, simplemente foi eso. De todas formas, foi un punto onde o parapeto está mellor conservado, e que foi unha sección completa, desmontando o parapeto para sacar unha documentación completa, ou ser a primeira valoración do lugar. Esta foi a sondaxe que se fixo exterior, nese recinto, suposto recinto exterior cuadrangular, sacamos mostras, pero localizamos cerámicas modernas moi no fondo, o sea que estos son os socalcos, como tantos outros que hai na ribeira, para aproveitar. Hai un terreno moi empinado, no que non hai espacio suficiente para labores agrícolas, entón é moi común facer os pataos, que chaman eles, para crear superficies horizontais para poder traballar a terra. E este era un deses casos, entón quedou desbotada a orixe prehistórica dese recinto exterior. Na cata exterior, que foi a S3, neses pequenas ondulacións exteriores, tamén o único que nos serviu é para comprobar que esas ondulacións é un afloramento xeolóxico, non apareceu absolutamente nada, algún material tamén de época moderna vinculado ás propias labores agrícolas. Na cata interior foi máis grande que aquela exterior, pero igualmente negativa, o cual sí que foi máis sorprendente, porque foi no sector central e non apareceu absolutamente nada. E logo, finalmente, a S1, que foi a que cortou o parapeto, que collimos unha cata de 12 metros, que collemos 6 metros hacia o interior e 6 metros cara ao exterior para desmontala completamente. Esta é unha imaxe do sector exterior, no que fomos localizando sucesivas camadas de pedra e terra botadas, pero cunha curiosidade, que están colocadas, que logo veremos na estratigrafía, de fora cara dentro. O sea, non que foran acumulando e que fora crecendo o parapeto, sino que está colocado primeiro a liña máis exterior e logo van completando cara dentro, o cual implica unha planificación da extensión e da anchura que querían facer para o parapeto. E esta é a cata interior, na que xa na propia decapaxe da terra vegetal xa empezaron a aparecer cerámicas de claro aspecto prehistórico. Continuamos no interior, empezaron a aparecer diferentes manchas ou fosas de terra que pensamos que eran eso, precisamente manchas ou fosas, pero logo ao avanzar a excavación vimos que non, que simplemente é a terra inferior, que era moito máis oscura, que aflora en diferentes puntos. E simplemente partes, en realidade, do mismo nivel.
e onde xa afloraba o que parecía un piso de terra como con gravilla, resultou ser a roca moi erosionada. O sea que vemos que temos unha potencia moi escasa, apenas 20 ou 30 centímetros no interior, hasta chegar á rocha natural, como vimos tamén na cata interior. Un dos aspectos máis interesantes desta sondaxe interior foi a aparición dun derrube moi potente de pedra achegado a sorte de aliñamento que formaría a cara interior do parapeto. A excavación continuou, todo o que vedes aquí, 113, 114, isto xa é o afloramento rochoso e toda esta terra era unha terra de colmatación natural. Sin embargo, na zona máis achegada á muralla, nunha banda dunhos 2,5 metros, sí que apareceron niveles claros de ocupación. Unha banda inicial dunhos 80-90 centímetros de terra pisada ou prensada, adosada directamente a esa cara interior, que a cara interior non é un muro, é máis unha colocación medianamente boa de pedras que quere facer como unha cara. Tamén hai que perdonarles porque debe ser as primeiras veces que construían un muro, entonces logo a cousa foi perfeccionando. Pero esta debe ser a primeira construcción pétrea da zona. E logo, achegado a ese máis cara interior, apareceron niveles de queimado con carbós, dos que fomos xa recollendo mostra, e apareceu moitísimo material cerámico. Por debaixo dese nivel de carbonización apareceu tamén un burato de poste con carbón do que tamén recollimos mostra. E este é o único resto estrutural, quitando o muro do parapeto, o único resto dunha posible construcción ou algo que indicara unha ocupación. O parapeto, primeiro despexamos a terra vegetal e empezou a aparecer un amoreamento de cachote granítico de pequeno e mediano tamaño que fomos desmontando a capas. Víanse capas claramente diferentes, unha solo de pedra, outra misturada con terra máis branquecina, outra con unha terra máis amarelada, outra con unha terra máis marrón. Entón, fomos identificando diferentes camadas que nos indicou esa maneira de construir sempre desde fora cara dentro. Nesta desmontaxe dos niveles interiores chegamos a casi a base do parapeto, onde encontramos un nivel de cachote de pequeno tamaño, única e exclusivamente de seixo branco. Isto chamounos poderosamente a atención, porque non é que aparecera unha pedra solta, isto é solo e únicamente seixo branco, en gran acumulación, que coincide xusto na base da muralla. Isto non é algo casual. O significado que poida ter isto, pois tampouco sabemos, pero evidentemente foi algo feito conscientemente. E tuvemos a sorte que debaixo dese nivel de seixo apareceu un nivel de preparación como que quere regularizar a propia rocha, no que apareceron restos de carbón. Entón, isto sumámolo aos restos recollidos no burato de poste e no nivel de colmatación exterior. Por lo tanto, tiñamos recollimos 9 ou 10 mostras, pero seleccionamos 3 que nos permitirían obter unha datación da construción do parapeto nese nivel de seixo, no nivel de ocupación a través do burato de poste e no nivel de colmatación ou de abandono dos niveles que amortizaban o sector interior. E debaixo dese nivel de preparación, onde recollimos as mostras, xa aparece a rocha totalmente espida. O que sí que vimos é que está a rocha desfeita, posiblemente repicaran ou desmontaran a rocha, non é unha rocha que faga falta, é unha rocha, un afloramento moi malo que se desfai, só tocalo se desfai, que non hai realmente un repicado. E posiblemente os fragmentos extraídos aproveitáronos para construir os propios muros. Esta é unha visión completa da sección. E este, non sei se o vedes ben, temos entonces que temos dúas partes construídas que serían o muro interior e unha especie, non un muro porque non define cara, pero sí un amoreamento aliñado exterior, no que se foron colocando os niveles de terra-pedra amparados desde este. O sea, primeiro en colocar foi este, e depois van construindo cara dentro. Dentro reencheron con ese nivel de seixo branco inicialmente, unha especie de nivel fundacional, non sabemos se protector, non sabemos moi ben ese significado, habrá que logo facer comparativas con outros, que creo que non é o único que aparece isto. E no interior un nivel de ocupación, logo sellado polos niveles de abandono e destrucción.
Vedes aquí claramente o aliñamento interior, os niveles de queimado, co burato de poste, e ese nivel de ocupación ou de pisado interior. E a partir de aquí, xa un nivel onde non aparece absolutamente nada. E cara ao exterior o mesmo, un alineamento de pedra máis ou menos regular e hacia fora tamén a pedra desnuda. Vese máis claramente nesta imaxe onde o que está coloreado en verde sería o nivel constructivo, en azul o nivel de ocupación e en vermello xa o nivel destructivo ou de amortización. En relación ao material cerámico, que foi, digo, moi abundante, todo apareceu, evidentemente, sobre todo no nivel de ocupación, neses niveles de ocupación e sellado posterior. E estas son as mostras, as analíticas que recollimos en cada un dos puntos. Entón, temos un nivel de construcción que nos deu unha datación de entre 1400 e 1250 a.C., un nivel de ocupación que definirá a cronoloxía central de ocupación do xacemento entre ano 1000 e 830 a.C., máis ou menos, e logo un nivel de abandono moito posterior, onde xa quedaría sellado e abandonado definitivamente o xacemento entre o ano 360 e 170 a.C., máis ou menos. Esas serían as cronoloxías que tuvo esa sorte de atopar sedimentos suficiente para poder datar os tres momentos. Bueno, e por rematar, un pequeno análisis da cultura material, apareceu sobre todo cerámica, como sempre, máis de 300 fragmentos, algúns deles, como xa vos adiantaba antes, de cerámicas de época moderna, naquel sector exterior, en esas sondaxes exteriores, e 294 fragmentos de cerámica prehistórica, todas elas manuales e de mala, entre aspas, calidade, e en total ausencia de decoración. Algúnas deses fragmentos eran asas que permitiron identificar, teño que citar aquí o traballo de Lupe, que foi ela quen fixo esta labor da que sempre intentamos escapar todos, de 35 formas ben definidas, e desas 35, 14 ben definidas. 6 de tipo pota, 4 de tipo xarrón ou tinalla, 3 de tipo ola e 1 de tipo urna. E, aparte desto, fragmentos líticos nos que identificamos marcas de percusión, marcas de fricción, o que demostra que foron usados para labores domésticas ou labores diarias. Estas son as formas definidas, que temos as fotos das asas, dos bordes de fondos e dos galvos, e estes son os líticos, que digo, teñen esas marcas de fricción e de percusión, incluso algúns de talla que o mellor se nos escapa incluso a tempos máis antigos. Que conclusións podemos tirar de todo isto? Aparte das tres cronoloxías moi concretas que temos para unha fase de ocupación, unha fase de ocupación central que coincide coa do Castro da Cividade en Santa Cristina e unha fase de abandono que se nos vai xa na Idade do Ferro. O máis complicado, isto está máis ou menos claro, o máis complicado é a funcionalidade, que eu creo que por eso estamos todos aquí hoxe. O control territorial, creemos que non, inda que este nun lugar moi destacado e moi espectacular paisexísticamente, creemos que non é algo crucial para a construción deste sitio neste lugar. Está moi relacionado cunha zona chaira e unha zona moi accesible, o sea que tema defensivo tamén parece que non, moi cerca de terras agrícolas, sí, moi cerca do río, inda que o río está moi incómodo de chegar porque está moi abaixo, e función doméstica, apareceu burato de poste e apareceron cerámicas de mesa. Non apareceu nada máis. Unha función funeraria, non apareceron fosas e ese material, aparentemente de mesa, pudera estar vinculado a rituais do mundo funerario según as hipótesis que se plantearon no seu momento, que xa se verán se confirman ou non. E outra das hipótesis lanzadas foi que fora un espazo de actividades colectivas, como un lugar central de reunión das comunidades daquela época. E sí que é certo que está nun emprazamento moi visible, como dicía, moi accesible, moi destacado, que según chegas a esa chaira, xa ves ao lonxe o que sería o círculo, e pudera estar indicando esa función.
E así brevemente, isto foi a intervención dos Castrullos. O futuro que lle depara isto, pois non o sabemos moi ben, había interés en seguir excavando, pero a dirección xeral parece ser que este ano ten outros intereses, e nos deixou así un pouco de lado. Pero, bueno, que aquí valorouse no seu día compilar si varía a pena facer un xeorradar máis en detalle, si seguir excavando. Bueno, concluímos que o interesante para sacar máis datos é excavar máis superficie para ver se aparecen fosas, outro tipo de estructuras. Polo lado do Concello dos propietarios, que son propietarios particulares, non hai ningún problema. Hai que ver se se consigue a maneira de financiar para poder seguir estudando este tipo de xacementos. E nada máis, moitas gracias. Os Castrollos, na miña opinión, pero bueno. A ver. E agora, a ver. Vilarello. Sí, sí. Bueno, temos a Rodrigo Paulos e Xurxo Allán para explicar o Círculo de Vilarello. Bueno, buenos días, buenas tardes a todos e a todas. Eu vou falar 2 minutos, vou introducir aquí a Rodrigo Paulos Bravo. Eu actúo aquí en... Perdón? Sí, agora, sí. Eso, boas tardes a todos. Eu, nada, actúo aquí en calidade de membro dunha asociación de veciños, a Asociación de Veciños Mare Castaña de Cireixa. Tamén estou en calidade do que se chama Community Manager, que fundamentalmente estar no bar da comisión. Como comentaba Breogán, máis tristes de pedir, máis tristes de robar. Este Círculo de Vilarello, pois, claro, non contamos con ningún tipo de financiamento a gas o que facemos nós, que vender camisetas, chaveiros, viño. Entón, aproveito para dicir que este sábado é a Feira Guímara Medieval na Pobra do Brollón. Teredes un stand con todo este tipo de produtos que nos permiten financiar este tipo de achegas. Quería agradecer ao Consello de Cultura Galega, bueno, xa se ve que é impresionante, este foro está cheo, o que amosa este interese por estas misteriosas rodelas. Quería agradecerlle realmente tamén a Pilar Prieto, que é realmente a organizadora, que leva traballando, coordinando todas estas jornadas. Moitas grazas tamén por contar connosco. Pilar é unha bella colega xa en moitas trincheiras naquel proxecto que foi unha escola maravillosa como foi a Autostrada Santiago do Zón no seu día. Como vos digo, o director de intervención é Rodrigo Paulos Bravo, da Universidade Complutense de Madrid. Eu estou na Universidade Nova de Lisboa, que tamén está metida neste proxecto. Simplemente quería acabar a miña intervención tendo un recordo a unha xoven arqueóloga portuguesa que era e seguirá sendo o sorriso da arqueoloxía portuguesa, que é a Andrea Martins, que nos deixou demasiado nova hai moi pouco. Aquí Rodri estivo de estaxio de investigación en Lisboa, pasamos uns meses aí maravillosos en marzo, abril, e, ainda pudemos ter trato con ela. Faleceu recentemente, creo que moitas de vos tivestes a ocasión de traballar con ela, co-directora do proxecto de Vilanova de San Pedro. Pois queríamos dedicarlle tamén esta pequena intervención a Andrea. Nada, xa vos deixo con Rodri. Hola, ahora. Perfecto. Bueno, el yacimiento de Vilarello se encuentra en la depresión tectónica de
O sea, trabajamos con lo que tenemos. Esta gran unidad geológica acaba siendo una unidad geográfica y cultural muy importante en momentos posteriores. Como digo, el yacimiento de Vilarello se encuentra en el borde norte de esta Sierra de Pinel, que es una de las que separan las dos cuencas tectónicas. Esto le permite tener un control visual de todo el valle del río Sá, que no sé si puedo indicar con aquí, que es todo este que baja por aquí, de todo el valle de Cereixa y hasta su unión con el río Cabe, pero controla además una cosa muy importante, que es el paso entre las dos cuencas tectónicas. Estas dos cuencas tectónicas se rellenaron de sedimentos durante el Cenozoico, el Terciario, y son realmente de las partes probablemente agrícolamente más fértiles de Galicia, ¿no? Tienen esa importancia. La situación de Vilarello, igual que en muchos casos de los que se han expuesto hoy aquí, se encuentra en mitad de una pendiente, en un pequeño rellano de esa pendiente norte de la Sierra de Pinel, que, como digo, no solo controla el valle, sino también el paso. Esta situación de control queda reafirmada por un fenómeno que en su día Felipe Criado denominó analogía débil, por la situación de la antena de telefonía móvil que da cobertura a todo el valle, a las dos cuencas tectónicas, reafirmando la gran posición en el paisaje que tiene Vilarello, ¿no? Obviamente por intereses distintos, pero eligieron exactamente el mismo espacio. Pita. Como bien hemos dicho, estos círculos, hasta hace bien poco, han sido desconocidos incluso para los pobladores que mejor se conocían el territorio. Hemos tenido entrevistas con las personas más mayores, incluso dueños de las parcelas en las que se encuentra Vilarello, y desconocían la existencia de ese círculo cuando, sabiéndolo, en el sitio es muy obvio. Sabemos que era vistoso, porque aquí en el vuelo americano del año 56 se ve perfectamente el círculo de Vilarello entre los campos roturados de centeno, probablemente, por como veremos luego. El término, no hay leyendas asociadas a Vilarello, no hay conocimiento de un yacimiento, sin embargo, el microtopónimo Vilarello sí que puede tener remanescencias de un antiguo emplazamiento habitado, aunque bueno, eso habría que matizarlo y cogerlo con pinzas, es difícil, ¿no? No es hasta la llegada de las nuevas tecnologías, como todos los compañeros han mencionado, que Vilarello se hace patente como tantos otros yacimientos de este tipo. Y esto hay que agradecérselo a Xavier Moure, que se puso en contacto con Sursoyán para informarle de la presencia de este círculo, y junto con el equipo nos acercamos al sitio y vimos lo impresionante del yacimiento y la aparentemente buena conservación que tenía, y con estas premisas decidimos intervenir en el año pasado, en julio de 2023, o sea, estos son los resultados súper salidos del horno, preliminares, y planteamos una excavación para el año 2023. En un primer momento voy a hacer un repaso cronológico exacto del proceso de excavación y de investigación que llevamos a cabo en el momento. Se plantearon dos sondeos. Al igual que muchos compañeros, una gran trinchera para conocer la naturaleza del parapeto, que en un primer momento no sabíamos si era de naturaleza terrosa o arquitectónica, con piedras, que denominamos sondeo 1, y un segundo sondeo en el interior de la estructura para también conocer la existencia o no de posibles elementos arqueológicos en el interior. Voy a ir cronológicamente. Empezamos en el sondeo 1 y al decapar toda la tierra vegetal absolutamente inerte de material arqueológico, encontramos un centro de sedimento absolutamente durísimo, compactado, mezclado con pizarras, pero en los extremos norte y sur una clara diferencia del sedimento. Entonces decidimos observar que esos sedimentos oscuros, muy orgánicos, pisaban el sedimento duro, y comenzamos la excavación en su lado norte, el lado de la derecha.
Lo primero que nos encontramos es un aparente derrumbe masivo de cantos autóctonos de cuarcita ordovicica que en su mayoría eran cuarcitas, había alguna pizarra entremezclada y que al levantarlo apareció un gran nivel de incendio muy parecido al que mostró el compañero, con muestras de vigas, improntas de vigas que conservaban algo de la madera que pudimos recuperar. Tomamos muestras, no se ve muy bien en la foto, pero aquí hay una impronta de viga y aquí hay otra impronta de viga en disposición radial a lo que sería el círculo. Tras tomar muestras, gracias a la doctora Cruz Ferro del INCIPIT, edafóloga, tomamos muestras también del suelo rubefactado. Aquí, es que no sé el color, ahí no se ve nada, pero sí, hay una rubefacción muy potente del suelo. Tomamos muestras del suelo porque a partir de la coloración que alcanza ese suelo se puede inferir la temperatura y el alcance que tuvo el incendio. Eso lo veremos, la magnitud del incendio, gracias a ese estudio. Cuando tomamos las muestras, documentamos, Cruz tomando las muestras, cuando levantamos el nivel de incendio y terminamos que eran las últimas piedras del derrumbe, apareció ya la cara interna, el paramento interno del parapeto y un nivel de suelo hecho de limos compactados, absolutamente artificial porque contenía material arqueológico, sobre el que sobre un nivel de cascajo se levanta el paramento interior de lo que nosotros sí llamamos muralla, un paramento interior bastante claro. Al seguir excavando, quiero mencionar que dentro de ese paramento encontramos no solo cuarcitas, sino también este conjunto de óxidos de hierro, llamado limonita, que es uno de los principales recursos que durante la Edad del Hierro se usan como fuente de este preciado metal. Después, porque el 55% del peso de esta limonita es hierro puro. Es uno de los, ya digo, de los principales recursos en la Edad del Hierro, por lo que, infiriendo que estas gentes, estas sociedades la usaban como material constructivo, ya nos está dando una pequeña idea cronológica de que no tenían mucha idea o la tecnología ferrometalúrgica no había llegado hasta el momento al lugar. Al levantar el echado de suelo original, llegamos directamente a la roca madre y aquí aparece una veta ferruginosa de este mineral de limonita que, de ser otra cronología, probablemente habría sido explotado. En la parte sur de este mismo sondeo aparece también la cara del paramento exterior mucho más desmantelado, como luego se verá en la prospección magnética, pero sí que nos dejó entrever, esto es una foto de proceso, que el interior, el espacio entre paramentos estaba compuesto por unos limos compactados alternados con lajas de pizarra en posición horizontal, de manera que generaba un sustrato muy duro entre paramentos, lo que nosotros hemos interpretado como una estructura muraria con dos paramentos y efectivamente un relleno de pizarras y limos en el interior. Voy a usar el dibujo como apoyo, que me parece muy visual. En el sondeo interior, que en un primer momento se planteó como un 2×2, pero que al ver su potencial arqueológico, la cantidad de material que empezó a salir, decidimos ampliarlo hacia el este en otro 2×2, haciendo un 2×4. La cubierta vegetal y el nivel superficial, exactamente hasta este momento de la excavación, era absolutamente inerte, infértil arqueológicamente. No había ni un solo material arqueológico. Lo que nos puede estar diciendo que las labores agrícolas no llegaron a penetrar lo suficiente como para alterar el nivel arqueológico subyacente. Y es exactamente en este nivel cuando aparece de nuevo el gran macroincendio que sella todo el yacimiento. Ese gran nivel de incendio que aparece debajo del derrumbe del paramento interior también lo encontramos aquí, como veis en la imagen. Y es en ese nivel donde empiezan a aparecer los materiales arqueológicos. Este, como digo, es el sondeo más fértil que encontramos arqueológicamente, con agujeros de poste, como vemos en el de la izquierda,
machado, un gran machado intacto en posición horizontal, como todo el material allí en un mismo nivel, como vamos a ver ahora, perfectamente conservado, de unos 22 centímetros de longitud. Y en la foto no está agotado el sondeo, no dio tiempo a la campaña a acabar el sondeo, esto lo sellamos con geotextil para este año poder retomarlo. Apareció un derrumbe aquí con las piedras imbricadas hacia el lado de la derecha y se intuía creíamos ver, que es una cosa que tenemos que retomar este año, una especie de zócalo semicircular que aparecía por aquí, con un agujero de poste aquí y otro aquí. Parece claro que es un zócalo de piedra derrumbado hacia el interior, cosa que también es reforzada la hipótesis por la dispersión de los materiales arqueológicos en el sondeo, que evitan claramente el derrumbe, porque se encontraría debajo de este nivel donde aparecen los materiales, se incrusta debajo del derrumbe de piedra. Como vemos también, los materiales encontrados en el sondeo pertenecen a un nivel muy discreto, o sea, es un nivel aproximadamente de unos 15-20 centímetros con material arqueológico, una primera fase con el sellado del fuego y luego debajo una fase de uso sin fuego, pero es un nivel muy discreto. Esto podría estar indicando un tipo de construcción. Entre los materiales aparece mucho lo que llamáis aquí pallabarro, que es un barro constructivo que en situación normal no se habría conservado, pero que aparece cocido debido a ese incendio. Y podría estar hablando, como vamos a verlo cuando hable de los materiales, de un tipo de construcción de cabañas con zócalo de piedra, estructura de madera y esqueleto de madera recubierto de barro estructural. En ese momento, al mismo tiempo que hacíamos estos dos sondeos, gracias a un técnico del INCIPIT, organismo al que quiero agradecer absolutamente desde aquí el apoyo incondicional, porque no sería posible la realización de este proyecto con cero desembolso de dinero, si no fuera por ellos. El técnico Carlos Sotero nos hizo 3 mallas de 20 por 20 metros en el sureste del círculo y encontramos varias cosas interesantes. La primera de ellas es que exactamente donde pusimos el sondeo 1, esta trinchera que veis aquí, la cara exterior, el paramento exterior, se difumina, está bastante más desmantelado, por eso efectivamente no lo encontramos, pero sí que aparece potente en otras zonas. Y lo más importante es que las dos anomalías constatadas en el sondeo, que en el paramento interior de piedra y el paramento exterior de piedra, se le sumaba una tercera concéntrica de la que no teníamos constancia, que era esta exterior. Improvisamos un sondeo, llamado sondeo 3, en esta zona de la tercera anomalía. Lo planteamos de 1 por 4 metros, un sondeo rápido, casi tipo empresa, para ver la potencialidad y la naturaleza de esa anomalía. Y lo que nos encontramos en sección fue que en la cara este del sondeo rápidamente apareció el nivel geológico de estos limos que aparecen aquí, que son cortados por un foso relleno de varios materiales pétreos. Estos materiales son claramente, como se ve ahora en la sección, el derrumbe del paramento exterior de la muralla, que es lo primero que se derrumba hacia afuera. Estos grandes bloques de cuarcita apoyan directamente sobre el corte del geológico y lo que cae encima después es ese relleno del que hablábamos, interno, de pizarras, limos y piedras más menudas. Este tiene 1,50 m, 1,60 m, no sale todo en esta sección fotogramétrica, y tuvimos que dejar de excavar por seguridad porque esta parte se derrumbaba. No pudimos llegar al fondo del foso, pero estas líneas indican más o menos la profundidad a la que llegamos y a la que continuaba el limo geológico hacia abajo excavado. Y todo el relleno de los grandes cantos de cuarcita y su relleno de la muralla. Por lo que
documentamos la existencia, no solo por la prospección magnética, sino por tenía pánico ese cartel. No solo por la prospección, sino por el sondeo, el foso perimetral. Rápidamente, en cuanto a los materiales arqueológicos, aparecieron en una posición bastante horizontal, nada removidos, incluso habiendo, como es este caso, una gran vasija casi completa. 241 fragmentos de cerámica, 35 fragmentos de barro constructivo y 14 elementos líticos, entre los que hay que destacar fragmentos de molino, manos de molino y el hacha pulimentada. La cerámica, en el 90%, no hay absolutamente nada decorado, el 90% son galvos, hay una gran disparidad entre los galvos, los bordes y los fondos, solo el 3,3% son bordes, solo son 8 bordes. De la cerámica, los bordes las pastas son muy groseras, todavía estamos en fase de dibujo y de estudio del material cerámico, pero hay bordes exvasados típicos del bronce con el borde redondeado y bordes entrantes, también con bordes redondeados, con labios redondeados, y las pastas, como digo, muy groseras. Los galvos, muchos presentan alisado o espatulado, así como tratamiento superficial, y en los fondos el talón suele ser marcado, como en estos dos casos, pero también los hay redondeados, más suaves, como era el caso de la anterior que veíamos en campo, que estábamos sujetando. Vamos. El barro constructivo, como digo, se cuece y mantuvo los negativos de las estructuras a las que pertenecía. Lo que nos está hablando de un esqueleto, recubrían un esqueleto vegetal que obviamente no conservamos. Este barro constructivo, junto con el que salga esta campaña, lo va a estudiar la doctora Lucía Ruano, de la Universidad Complutense, que es una de probablemente la mayor experta de construcción en barro de la península ibérica, porque se puede llegar a conocer incluso la especie que utilizaron para la construcción. Vamos. Los elementos líticos, como digo, son en su mayoría molinos, manos de molino, todo absolutamente gastado, no hay nada hecho ex profeso, no aparecen en depósitos concretos, aparecen de forma aleatoria, incluso en contextos mundanos, como en el agujero de poste calzando la parte superior del agujero de poste, por lo que nosotros realmente, fuera del simbolismo que ya tienen estos elementos, vemos más una utilidad pragmática y práctica de estos. Luego, aparte, destacamos la tapadera lítica y un alisador de cerámica, fuera de contexto geológico, ya voy terminando, el hacha con uso, muy usado, aunque está perfectamente conservada, tiene el filo claramente usado. Y en cuanto a las dataciones, la primera muestra que cogimos es parte de una de las dos vigas o creemos que son vigas radiales, que nos dio una datación a 2 sigmas del 1044 al 840 a.C., y una segunda datación que sacamos de un carbón que había en el fondo de ese agujero de poste con el molino, y dio una datación, igual, siglo VIII a 400. Son consecutivas, efectivamente, lo que nos lleva a hipotetizar que la primera nos está hablando de la fase constructiva y la segunda de una fase de uso durante incluso toda la primera edad del hierro. Pero hay que tener en cuenta el efecto madera vieja y también tener en cuenta que son solo 2 dataciones. Por lo tanto, nuestras conclusiones. Creemos que la potente fortificación con una muralla, es un círculo de 55 metros de diámetro, que no lo he dicho, y una muralla de 5 metros de grosor, unida a un potente foso que la circunda, creemos que es una fortificación. Luego, la existencia de construcciones internas con cerámica de todo tipo, hay varios recipientes, hay grandes contenedores, hay cuencos pequeños, hay diversos con materiales asociados del entorno doméstico, también simbólico, pero doméstico al fin y al cabo, son molinos, hachas, alisadores de cerámica, muy usados. Creemos que efectivamente nos está hablando de una aldea fortificada, como a Surso le gusta decir, protocastro. Soy más reticente a llamarlo protocastro, me parece todo lo invaden los castros aquí en Galicia. Una aldea fortificada de finales del bronce, hierro 1, como aparecen muchas y están estudiadas en el ámbito atlántico por Lorraine Campbell, Rachel Pope y el resto de la península.
Y nada, simplemente comentar que para esta campaña tenemos planteado ampliar ese sondeo 2 en 100 metros cuadrados, en una gran apertura en área de 10 por 10, y para confirmar o, por el contrario, refutar estas hipótesis que estamos planteando aquí, que tampoco me importará en un futuro dar marcha atrás y decir llevabais razón, pero para eso estamos aquí, para hablarlo. Y nada, comentar que hay unas piedras de pizarra en el centro de esta estructura que, bueno, podría tener algún tipo de simbolismo, ¿no? Que están fuera de su buzamiento natural, parecen antrópicas, y el área llegará hasta esa zona para conocer también la naturaleza de estas grandes lajas. Muchísimas gracias por vuestra atención. Presentado por, neste caso, por Francisco Alonso. Moitas grazas a todas e todos por estar aquí. A verdad que é un placer falar ante unha sala tan abarrotada sobre temas patrimoniais, sempre un gusto. O que vamos a presentar aquí son principalmente os resultados da última intervención que se realizou neste xacemento, que está no Concello de Lugo, nunha intervención realizada o ano pasado pola profesora Pilar Preto, coa que tamén contamos con Luís Cordeiro, e firmamos os tres esta comunicación. O Corro dos Mouros é unha roda situada na parroquia de Adai. Digamos que se nos situamos na cidade de Lugo, a cidade estaría nunha beira do río Miño e o Corro dos Mouros estaría na beira oeste do río. Está nun entorno privilexiado, dende o punto de vista patrimonial, como veremos, polo contexto, e situado aproximadamente a 1 kilómetro en línea recta con respecto un poquinho menos de 1 kilómetro do castro de Penarrubia, que é ese elemento que temos aquí abaixo e que pensamos que podría estar relacionado co propio Corro dos Mouros. Como dicía, a zona é unha zona privilexiada porque todos estes elementos que vemos aquí neste plano realizado por Pablo López, tamén aquí presente e parte do equipo de excavación, pois son elementos patrimoniais de diversa índole. Contamos con varios petroglifos, está o propio castro, diferentes elementos catalogados na zona que xa fan ver que este espazo non é aparentemente un espazo calquera. Adai é sobre todo coñecido por Penafita. Penafita é, esta estrutura que se ve aquí nesta imaxen é aparentemente unha cabana con os buratos de poste realizados directamente sobre granito, unha longhouse, e é un elemento que, a nivel patrimonial na cidade de Lugo pois ten bastante valor, a xente valora, percorre a parroquia en busca dela, van a visitalo, e, por todas as interpretacións que tamén supuxo no seu momento, ser tamén no seu momento interpretada como un posible santuario e demais, pero, non hai contextos arqueolóxicos para excavar, non hai estratigrafía por riba desta cabana e, aparentemente, cos paralelos o que implica, pois, eso, que estamos ante unha longhouse prehistórica e o Corro dos Mouros sitúase tamén a poucos centos de metros desta cabana, non? O elemento é visible, xa como se ve nas imaxes do bo americano. Hoxe en día, hai tempo, contaba cunha plantación de piñeiros en Ribadel, se puderon retirar e digamos que a roda en sí foi salvada e estaba libre polo menos de especies arbóreas, e gracias á colaboración da Comunidade de Montes de Adai, gracias ao financiamento da Universidade de Santiago, os grupos de investigación Copás, Síncrisis
e o CISPAC se pudo formular unha intervención arqueolóxica. Esta é a perspectiva que tiña dende fora en suño de 2003, a roda, e esta nos anos 80, antes da plantación de piñeiros, coa cidade de Lugo ao fondo. Vese como está situada en ladeira, de maneira inclinada, con pendente e, bueno, cun dominio visual hoxe en día non perceptible pola plantación, pero tamén bastante importante sobre a contorna, non? Como digo, bueno, o xacemento é moi recoñecido na cidade, sale cada X tempo, antes incluso da intervención arqueolóxica, en prensa, principalmente pola cabana de Penafita, e despois con este boom das rodas a nivel mediático, que veremos tamén coa intervención de Manuel Gago, pois ainda foi collendo máis pulos se cabe, as visitas á zona son constantes, non? O que tamén xera un problema patrimonial, porque, bueno, é tamén a Comunidade de Montes a encargada de xestionar o espazo e ven que teñen un continuo de visitas, de afeccións a veces ao seu propio monte, difíciles de xestionar e, bueno, que teñen aí un hándicap con isto que a veces as administracións non son quen de compensar ou de regular, non? O que tamén nos formula problemas a hora de establecer as excavacións, é dicir, bueno, vindes a excavar aquí, moi ben, colaboramos coa investigación, pero digamos que isto ainda vai a traer máis xente, máis pulo e hai unhas afeccións que deberían ser compensadas, non? O xacemento estaba catalogado como tamén un castro na ficha de catálogo do Pexón de Lugo. E, bueno, tendo en conta os diferentes contextos xa hoxe aquí expostos, as excavacións que se fixeran previamente e o contexto científico, pois se formulou o que estamos vendo a nivel de estrategia de excavación que é o común nestes casos. Unha trincheira de excavación seccionando parte do parapeto que tería este elemento e tamén unha boa parte no interior da superficie, digamos, disponible, non quería chamarlle habitacional para non entrar en interpretacións, non? Pero, vamos, da superficie interior do elemento e un pouquiño cara ao exterior para seccionar completamente o parapeto e intentar chegar ao seu foso. Bueno, a intervención foi definida, se fixo primeiro as tarefas de desbroce, este o interior do corro dos Mouros con esa pendente tan característica que, bueno, parece que unha vez desbrozado ten un aire medio de anfiteatro, non? Unha superficie, de feito, na última imaxe que veremos da ponencia, veremos a xente colocada en riba dela e, bueno, como esta inclinación tamén lle dá un carácter singular, non? E aí temos a área de excavación definida, neste caso no lateral sureste do xacemento, da roda, intentando comprender o parapeto, área interior e un posible foso no exterior, non? Foron documentadas 58 unidades estratigráficas e, bueno, unha superficie excavada aproximadamente dos 25 metros cadrados nesa sondaxe, non? Que nos atopamos? Pois nos atopamos unha arquitectura complexa nos resultados da excavación, nada máis seccionar ese parapeto no interior, na cara interior, se documentou este muro de pedra, de cachotería en seco, con unha estereotomía un pouquiño diferente, tal vez aos outros exemplos que estamos vendo aquí neste encontro. Son pedras máis miúdas, se parecen máis aos usos tradicionais que podría ter a pedra en seco no país hoxe en día, aos outros exemplos que estamos vendo, que tal vez se echan con pedras un poquinho máis grandes e un poquinho máis diferentes. E cara ao exterior, o parapeto estaba composto por un gran recheo de xabre granítico, completamente limpo, e ese xabre estaba escalonado, con dous chanzos, que, bueno, isto non deixa de ser unha sondaxe mínima, un pouco representativa de todo o conxunto, pero aparentemente cara ao exterior podería haber unhas zonas de paso nese parapeto, do cal non se documentou nesta zona un muro
muro exterior, o que non significa que non o poda haber noutros lugares, pero aquí únicamente o muro foi documentado cara ao interior, un muro de contención interior, non? Bueno, a pedra en seco é traballada dende moi antigo, temos exemplos do mundo talayótico ou exemplos moito máis antigos, pero digamos que nas proximidades o propio Castro de Penarrubia ten nas súas vivendas, nesta fotografía antigua dos anos 75, pois unha técnica tamén algo similar, pero bueno, digamos que é unha técnica que a nivel cronolóxico non nos aporta moito, porque, como dicía, os valados do xendía, como por exemplo este sobre unha mámoa no propio concello de Lugo, pois siguen tendo unhas características bastante similares. Aquí temos un detalle tamén da propia estrutura e do parapeto, que o curioso é que na súa zona superior, digamos que este muro que temos aquí estaría vencido, é dicir, originalmente vertical, estaba parcialmente vencido, cubrindo hoxendía o parapeto, pero que atopamos unha cantidade inxente, penso que se ve por aquí bastante ben, e aquí nesta zona e aquí, de cuarzos máis ou menos deste tamaño, completamente machacados, é dicir, moi ben traballados, seleccionados perfectamente e que ocupaban tanto aquí, aparentemente, máis ou menos in situ, a cuberta deste parapeto, como despois, de maneira inxente, tamén no interior. É certo que de maneira natural na contorna hai seixos, hai cuarzos, pero digamos que esta evidencia de traballo estaban todos completamente machacados e centrados na estrutura, pois tamén lle dá un gran valor e interpretamos que podería ter o parapeto esa cuberta de seixos miúdos para destacar a súa visibilidade dende exterior. Aquí unha imaxe da fotogrametría que se fixo da sondaxe completa. Bueno, aí temos a estrutura co muro, hai outras estruturas en planta que agora falaremos delas, e o parapeto co xabre en proceso de excavación. Vamos a ver. Esas estruturas que había en planta, pois a carón, o vemos nesta imaxen, a carón do muro interior atopamos unha gran lousa perfectamente horizontalizada nesa zona, definindo o que, bueno, tendo en conta tamén o reducido da excavación, estamos falando dun 1,5 metro de ancho, o que aparentemente parece ser un chan con unhas lousas e a carón dese muro que, bueno, parecía estar definindo un posible paseo de ronda a carón deste muro, non? Insisto, con todas as reservas que permite unha excavación de 1,5 metro. Pero a carón desta lousa apareceu unha cerámica in situ, con materiais que despois, bueno, con sedimento interior que despois pudo ser datado, como veremos, e no interior fogares e tamén chanzos perfectamente, bueno, cos calzos buratos de poste, cos calzos perfectamente definidos no seu interior, é dicir, xa tiñamos estruturas no interior da roda, non? E aquí unha imaxen do final da excavación, tamén co muro interior e os buratos de poste definidos na zona interior. A roda dos mouros conta cun 60 metros de diámetro e na superficie disponible interior uns 752 metros cuadrados. Todo o elemento son aproximadamente uns 2.000 metros cuadrados, pero digamos que a superficie interior son uns 35%, é o 35% de toda a roda. É dicir, que o 65% da roda é parapeto e foso. É dicir, hai un gran esforzo, unha inversión aquí de traballo moi grande, digamos, neste muro perimetral e tamén no foso que o delimita, que ese foso, bueno, parcialmente foi documentado aquí nesta zona, non completamente, pero parcialmente se definiu na sondaxe. Entón, teñemos foso, parapeto, muro e buratos de poste no interior, xunto con estruturas de combustión, etc.
Os materiais arqueolóxicos, bueno, o propio aparello traballado de cachotería, os propios seixos tamén machacados e, como tamén vimos noutros contextos similares, pois o pallabarro, non? O pallabarro tamén con ese entramado ou con evidencias de restos vexetais no seu interior. Bueno, como hai noutros exemplos dos castros da fachada cantábrica ou, digamos, que o pallabarro tamén ten unha cronoloxía moi amplia, xacementos calcolíticos, bronce, idade do ferro, etc. A nivel de materiais, o rexistro nunha sondaxe moi pequena foi riquísimo, a verdade, estamos falando de 1233 rexistros, 622 fragmentos cerámicos, 100 elementos líticos, pallabarro, etc. O 50% do rexistro son cerámicas, que principalmente son recipientes globulares, de tipo furna, olas e demais, e, bueno, con alisados e pastas toscas, decoracións bastante escasas, sobre todo incisas, algunha plástica, algunha impresa, e, bueno, é un conxunto similar a outras cerámicas que se poden atopar na contorna, como veremos. Bueno, aquí tedes un exemplo das mesmas, pero, bueno, sí que algunha decoración con eses cordóns con incisións, os entramados con estas líneas incisas, a decoración plástica aplicada directamente sobre as pezas. Aquí o modelo da ola atopada in situ. E agora as que salen aquí no lado esquerdo son cerámicas localizadas no castro de Penarrubia, o que falábamos ao principio de que está menos dun kilómetro, e, bueno, hai grandes paralelismos entre os dous conxuntos, isto con perspectiva xa de interpretación. A nivel de lítica, pois tamén saliu algunha tapadeira, como esa que vemos aquí, esta de aquí, algún pequeno fragmento sobre todo pezas vinculadas ao afiado e á moenda, e despois tamén cuestións que vimos sobre todo en coeses, esas pezas, estas rodelas de esteatita, eses discos e demais, que, bueno, tamén contan con outros paralelos en Ventoxiños e en outros xacementos, non? Foron retiradas mostras de todo tipo, mostras puntuais, columnas estratigráficas, etc., que están ahora mismo en análise. Unhas 51 mostras foron tomadas e tamén se practicaron datacións. Foron datado o interior, un sedimento procedente do interior da ola que víamos in situ, e tamén uns carbóns procedentes do lume, da fogueira da que falábamos, que está pretiño do muro. E, nada, a nivel de resultados cronolóxicos, o interior desa ola aporta unha datación entre o século XIII e o XI antes de Cristo, e a fogueira entre o século X e o IX antes de Cristo. Por tanto, bueno, nos estamos a mover nunha cronoloxía coherente co resto de círculos que estamos a ver hoxe en día aquí nas xornadas. Ahora veremos a interpretación un poquinho xa de todo o conxunto na seguinte ponencia. E aquí, na dereita, unha interpretación cos resultados dunha única sondaxe e relativamente pequena do proceso de formación desta roda, pero, insisto, conforme se abra máis, pois seguramente esta interpretación cambiará, non? Se interpreta que, bueno, primeiro foi construído ese muro, tal vez de maneira coetánea, indo aportando xa o xabre que iría conformando o parapeto, no cal se practican eses chanzos de paso por riba del, se conforma xa inicialmente o foso, e, bueno, e despois os procesos de, bueno, as estruturas interiores con buratos de poste e leños e madeira conformando cabanas, e despois xa os procesos de abandono, non? E xa con isto, a imaxe que falábamos de que parece isto, bueno, pois é un lugar cunha orientación e cunha disposición moi curiosa. Isto é unha visita que tuvemos durante as excavacións. Agradecer poder participar neste encontro, e a semana que ven, o luns, estamos comenzando a ampliación tamén das sondaxes, e estades todas convidadas e convidados a visitarnos ali en Lugo, en Adai. Estaremos 2 semanas e media. Moitas grazas.
As dúas seguintes son de metodoloxía, basicamente. Será presentada por Luis Cordeiro unha aproximación ás rodas desde unha perspectiva territorial. Bueno, vamos a ser breves, vamos a ir a toda máquina, que o tempo é limitado. Bueno, esta ponencia, bueno, vamos pasar do concreto un pouco xeral, así, de maneira, vamos a ir breve. Supón un traballo iniciado no 2016, no cal nos embarcamos, bueno, Pablo, que por desgracia xa non está presente entre nós, Pilar e eu. E, bueno, fomos facendo o que foi unha especie de inventario, a partir dese inventario, bueno, vamos intentando establecer unha serie de patróns que permitan identificar o que son estes tipos de xacementos, non? Así rapidamente, bueno, vamos a empezar por como se crearon as bases da investigación para pasar a que foi a elaboración do inventario, coas fontes, unha serie de resultados vinculados ao que é o territorio, despois un rasgo xa vinculados ao que é o propio xacemento, o tipo de xacemento, e despois, bueno, cara á comprensión destes sitios, bueno, que é o que sabemos, o que nos queda por saber, e sobre todo tamén como incorporar un marco xeral europeo. Bueno, como dixen, bueno, o punto de partida é o século XXI, no cal temos unhas bases idóneas para que xurdan este tipo de xacementos. Por unha parte, as excavacións de urxencia, que das que falaron aquí da Roda e Ventosiños, e, por outra parte, vamos ter, fundamentalmente, xa non é só as ferramentas digitais, é ter unha disponibilidade, unha accesibilidade, unha democratización das mesmas, non? As excavacións de urxencia, pouco vou falar, bueno, temos no ano 2006 a Roda, na cal vou salientar aquí en vermello, saliento tres elementos, por unha parte, é iso mesmo, que xurde unha nova tipoloxía de xacemento, e, pois, por similitudes formais, bueno, vincúlase cos enxes, isto vai ter moito recorrido, vamos ver a nivel popular, como na prensa falase dos enxes galegos, e, bueno, está vinculado, bueno, vincúlase moito das illas británicas. Depois temos que ter en conta que temos que metelo nun contexto, evidentemente, galego, non? Ventosiños tamén, pouco vou falar, bueno, funcionalidade ritual que dá, como falou Diego, unha cronoloxía, pero o interesante deste xacemento é a aparición de estruturas na parte exterior do anel, e, por outra parte, hasta o momento, o único xacemento que conta con publicacións científicas. Temos, entón, con estes dous xacementos, digamos, unha base formal que nos vai permitir, por unha parte, ir mirando un inventario de xacementos, pero, por outra parte, tamén nos vai servir para revisar unha serie de intervencións no pasado. Destaco, por unha parte, a de Montebuxel. Montebuxel, realizada nos anos 90, ten unha publicación propia, vinculado ao que é o gasoduto, bueno, rexistro dun gran poboado, tal como pon aquí, do bronce final, no cal se comentan foses de almacenamento de gran tamaño, as datacións, vemos aquí como do bronce, vinculadas no bronce, non? A partir dunha prospección arqueolóxica, mediante a visualización do que é o Lídar, identificouse o que é un recinto circular. Que quero deixar claro con isto? Pois, por unha parte, que como gran parte destes círculos non serían identificados sin as novas tecnoloxías. Este xacemento en concreto foi o punto das coordenadas no cal estaba o círculo, que se veía moi claramente no Lídar, que o vemos, víase claramente, foi a campo, prácticamente non se veía nada. Nunhas condicións normais de prospección, de fai anos, non sería visto. Só se vía aquí, co que ven o jalón, unha pequena elevación do que sería o parapeto, duns 40 centímetros como moito, e un posible foso. E vemos que por moi pouco, non afectou a excavación, que foi unha pena tamén. Pasamos, bueno, non vou falar moito despois ao segundo punto do que falaba, no cal se dan as condicións, as bases, as ferramentas digitais, a erupción delas na arqueoloxía, pero sobre todo a súa disponibilidade e accesibilidade. Cito aquí, vamos, pero estas ferramentas tamén son combinadas e tamén hai unha parte importante que tamén debe contrastarse en campo, non? Cal se vai mostrar máis fiable estas ferramentas? Pois vai ser, evidentemente, vai ser o Lídar. Por unha parte, vai ser fronte a outra ferramenta moi usada, como é o das imaxes satelitales, pois o Lídar vai se mostrar moito máis efectivo, non? Aquí, bueno, poño un dato, que o 70% das rodas que temos no inventariadas, a percepción é prácticamente nula a través da ortofoto, tanto das series do SIGPAC como do PENOA, como do vuelo do 56,
E, por outra parte, esa dificultade ven dada por unha parte por o parapeto, bueno, o elemento máis visible que o parapeto, que mostra unha alta accesibilidade en moitos dos casos, e, por outra parte, a alta accesibilidade que ten as actividades antrópicas. Fundamentalmente vai ser a forestal. Aquí, bueno, poño un dato, no cal o 68% das rodas situadas en plantacións forestais, principalmente eucalipto e piñeiro, teñen unha visibilidade que podemos calificar no LIDAR como mala e regular, fronte a un 10% de visibilidade regular mala nas rodas situadas en zonas de bosque autóctono. Aquí teño varios exemplos da visibilidade. Por unha parte, bueno, a furada en Castroverde, vemos como no LIDAR percíbese, no BO do 56 aquí percíbese bastante ben, na ortofoto actual mal, digamos, aquí al do Sende en Paradela vese perfectamente no LIDAR, no BO americano, bueno, son unha combinación apenas se intúe, e na ortofoto actual vese aquí o que é o manchón, pero vese gracias ao que é o LIDAR, non? E aquí en lastres en Samos, pois vemos o exemplo no 56 vese perfectamente, no LIDAR vese perfectamente, e en ortofoto, pois, hai que intuílo a partir das outras fontes, non? A partir destas bases, creamos o que é un inventario. Xa temos un elemento, bueno, temos un esquema formal e, por unha parte, bueno, temos unhas fontes. Aquí as divido en diferentes aspectos. Por unha parte, saltamos en primer lugar as que son referencias aportadas por persoas ou institucións vinculadas coa actividade arqueolóxica, que foron unha gran parte delas. E aquí, desde aquí, quero dar as gracias, por unha parte, a Manuel Gago, que está aquí, pero tamén a Manuel Miranda de Mariña Patrimonio, que facilitou desinteresadamente, facilitaron moitas referencias. Xunto a elo, temos noticias de prensa, descubrimento de novas rodas, podemos, bueno, aquí destaco, por exemplo, de Forcarei e Mouteiras, que saiu en prensa, e despois xa están o que é a revisión, bueno, o que son os inventarios oficiais. Por unha parte, cando temos acceso a algunhas das fichas do Catálogo Arqueolóxico da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, aquí teño, por exemplo, o que é a ficha de Castrullos, e despois temos o que son as fichas de inventario arqueolóxico e plans xerais, e o plan básico autonómico, pode ser automático, que, bueno, temos a gran sorte que xa ter unha disponibilidade dele a partir que podemos velo dende a casa, digamos, non? Aquí temos exemplos de fichas. Bueno, isto é xa datos derivados de intervencións arqueolóxicas. Pois aquí son, por exemplo, as prospeccións, algunhas nas cales levamos a cabo, se poden identificar rodas, como, por exemplo, o Outeiro Redondo en Castelo de Miño. Aquí teño, bueno, que se foi a ficha do Peixón, e despois unha foto que aquí se ve perfectamente nesta foto. Teño aquí o retorno. Aquí se ve este xacemento, a pesar de verse perfectamente no BO do 56, tamén vais a campo, é difícil de percibir, vese un parapeto de apenas 30 centímetros, está moi arrasado, pero no BO do 56 e no LIDAR verse perfectamente. Outro dos xacementos é o de Lombo do Cargadoiro en Piñor, que sí que foi identificado mediante o LIDAR, e en campo se pode ver como se pode ver un parapeto ou muralla de un 20 aproximadamente, e como vai tendo do que falaremos despois dun emprazamento tipo que é con un buzamento cunha inclinación así bastante pronunciada, non? Xunto a elo, fontes bibliográficas, bueno, xa temos Ventosiños, vais publicacións que fixemos nós, e aquí sinalo tamén, destaco que a tese de Luis Francisco de Terrarqueos, na cal xa menciona como uns xacementos fora de castros ou castros raros, os menciona a súa tese sobre todo da zona sur da provincia de Lugo, non? E xunto a elo, memorias inéditas, aquí moitos dos ponentes que nos facilitaron a información, e, bueno, hasta o momento temos aquí, son 8 xacementos que foron obxecto de intervención arqueolóxica e que nos van ofrecendo cada vez máis información relativa a eles, non? Os resultados, pois, bueno, ata o momento temos 50 identificados, evidentemente o inventario está aberto, sabemos que aínda non se incorporaron, pero, por exemplo, no Barbanza, Xulián Bustel nos sinalou algún, en Rois, e sabemos que aí pode haber moitos máis. Donde está a concentración? Vese claramente, alta concentración, vese na zona das chairas e fosas lucenses, e unha zona costeira. Tamén hai que, bueno, como un elemento crítico tamén, hai unha alta concentración en Lugo tamén, os catalogadores nos pasaron, prácticamente sondearon esa parte, miraron esa parte, sobre todo Mariña Patrimonio, Manuel Gago tamén estuvo indagando tamén, despois está a tese de Luis Francisco, que tamén nos ofrece varios sitios dali, pero, bueno, hai
como unha disposición na cal parece que está unha certa vinculación co que é o curso principalmente do que é o Miño-Sil, que actúa parece como un eixo de vertebrador, e despois os da costa, destacando fundamentalmente o que é a zona da rasa costeira lucense. A partir deste inventario, vamos establecendo que son unha serie de patróns de emplazamento, que xa estuvemos falando deles, pero, vese que están fundamentalmente, non todos, pero a gran maioría, están nunhas zonas intermedias, entre montaña e val, ladeiras próximas a rupturas de pendente, e como falou Helena, vese que está aí volcado, unha topografía a pesar de, por exemplo, como a roda, verse unha preparación interna, presenta unha certa inclinación, un buzamento, parece estar emborcados hacia unha orientación determinada. Neste aspecto, estamos elaborando así ao mellor mapas de orientación, saber que si poden dar algo, pero difícil. E despois, na altitude, entre o 60% estamos fundamentalmente no que é a zona na chaira lucense, o 60% sitúan entre 400 e 700 metros. Si ben temos rodas que están por debaixo dos 200 metros, principalmente as costeiras, na rasa costeira, e hai algunhas que están por altitudes superiores aos 800 metros. En canto a visibilidade, é complexo establecer un patrón conxunto, pero, vese que son visibilidades intermitentes nas cales se combina curta e longa distancia e, en algúns casos, parecen estar certamente orientados ou con unha visibilidade afectan fundamentalmente a veces a castros, non? Temos aquí varios exemplos, por exemplo, lavandeiras, vemos o que é o tipo de visibilidade, aquí, por exemplo, no cal se vai combinando que é curta e longa, están orientados hacia unha orientación, en casi todos os casos, non soe ser unha visibilidade dos 360 grados, e despois, temos aquí un corte que non se ve moi ben, pero vemos como están situados nunha ladeira previa ao que é o val, non? Outro caso, por exemplo, o Corro dos Mouros, tamén vemos esas visibilidades que non son completas, como van combinando, non? E aquí vemos, por exemplo, como están así vinculados nestes puntos negros, vese que hai unha visibilidade cara aos túmulos, e ben falamos ao mellor de datacións moi diferentes, pero tamén está afectado por castros, pero é unha cousa aínda na cal temos que darlle moitas voltas a isto, non? É a visibilidade. Aquí temos os Corros dos Mouros, vemos aquí outra vez os campos de visibilidade, e despois castrullos, que tamén xa ensinou aí o compañeiro Breogán, non? Facemos tamén o que é a situación territorio, pois tamén nos permite facer, gracias a eso mismo emborcado de datos fundamentalmente do PBA, e máis inventarios, completando con inventarios propios, pois unha serie de contextos. Aquí vinculo, por exemplo, uns contextos arqueolóxicos inmediatos nun radio de 500 metros, pois falo, 50% dos casos non teñen documentado ningún xacemento, pero nun rango de 2 kilómetros a porcentaxe baixa considerablemente a un 6% de casos que non teñen contextos arqueolóxicos inmediatos. Que tipo de xacementos? Pois hai varios casos próximos a castros, uns 8 exemplos, no radio de 500 metros, que decir, despois en 2 kilómetros xa se amplía moito máis. 14 casos nos que hai mámoas, vimos o caso de Outeiro Grande, aquí puxen 7, penso máis. Están moi próximos a campos de mámoas, pero tamén está Ventosiños, a revolta en Cospeito. En 5 casos temos a presencia de gravados e outro tipo de xacementos, a Longhouse de Corro dos Mouros que falou aí Fran. E despois temos, que é moi interesante, a existencia de varios casos de parellas de rodas, unha próxima a outras. Mourisca 1 e Mourisca 2 en Cervo, Castriño 1 e 2, se ven para 2 en Pantón hai que darlle tamén, pode ser algo dubidoso, e Vilagoiz 1 e 2 en Ribadeo. Son rodas que están unhas próximas a outras. Aquí puxen, o exemplo de rodas próximas a castros, temos dende Torrevella a Carballo, Alto Pereiro Baralla, Monte Cornado Arzúa e a Rodeliña Cartelle, que sería moi interesante, sería, sempre interesante intervir nas rodas, pero evidentemente facer unha intervención conxunta entre castro e roda, xa sería a leche, non? Despois, xa pasamos ao que é a caracterización do propio xacemento, e, o esquema máis común é o de un xacemento de forma circular oval, definido ou delimitado por un parapeto, muralla, e un foso perimetral. Nalgúns casos, a partir do que é o
o líder, podemos constatar, parece ou semella que, hasta que non se escape, evidentemente non sabrá, pero se constata incluso que podría haber un foso interior. Sinalo aquí a roda do Castro Noincio por ser un xacemento moi particular, porque se observa, bueno, parece que se observa claramente que hai dous parapetos e parece ter así bastante interés e parece seguir o que é o esquema das rodas. Despois, rasgos formais, como falei, hai unha tendencia circular, o 70%, pero e ovalada, así medio deformada, e despois en tamaños temos dende moi pequenos, como é Monte Buxel, con uns 32 metros de diámetro aproximadamente, hasta moi grandes, Outeiro Grande con 120 metros. Polo xeral, bueno, o intervalo 70% dos yacementos están entre un arco de dimensións entre 46 e 74 metros, son a gran maioría. Aquí temos, bueno, que é unha distribución por tamaños, que vemos, bueno, grandes, non son moitos e pequenos tampouco. E despois pasamos ao que son as arquitecturas, que xa adiantamos bastante con cada unha das ponencias. Falamos primeiro das que son estruturas perimetrais, parapeto, bueno, técnica, veuse moi ben aí en Corro dos Mouros, técnica en pedra seca, material soe ser o que ten disponible, de granito, o seixo puntualmente, como ocorría en castrullos na base do parapeto, ou como ocorre tamén en Corro dos Mouros, xisto. Facemos, bueno, dous modelos de tipo de parapeto, que van dende dous muros paralelos cun alma interior, ben seña de cascallo como castrullos. Menciono moito castrullos ou Corro dos Mouros porque estiven ali traballando, tuve a sorte de estar ali. E despois muro de contención con xabre como Corro dos Mouros. Despois, bueno, o elemento do seixo de Corro dos Mouros pode dar a pensar nunha posible, o mellor, ou pola cantidade que apareceu dunha posible coiraza de seixo que pudera cubrir ese xabre. Despois, estes parapetos poden ter vinculados a outro tipo de construccións, como unha berma, como ocurriu na roda, ou un paso, como ocurre tamén no Corro dos Mouros. En canto aos foxos, identificamos base en U, base en V e incluso con doble chanzo. Estruturas internas, pois falamos de... é un resumen, máis ou menos, do que se foi falando, os restos de actividades funerarias, fosas, actividade ritual. Cito dos menires, falase para a roda dun pedras deitadas posiblemente fincadas, pero tamén en Vilarello, que posiblemente pode ter esa función. E, pois, bueno, que poño aquí estruturas multicontextos, fosas, buratos, poste, fogueiras. E despois, casos únicos de estruturas exteriores, incluímos Monte Buxel, pois falamos do que comentou o Diego, de empalizadas, fondos de cabanas, fosos de diversa funcionalidade, fogueiras, etc. Materiais non me quero meter moito, porque, como dixo Breogán, que falen os ceramólogos, pero falamos de cerámicas, bueno, o que se foi falando tamén, tipos furna, ola, globulares, apariencia vasta, decoración prácticamente escasísima. E elíticos, equipos de moenda, pero sobre todo, bueno, quero sinalar fundamentalmente como se vai repetindo a aparición destes discos de pedra perforados, non? Que aínda non sabemos ben cal pode ser a funcionalidade, pero se vai repetindo en varias das rodas. Datación xa adiantamos, bueno, vai habendo unha certa coherencia, algunhas se sai, pero, bueno, parece que se vinculan fundamentalmente no que é o uso, ocupación, broce final, pero despois vemos que hai tamén que se vai repetindo como hai un momento de abandono que se pode meter na idade do ferro. Por iso tamén falo desa vinculación, bueno, sinalei, destaquei aí a presencia de rodas próximas a castros, que pode haber, non sería para nada fora de lugar que puderan estar vinculados, que houbera ainda unha utilización das rodas durante esa fase, non? Despois, bueno, aquí sinalo unha serie de cousas que xa temos, vamos, máis ou menos concretas, bueno, xa non confirmadas, pero casi confirmadas, que é a morfoloxía, como temos estruturas fora do exterior do anel, unha cultura material moi similar entre os diferentes registros, hai un patrón de asentamento, e depois, bueno, paralelos formais nas illas británicas, falo aquí, bueno, por similitudes os Enges e Ringworth amosan esa vinculación formal. E as cronoloxías tamén van mostrando unha coherencia. Que nos queda pendente? Pois é o debate de Protocastro, os recintos cerimoniais, bueno,
a medida que vaya, non me quero mollar, vai indo avanzando e vai seguir vendo o que poden ser. O que sí me parece interesante, que queda tamén por pendente por saber, aquí, bueno, falo do como vinculan un lugar funerario, por exemplo, Mentosiños, Vilarello sería o elemento contraposto, non? Pero, despois, bueno, nun contexto europeo, pois, temos exemplos formais, bueno, paralelos formais e semellantes, falamos todo o rato dos Senges, tamén dos Ringworks, e, bueno, aquí falo de Europa continental, a mellor aquí me pasei un pouco de frenada, falando dos séculos de bronce, isto foi un eu, non foi Pilar, foi un eu, o ronde de closures neolíticos, bueno, foi fruto da emoción e quise meter isto, pero, bueno, podedesme dar por donde querades, que, bueno. E queda, eso, como inserir o que son, evidentemente, non falamos dunha realidade pechada, a realidade galega, nunca debemos falar como unha realidade pechada, debemos falala aberta. E, ao mellor, non tanto mirar as illas británicas, pero tamén mirar tanto o que é a Europa continental e como estes xacementos, ao mellor, poden estar metidos neses niveles de cambios producidos no que é o bronce, tanto na introducción de ritos de incineración en fosas, na introducción dos campos de furnas, vemos que se vai repetindo elementos como isobal pobre, escaso, e incluso nun proceso de fortificación dos poboados. E nada, foi moi rápido, o tempo é o que é, pero moitas gracias a todos. Bueno, imos bastante ben de tempo, penso eu. Entón, queda a última exposición xa, antes de... Eu penso que dará tempo a facer algunha pregunta antes de ir a comer. Onde está? Cale? Se llama López. Ah, sí. Bueno, Pablo López e Guadalupe Castro nos van a falar dunha paisaxe prehistórica luesa. Bueno, buenas tardes. Parece ser que todo el mundo quiere que hablemos de cerámica, las tramólogas, pero hoy no. Hoy Pablo y yo os venimos a hablar de un pequeño proyecto que llevamos a cabo en Lugo, bastante similar a lo que está haciendo Lucho para toda Galicia. Bueno, esto surge de la elaboración del trabajo de fin de máster de Pablo, en donde planteamos cómo poder reconstruir parcialmente, obviamente, ¿no?, el paisaje prehistórico de un territorio específico que es el concello de Lugo, que él lo conoce muy bien. Bueno, para quien no lo conozca muy bien, es un concello interior bastante amplio en extensión, que está rodeado por 3 macizos y que en su medio tiene una planicie por donde discurre el río Miño. Los 3 macizos. Arqueológicamente hablando, es también bastante fértil, aunque es muy extenso, podía ser más fértil. Y contaba en el momento en el que nosotros hicimos la prospección con 203 yacimientos catalogados. Generalmente eran mamuas, pero también contábamos en ese momento con 3 rodas. Y después de esta pequeña introducción ya vamos a contaros un poco la metodología que planteamos para realizar un mejor reconocimiento de la paisaje prehistórica lucense. Lo primero que hicimos, que hizo Pablo, básicamente, fue recopilar todos los indicios de sitios catalogados que existían. Utilizamos, en general, la información del PBA, que está en abierto, del Plan Básico Autonómico, pero también ciertas publicaciones que hay sobre el terreno y referencias orales, sobre todo que nos pasó Bryce, nuestro compañero Bryce, y noticias de prensa. Bueno, con todo este background arqueológico, luego pasamos a generar los productos GIS que nos servirían para realizar una prospección telemática inicial del terreno. Básicamente son datos que se encuentran en abierto tanto en el portal geográfico de la Xunta de Galicia como en el portal de datos geográficos del Centro Nacional de Información Geográfica. Y
En realidad solo son como fotos históricas, las fotos del vuelo americano, fotografías satelitales, ortofotos, las del PNOA y tal, y luego las coberturas LIDAR que nosotros procesamos para generar diferentes modelos digitales del terreno con diferentes filtros también para poder visualizar mejor la orografía, ¿no? Luego saldrán un montón de imágenes de esto, así que no me voy a detener en ello. Y con todo esto ya, con todo el background arqueológico que existía y con todos los productos cartográficos que generamos, Pablo hizo un ingente trabajo barriendo toda la superficie del concello de Lugo para identificar irregularidades en el terreno que se pudieran identificar con indicios de que existían yacimientos arqueológicos. Los resultados fueron bastante increíbles porque documentamos 730 indicios de posibles cosas nuevas en el concello de Lugo. Mayoritariamente fueron identificadas a través del LIDAR, pero también es verdad que una gran cantidad fueron identificadas en fotografía aérea. 50 de ellas fueron identificadas por fotografía aérea. Luego, después de esta prospección telemática, digamos, ¿no?, lo que hicimos fue comprobar la fiabilidad del LIDAR y de la prospección telemática en campo. Entonces, planteamos unas salidas de campo que sumaron aproximadamente 20 horas de trabajo, fueron pocas y relajadas, y fuimos a visitar 40 sitios en donde probablemente hubiera un yacimiento arqueológico. De estos 40 sitios, 20 eran nuevos yacimientos arqueológicos que al final catalogamos. Y ahora os dejo con mi compañero Pablo, que os va a hablar más de los nuevos sitios que identificamos, especialmente de las rodas. Bueno, pois para adaptarnos a este contexto, fundamentalmente, ímonos centrar nos recintos circulares, bueno, de morfoloxía circular, non exactamente rodas, como veremos a continuación, e imos falar, pois, particularmente de 4 delas. A primeira delas sería este círculo, a capela, denominado así por situarse nos montes da capela, e que foi descoberto originalmente a partir dos datos LIDAR, que, como se pode ver, vese un tanto amorfo, porque máis ben os puntos que detecta, máis que a orografía, é un campo de millo, que, por outra banda, neste caso, é o que posibilita que sea moito mellor perceptible en fotografía aérea. Este lugar, a raíz da imaxe, prospectámola como unha gran roda duns 100 metros de diámetro que contaría cun foso que se ve moi claramente e un parapeto, como xa vimos noutros casos tamén, con infraestructura pública en riba del, e fundamentalmente sitúase nun punto de ruptura de pendiente cunha visibilidade moi reducida no seu entorno que se limita únicamente, con práctica totalidade, cara ás ladeiras do seu entorno. Nesta imaxe vemos unha das características deste tipo de xacementos, de todos os que imos contar a continuación, que tamén se foi vendo ao longo desta mañá, que é a nula percepción sobre o terreo destes xacementos. Este, en concreto, conta cun parapeto que chega a elevar sobre 1 metro, máis ou menos, nas partes máis elevadas, e ainda se o fai cunha pendiente moi dilatada, o que fai que sea moi complicado ser consciente de que estás dentro de un xacemento, incluso no propio campo no que se sitúa. E, como podes ver na imaxe, no momento no que prospectamos, tampouco foi un momento idílico para a observación de ningún xacemento arqueolóxico nese sitio, e a cousa cambia un pouco, certamente, a raíz da publicación de novas ortofotos, que cada vez aportan máis información, e aquí vemos como nesta realizada en agosto de 2023, a tempo despois de realizar a campaña, como se define moito mellor o xacemento, especialmente os fosos e o parapeto, e incluso se pode chegar a apreciar unha posible entrada. E, o que é máis destacable, pódense chegar a apreciar estructuras externas que, en comparación con outras fotografías, poden indicar a presencia de algún parapeto ou de algún foso adicional, pero, bueno, é moi complicado esta parte porque non se ve moi evidente. E isto tamén pode variar un pouco a interpretación do que é este xacemento, pero tampouco sería descabellado toparnos cunha roda con estruturas externas, como vimos, por exemplo, no caso de Ventosiños. Este xa sería outro dos xacementos, xa no concello de Friol, non en Lugo, que foi descoberto a partir do LIDAR, porque en fotografía aérea é prácticamente imperceptible, únicamente se pode intuir quizáis algún foso, que non queda nada claro. Como podes ver, a mellor forma de visibilizar este xacemento é a partir dos modelos digitais, tanto do LIDAR como do modelo que obtivemos a partir do dron. E a visibilidade, a verdade, que é relativamente similar ao caso anterior,
se ve un emprazamento ligeiramente distinto, posto que se atopa nun punto un tanto máis baixo da ladeira. Aquí vemos como se ve dentro do interior dese cemento, que dá a sensación dunha certa concavidade, inda que é moi complicado de percibir. Aquí tedes un exemplo da utilidade de aplicar iluminación artificial para a visualización deste tipo de xacementos. E este outro recinto, que se atopa relativamente cercano ao anterior, ainda que xa ten unha forma un tanto máis amorfa. E chega aos 80 metros de diámetro, na súa parte máis longa, de longitude máis que diámetro. É un emprazamento tamén remarcadamente diferente, posto que se atopa nun punto moito máis baixo, e o que é máis destacable é que a zona na que se sitúa parece ser unha ruta de paso delimitada pola zona na que se cruzan tanto o macizo de Guntín cara ao leste, como o Monte de Costa no que se sitúa na ladeira deste xacemento. E, como podes observar, tamén a visibilidade en campo del é relativamente mínima. Esta visibilidade do norte, que é o punto no que máis se eleva, apenas chega a uns 50 centímetros de elevación. Este xa sería o último dos 4. Este xa é marcadamente distinto aos anteriores, posto que este en Lídar é totalmente inobservable, posto que non ten prácticamente elevación particular alguna. Únicamente se detecta a partir do cruce de fotografías aéreas, particularmente a 2020, que é na que mellor se observa. E nesta observamos un recinto máis ou menos circular duns 50 metros de diámetro que ten anexo polo leste unha estructura semicircular duns 30 metros. O emprazamento del é moi significativo, non ten nada que ver cos anteriores tampouco, porque se sitúa nun outeiro, no alto do outeiro, xunto ao río Miño, e o estudio de visibilidade evidencia que se focaliza fundamentalmente cara as chairas tanto do Concello de Corou como do Láncara, que se sitúan ao outro lado do río Miño. Aquí, novamente, en campo non se observa nada, e unha cousa que nos sorprendeu visitar este xacemento é a presencia de abundante material en superficie. Fundamentalmente, moitos cachotes de pedra, nun dos prados, o outro estaba pelado, cousas da agricultura moderna. Fundamentalmente tamén, tendo en conta o punto elevado no que se sitúa, moitos cantos rodados e tamén bastantes fragmentos cerámicos, como ese posible fosaiola que atopamos aí e ese fragmento de un muiño barquiforme. Xa máis brevemente, para intentar cortar, imos ver os túmulos, que localizamos un total de 14 novos, distribuídos un total de 7 conxuntos, algúns deles xa previamente recoñecidos, aos que incorporamos algún máis. Derivan un novo total de 135 para o Concello, que creo que xa creceu neste momento. Aquí temos un exemplo de como se evidencia en teledetección. Algúns son moi evidentes, pero noutros casos é máis complicado. Aquí, un pouco o contraste de velos a través do ordenador e o que é velos en campo. E aquí, algún caso que evidencia tamén a utilidade de empregar modelos digitais para a prospección deste tipo de xacementos, como este caso no que temos ata 9 indicios, o cual podría ser unha gran necrópolis para o contexto, pero que nos foi totalmente inaccesible, pese a que intentamos por varios puntos e en varios momentos, non chegamos a ningún destes puntos, polo tal quedou sin comprobar a existencia de ningún túmulo nesta zona. E, por outra banda, tampouco quedou exenta de erros a metodoloxía, por exemplo, os da esquerda acabaron por ser un afloramento rochoso, e a dereita simplemente eran datos LIDAR que estaban mal filtrados e daban un indicio que realmente non era nada. E xa para rematar con estes exemplos, poñemos este dun lugar histórico, dos múltiples que encontramos, que se sitúa no alto do Monte de Penarrubia, xunto ao castro que vimos anteriormente, que é un gran recinto duns 150 metros de longitude, no que nesta zona atopamos restos de algún muro e abundantes derrubos que non podemos definir con claridade, posto que a vegetación tampouco non lo permitía. Bueno, y ahora me toca a mí otra vez y voy a pasar un poco a discutir los datos. Queríamos dividir la discusión entre una valoración metodológica y luego una valoración más centrada en los recintos circulares que hemos encontrado, ¿no? Bueno, la valoración de la metodología en un primer momento parece positiva, puesto que el Concello de Lugo es muy grande y patearlo parece una cosa inconmensurable, ¿no? Además, hay dos problemáticas diferentes en las cuales nos ha ayudado bastante hacer esta prospección telemática antes de salir a campo. La primera es, obviamente, los recintos circulares y las rodas,
que en particular los que nosotros vimos en campo eran verdaderamente inapreciables porque no conservan, digamos, los parapetos que hemos visto toda la mañana, que son característicos de este tipo de sitios. Y luego, otra de las problemáticas es que existen, como veíamos en los resultados, existen sitios que verdaderamente, si estamos delante de ellos en campo, sí son visibles. Quiero decir, esta mamua, que es un nuevo hachado nuestro, sí que es visible en campo. Lo que pasa es que, en particular, las mamuas que visitamos o estaban muy alejadas de vías de comunicación, o estaban detrás de un montón de maleza, o estaban muy alejadas de otras concentraciones de yacimientos, por lo cual, a priori, no parecen un lugar potencialmente prospectable, digamos, ¿no? Si tienes que hacer una selección, pues estos lugares quedarían fuera de la selección. Pero también es verdad que la metodología tiene unos puntos negativos. El primero y el más evidente es que se multiplica el tiempo de trabajo. Hay un tiempo de trabajo en gabinete que tú pues lo echas prospectando, pero desde el ordenador. Y luego, el otro punto, entre comillas, negativo, es que necesitas un conocimiento experto para manejar todo este tipo de datos y ser ágil prospectando, guardar la información en una base de datos de forma ordenada, etcétera, etcétera, etcétera. Y ya pasando a la discusión de los datos más arqueológicos que hemos recuperado, nos vamos a centrar en las rodas. Bueno, lo que hemos visto es que efectivamente, como bien decía Julián, creo, hemos encontrado muchos tipos de rodas diferentes. Aquí también se muestran las que ya estaban catalogadas, el Círculo de Brea o Castrillón y Ventosiños. Hemos encontrado diferentes plantas con foso, sin foso y otros sitios que son susceptibles de no ser rodas, como el Círculo de Cima de Vila, ¿no? Además de esto, si nos fijamos en el mapa que ponemos ahí, todos estos monumentos que hemos clasificado como rodas presentan una ubicación bastante coherente, están bastante altos, aunque diferencian bastante bien distintos emplazamientos, y todos están enmarcando lo que vendría a ser el Valle del Miño, rodeando ese cauce fluvial. Las visibilidades, como antes dijo Pablo, son diversas, pero bueno, sí que es verdad que hacen un círculo al río, básicamente. Y nada, como conclusión, y ya para dejar espacio al debate, nos gustaría puntualizar dos cosas. La primera es que sí que creemos que es interesante aplicar este tipo de metodologías en proyectos que estén centrados en la identificación, catalogación y protección del patrimonio arqueológico, sea cual sea. Específicamente el patrimonio arqueológico prehistórico a veces se hace difícil de ver en campo, por lo tanto creemos que es bastante interesante. Y luego también, a un nivel más arqueológico, nos parece que si se quiere explorar la construcción del paisaje en las diferentes épocas pretéritas en donde vivieron humanos en la Tierra, es muy interesante intentar identificar el mayor número de indicios o vestigios arquitectónicos y materiales de un territorio, y por tanto la prospección y la teleprospección es una herramienta muy útil para esto. Y nada más. Muchas gracias. Bueno, creo que esta mañana ha sido espectacular en cuanto a información aportada por todo o mundo en relación cas excavacións desenroladas cas rodas. Bueno, tamén os estudios territoriais tamén son importantes, evidentemente.
E creo que tamén hai que tratar de lanzar unha mirada non únicamente ao interior dos xacementos, ao territorio inmediato, senón lanzar unha mirada a Europa, non? Paréceme moi interesante tamén o uso da tecnoloxía LIDAR. Vou utilizar unha palabra que está moi de moda, que é unha tecnoloxía democrática, non? E neste sentido, estou totalmente de acordo porque, por fin, o interior, que estaba totalmente abandonado da arqueoloxía en Galicia, está comenzando a dar os seus frutos en relación cos xacementos arqueolóxicos. Xa non só a costa é algo espectacular a nivel de arqueoloxía prehistórica, senón que o interior é algo que non ten nada que envidiar á costa, sendo a costa tamén importante, sin desmerecela, por suposto. Entón, nese sentido, penso que este tipo de xacemento está contribuindo a colocar o interior un pouquiño máis en términos de igualdade territorial, e pareceme moi importante. Tamén, bueno, creo que todos aportamos información que é moi parecida. Espero discutir pola tarde, sobre todo, sobre as interpretacións, porque penso que, a pesares de estar aparecendo cousas semellantes en todas as rodas, pensamos de forma diferente a cara á interpretación. Entón, bueno, penso que pola tarde podería ser moi interesante discutir todo isto, non? E non sei, bueno. En relación, xa para finalizar e deixar aberto o tema para as preguntas, sí que creo que é importante darlle un nome a este tipo de xacemento. O nome non ten por que identificar de forma pechada o que é o xacemento. Simplemente, cando falamos de mamuas, todos somos conscientes de que o megalitismo é algo diverso, non? Cunha cronoloxía que non é pechada, que se estende ao longo do tempo, e os desenrolos sociais e os procesos sociais vinculados ao megalitismo son diversos, non? Eu penso que as rodas poden ocupar un pouco ese lugar que se vai abandonando unha vez que se deixan de construir mamuas e se deixan de utilizar as mamuas. Penso que podería ir un pouco tamén por aí. Deixo o comentario aberto para discutir pola tarde, pero espero que sexa moi divertido. E, bueno, tamén penso que está ben a abrir o debate cara a un abanico máis amplio a nivel territorial. Penso que debemos mirar a Europa, onde hai o bronce final, a idade do ferro inicial moito mellor coñecida que aquí. A nós nos falta moito rexistro que está por recuperar e por descubrir. Eu non poño en dúbida que as rodas sexan un pouco un tipo de xacemento que é a punta do iceberg de todos os xacementos arqueolóxicos que poden aparecer. Lanzo un comentario de apoio para recuperar os estudios de cultura material nos museos. Penso que hai que retornar aos museos para estudiar os materiais e poder facer un pouco de feedback entre os novos descubrimentos e as novas excavacións e os materiais de un montón de xacementos que están excavados, están un pouco enterrados nos depósitos de materiais dos museos sin estudiar en profundidade. Eu penso que habería que combinar as dúas cousas, non? Solicitar que se escave máis e máis ampliamente, pero tamén retornar a eses museos para poder descubrir cousas que todavía non se saben, non? E nada máis, penso, eu estou moi contenta, penso que isto está sendo fantástico. E, bueno, deixo aberto agora o debate, non? Que se quere preguntar, ven para aquí, Xurxo. Si non, non se te escoita. Non sei se irme, quedarme. Formular unha pregunta. Temos 5 ou 10 minutiños. E despois 15 minutos. Nada, bueno, como contaba Pilar, está bastante claro o rexistro arqueolóxico que aquí amosado, hai moitos paralelismos a nivel arqueográfico, pero eu quería preguntar a cada un dos directores e directoras
que ainda estean presentes aquí. Interésanos moito que tipo de folclore asociado, referencias, lendas no imaginario das comunidades locais hai ligado, vencellado aos xacementos dos centros de estudo, se que hai algún. Non sei se... porque non se tratou, é unha das cousas que non se falou, e a verdade que é moi interesante porque eu creo que é unha das peculiaridades deste tipo de sitios. Rodrigo, que é o primeiro, por exemplo. Sí. Lo mío, agradezco la pregunta, aunque la respuesta ya la conoces, efectivamente. No hay ninguna leyenda asociada, como he dejado un poco entrever en la intervención. No hay leyenda mítica asociada al sitio, ni siquiera había recuerdo de que hubiera un sitio. El propio Regueiro, que es el Petrucio, la persona más mayor de la parroquia, que estaba harto de segar allí en el entorno, ni siquiera conocía la existencia de... No se creía que hubiera un círculo hasta que le dijimos, hay un círculo, y lo vio. O sea, realmente es un entorno que es imponente pero oculto a la vez. Cuando llegas, hasta que no ves la magnitud del sitio, no reconoces que es un yacimiento arqueológico. Y en este caso es una inexistencia absoluta de leyendas. Más allá del microtopónimo no hay ninguna referencia al sitio. Vale, algún directora máis por aí, Fran, Elena, que queiran contestar a esta... Breogán. Sí, no caso dos Castrollos sí que foi unha das cousas que nos sorprendeu, que non, preguntamos a xente de Vilar e de Senra, dos aldeas da contorna, incluso os propietarios, non existía ningún tipo de folclore ao respecto, non había ningún tipo de lenda, incluso nun momento sí que falaban do topónimo, decían, no, Castrollos é máis abaixo, ali chaman a Torre. E aí empezamos a decir, oye, cuidado que mellor allá, pero resulta que logo dimos conta que a Torre era a Torre eléctrica. Ni siquiera por aí podemos tirar nada. Sí, que o topónimo Castrollos é indicado, pero que lenda de mouros ou que queiras, non foi sorprendentemente infructuoso. O mellor interesante tamén, porque igual é algo que vai incluso máis alá do comezo das lendas da ocupación do territorio, que estaba falando aquí con Manuel. Sí, sí. Bueno, aproveitando que pasa o micrófono, aí en Fornelas, onde estivemos traballando na Muradella, os paisanos chamanlle o castillo ao vértice xeodésico, que me parece a metáfora do poder máis poderosa. Elena, bueno, os que esteades, sí. Pois en Outeiro Grande pensaba que non, pero a Escola de Restauración me está corrixindo en directo, así que paso vos con el gol. Vale. Non, corrixindo tampouco, non? De verdade que non hai apenas información, pero sí que existe o topónimo Castro, sí que algunha xente di que sí que se chamaba Castro. O que pasa é que iso xa se mistura no momento no que se empeza a descubrir, no momento en que se mistura un pouco con algún investigador que lle empeza a chamar Precastro, non sei, Antonio Presas, que seguro que nos estará escoitando. E quero decir que ese topónimo non teño claro se é un topónimo culto ou popular, pero hai algunha xente que sí que di que era popular e que os vellos se chamaban, algún vello. E logo hai unha cousa un pouquinho máis abaixo, que é un topónimo que se di Pena do Ouro, que era un penedo que había ali, que logo foi destruído por unhas obras da estrada e tal, pero as informacións son un pouco confusas. Pero sí que hai ese topónimo e eses dous topónimos. Bueno, eu que son do equipo técnico dos que nos cargamos o círculo, porque estiven como equipo técnico no parque eólico, non existía absolutamente nada. Falamos con toda a xente máis maior da zona, só había o erudito local, que non era Presas, que era unha persona que xa morreu, que consideraba que era un castro. Nos, a verdade é que fixemos todo o que pudemos, en aquel momento non se coñecía este tipo de xacementos. Non se dinamitou o vial, estivemos nos a pé de obra, que nos consideramos que era unha chousa
tiña todo o aspecto. Ninguén da zona tiña absolutamente ninguna información, quitando esta persona maior que decía que había un castro, porque ali onde hai túmulos, por certo, que os túmulos os localizamos nós, toda esa necrópolis, e movimos o parque eólico hasta que se cargou o círculo, que todo hai que decirlo, ninguén, o sea, nos estivemos a pé de obra, non apareceron materiais cerámicos, nada, todo o que apareceu foi despois. De feito, consideramos que era unha chousa e un aterrazamento para aproveitar, que é o que actualmente vemos como un círculo con outros ollos. A ollos que daquela non tiñamos, en a fotografía aérea non foi visible hasta bastante despois. É unha obra do ano 2001. Non sei, eu en relación con o Corro dos Mouros, en realidade decidimos chamarlle o Corro dos Mouros porque era un dos topónimos posibles, pero verdadeiramente o sitio se coñecía como os Curros ou o Castrillón. De feito, eu o ano pasado escavando todo o rato falaba dos castrullos e non do castrillón, porque acabábamos de estudiar a cerámica dos castrullos e para min era todo moi similar. Entón a xente se me quedaba mirando dicindo de que xacemento está falando, non? Pero cando a xente veu a visitar o xacemento, había moitísima xente da contorna, xente maior que, bueno, pois tiña o seu pai xa traballaba na zona e sacaban, bueno, ninguén tiña conciencia de eso como unha roda, verdadeiramente. Era algo parecido como o castro de ao lado de Pedrarrubia, porque neste caso eu penso que pode haber algo de memoria en relación con estes xacementos cando é visible. Neste caso, o noso xacemento era moi visible na contorna, entón é máis fácil como xerar lendas ao redor. A pesar de todo, non coñecemos lendas ao respecto, pero si a xente tiña conciencia de que aí algo había, non? No sitio. Pero, bueno, non sei se... Hola, eu vou cambiar de temática. E quería preguntarle a Guadalupe, visto o útil e o fructífera que é a metodoloxía que nos acabas de expoñer, eu pregúntome se realmente se están empregando nas prospeccións que se están a facer para de prospeccións ligadas a planeamentos urbanísticos ou estimamiento ambiental, en que medidas se está empregando esta metodoloxía tan útil e fructífera, e se non se está empregando, por que crees ti que non é, e non se entrega, ou non se entrega coa intensidade que debería, se por, tendo en conta que os recursos están disponibles, se por falta de coñecemento, de formación, ou por falta de recursos ou de financiamento para facer ese tipo de traballo que, polo que ti decías, requiere un traballo de gabinete moi intenso, ¿no? Supoño que con medios, con persoal, con tempo, ¿no? Bueno, era un pouco que me explicaras eso. Pues muchas gracias por la pregunta, la verdad. Me pones en un compromiso porque está aquí mucha gente de la Xunta y supongo... creo que es mejor que respondan ellos algunas cosas, ¿no? Pero bueno, lo de prospectar a través de fotografía aérea, LIDAR y tal, yo creo que es algo que desde la investigación se lleva haciendo mucho tiempo. O sea, ortofoto. Lo que pasa es que sí que es verdad que ahora tenemos muchos datos en abierto, muchísimos datos en abierto. También cuando se abrió para la descarga el Plan Básico Autonómico fue increíble, porque de repente tú no tenías que ir a Patrimonio Vaciar Alimentario, tú tenías el inventario en Shape ya en Internet. Entonces, la facilidad, digamos... Sí, en Galicia, específicamente en Galicia, lo cual es increíble. Si lo comparas ya con otros países como puede ser Portugal, allí no hay nada en abierto. Entonces, la posibilidad de la información es impresionante. Claro, yo, creo que es un proceso que en investigación sí que por a veces tener pues otra
tipo de planificación temporal, ¿no? En los proyectos se utiliza ampliamente y quizá en gestión yo lo he visto menos, pero yo creo que hay otras personas que pueden hablar mejor que yo de esto. Creo que sí que es verdad que lo que decía negativo es una cosa real, o sea, el trabajo de gabinete y el trabajo, por ejemplo, de estudios de materiales y todo este tipo de trabajo invisible, de cierta manera, suele ser un trabajo o mal pagado o no pagado. Y eso al final repercute en que no se puede hacer, porque si no está pagado muchas veces no se puede hacer. Y creo que si se toma la conciencia de que en cierto tipo de proyectos, no en todos, puede ser muy beneficioso utilizar herramientas, aunque sea en gabinete, y se tiene que pagar ese tiempo en gabinete, puede ser una solución a este tipo de cuestiones. Pero de verdad que yo creo que hay personas aquí que pueden también dar otras respuestas alternativas a mi respuesta. Sí, pois eu mesmo vou contestar un pouco por as dúas partes, polo que eu sei que viví moitos anos con unha profesional de arqueoloxía e, bueno, sigo vivindo, pero xa non é profesional de arqueoloxía, perdón. Hai xente que sí que está traballando, que temos aquí a disponibilidade dos datos que están procesados polo IET. Evidentemente non teñen a calidade dun procesado que podes facer ti na casa e que, ainda por riba, é costoso en tempo e tens que saber facelo, evidentemente. Pero actualmente, gracias aos procesados do IET, se está revisando. De feito, eu intentei que colgasen tamén o plano de pendentes, porque eu creo que no plano de pendentes hai estructuras como as mamas que se ven moito mellor que nos sombreados vida que están cargados, pero cargaron outro tipo de procesado en vez de o plano de pendentes. Entón, tanto desde os profesionais que como mínimo revisan a zona de obras e o entorno inmediato para detectar posibles estructuras que despois hai que ir a comprobar en campo, porque non olvidemos que unha cousa é o que vexamos no LIDAR e outra cousa que iso, como ben demostraches, sexa algo. Recordo vos que na zona do Barbanza, agora non recordo exactamente que concello, chegouse a excavar un posible círculo lítico polo grupo de prehistoria do noroeste peninsular da Universidade de Santiago, que non deu nada. Aparentemente é un afloramento rochoso, pero aparentemente parecía ser un círculo. Co cual, non sempre que unha estructura circular exista, significa necesariamente que un xacemento arqueolóxico. Con respecto á administración, sí que estamos exigindo, de feito, nos non procesamos o LIDAR, pero sí que revisamos todos os sombreados e plano de pendentes do que dispoñemos, e no caso de que os arqueólogos profesionais non digan nada de que teñan identificado estructuras que nos vemos, remitímoslas e obrigamos a revisalas para que a revisen. E finalmente, son un recordatorio. Lembrade que no plan básico non está todo o patrimonio arqueolóxico de Galicia. No plan básico só está o que está catalogado e protegido por planeamento urbanístico. Hai outros visores, como é o visor de aproveitamentos forestais, onde hai moitísimos máis xacementos, e esperemos que nada, por fin, poñamos o visor de todo o inventario de xacementos arqueolóxicos, que estamos traballando niso, pero que non sabemos. Felipe, e despois César. No, Felipe, despois César e despois Manuel Gómez. Gracias. Eu iba a cambiar de línea de pregunta, co cal se eu as outras que foron das intervencións. Igual César se quere contestar ao anterior, se non te importa, Felipe. Bueno, nada, gracias. No, como esa colación do anterior. Ampliar un pouco sobre este tema. Bueno, aproveitar para felicitar a Lupe e a Pablo, me parece, porque me parece un traballo super chulo e creo que está un pouco na liña de
na fase na que estamos, eu creo, neste ámbito é de todavía demostrar a potencialidade que ten esta aproximación nun escenario como o de Galicia no que non hai unha tradición de utilizar este tipo de aproximacións, basicamente porque, como ben decía Lupe, ata hai moi pouco tempo apenas había datos que se puderan explorar con esta perspectiva. Eu creo que agora con esa, como era falaba, esa explosión de datos espaciais sí que temos a posibilidade de ver cousas que antes non víamos, e creo que achecas como esta están demostrando a potencialidade que ten esta aproximación, por unha banda, para detectar máis rapidamente cousas que se poden ver sobre o terreo, pero por outra banda tamén para ver cousas que sobre o terreo non se poden ver. Creo que a presentación dese foi un exemplo moi bo disto. Pareceme que estamos nesa fase e pareceme que sí, efectivamente, cada vez estamos creando unha conciencia maior de que isto é unha metodoloxía que pode tirar resultados positivos, como tamén, por exemplo, a prospección xeofísica, que vi moi pouco empregada nas aproximacións de hoxe, que creo que tamén é algo no que no noroeste temos moi pouca tradición, porque sempre se pensou que aquí a paisaxe impedía técnicas como a magnetometría ou o radar desen resultados positivos. Nos últimos anos estamos vendo como é así. Eu creo que estamos nunha fase de ampliación dos nosos horizontes metodolóxicos e creo que vamos nese sentido no bo camino. Felipe Criado. Gracias. Bueno, boa tarde a todos. Eu quería comenzar por darvos as gracias por organizar a xornada e quería felicitar a todas as persoas e todos os investigadores e investigadoras que tenéis participado para facer visible este fenómeno que é espectacular e tremendamente importante. Ao longo da mañá creo que se procesaron cantidad de datos que darían para estar a falar un montón de tempo. A mí mesmo gustaría facer moitas preguntas, pero quero focalizarme en dúas outras cousillas moi rápidas e non sei de feito a quen preguntarles, porque son preguntas un pouco cruzadas. Pero a mí me interesaría agora rápidamente mirar tres cousas. En Serás, algo que eu non me decatara, creo que se falou un pouco das entradas. Entón me gustaría saber que indicacións hai sobre as entradas e se hai concordancia en particular na orientación das entradas que poden presentar os diferentes casos, as diferentes rodas. Seguindo por aí tamén falouse algo, pero se falou de forma difusa sobre a posibles orientación preferente da visibilidade das rodas cara ao exterior. Tamén me gustaría saber algo máis deso. É dicir, hai unha orientación preferente ou é unha orientación que doume claro que está focalizada, que a orientación fundamental está focalizada, pero non me quedou claro se está focalizada sempre máis ou menos hacia o mesmo ábano de visibilidade ou hacia outros distintos. E unha terceira cuestión. Se algo chama a atención deste fenómeno, ten de feito un poderío perceptual tremendo, é a circularidade, é a morfología. E aí tamén me gustaría preguntar se alguén ten feito algún estudo de feito do grado de precisión do círculo e en que medida é un estudo comparativo dos diferentes rodas entre todas elas para ver se ajustan ou non ao mesmo ben patrón de circularidade perfecta ou un patrón que podría ser o caso de circularidade distorsionada nun determinado sentido. Esas son as preguntas agora que me preguntan. Non sei se Luís queres contestar ou entre os dous. Eu podo decir algunhas cousas. A ver, en relación coas entradas, a verdade é que detectar unha entrada a través do LIDAR é complicado. Podemos, na nosa base de datos, temos posibles entradas, pero en realidade son anomalías no terreno, pero non podemos saber se son entradas ou non hasta que se escaven. Únicamente, ca roda de barreiros ou excavacións deste tipo, detectáronse entradas, pero sin excavación eu penso que non podemos decir 100% aquí está a entrada. E a tendencia é variada. Agora é que non me lembro de memoria. Eu non sei se Luís se lembrará. Do que son, o curioso é, por exemplo, son rodas ou círculos de maior tamaño, casi presentaban, era casi unha esfera perfecta, vamos. Pero en relación cas entradas, eu penso que non hai un patrón. Había vos exemplos que incluso había dúas entradas, pero as orientacións eran moi variadas. Desde sur-leste, normalmente non eran norte-sur, ni así eran sur-leste, pero eran moi variadas. E había exemplos de dúas, que despois, por exemplo, en Corro dos Mouros parecía que había unha, e despois en campo foi... Unha é de máquina.
claramente. Foi totalmente recitar, había así como anomalías. E despois, no que respecta das circunferencias, nas rodas de gran tamaño, Teo Redondo un exemplo que na foto no voo americano 56 en Castro de Miño chama moitísimo atención ver un círculo perfecto. En Fonsagrada e Ilín tamén ten un círculo casi perfecto, moi desgastados, en Castro Verde tamén é un círculo perfecto. Despois, este pequeno tamaño xa presentan o mellor máis alteracións, esa forma oval a veces, moitas veces, pode ser de ver por escorremento de terras e ao mellor presentaban unha forma circular. Claro, o tema é complicado de definir correctamente a partir de LIDAR, penso eu. Visualmente, o efecto visual é de un círculo perfecto. Cando ti mides o eixo norte, sureste e oeste, hai, digamos que, variacións de 3-4 metros. Non é moito. En diámetros de 60 metros de diámetro, a mí non me parece moito. Me parece que calcular bastante ben un círculo, non? Si só hai ese tipo de variacións. Non sei... Bueno, das orientacións estamos en proceso con traballos sobre todo de mapas de orientacións, pero ainda non... Pero realmente as orientacións, as visibilidades sempre son en abano, digamos, de 2 cuadrantes, basicamente. Pode haber unha visibilidade circular en casos excepcionais, eso está en relación ca posición, co emplazamento do xacemento no territorio. Si estos sitios buscan normalmente, non buscan nunca un lugar o máis alto do entorno, sino que vanse un pouquiño máis abaixo, dentro da ladeira, ao final sempre tes un punto cego e ves sempre en abano. Ese abano non é inmediato, é a media distancia lonxana. No inmediato non se ve ben. Rodrigo César de Manolao. Aquí, Rodrigo. Bueno, yo he de confesar que cometí un error y fue preparar una presentación de media hora pensando que era media hora mi tiempo asignado y he tenido que recortar y muchas de las cosas que preguntaba, bueno, algunas de las cosas que ha preguntado Felipe las iba a decir, pero no las he dicho. En el caso de Vilarello, en el LIDAR se aprecia claramente una ruptura de la elevación que sería la muralla bajo tierra de unos 2 metros aproximadamente que se constata en campo y que se abre hacia el norte, hacia la zona de pendiente que da al valle, que visto desde un punto de vista pragmático es la de más fácil defensa, ¿no? Donde se podría poner una puerta, es la zona de más difícil acceso, aunque no es una pendiente muy acusada. En cuanto a la orientación de la visibilidad de Vilarello, pues el mapa que he puesto concretamente pues tiene una lógica muy parecida a lo que habla César Parcero del paisaje cóncavo, ¿no? Está muy centrado en el valle del río Sá, que llega hasta el otro lado donde se encuentra el castro de San Lorenzo, precisamente. Siempre dice Surso que desde Vilarello es el punto que mejor se ve el castro de San Lorenzo, y efectivamente la tierra que observa Vilarello está centrada en el valle del Sá, en la unión del Sá con el Cabe incluso, quitando absolutamente la visibilidad a su espalda, pudiendo levantarse 20 metros y tener visibilidad a ambos lados de las cuencas. Los constructores y constructoras de Vilarello deciden situarlo en un punto de muy buen control del área de valle. Pero claro, eso habría que hacer un estudio regional de visibilidades que bueno, esto puede ser el inicio de eso. Efectivamente. Bueno, la circularidad de Vilarello, el LIDAR, perdón. ¿Alguien más? Es muy elevada. César pidió, pero se pidió antes. Pues no sé. Quedamos... Sí, Antoine. Gracias. No, solo tenía una pequeña cosa que decir, pero sería más práctico si puedo utilizar la conexión del internet, ¿no puedo? Para enseñaros un ejemplo de... Pues sí. Utiliza. A partir de los ejemplos, como en Inglaterra,
También hay algunos ejemplos interesantes en Francia y en particular un yacimiento bueno, no. Entonces, es un yacimiento del bronce final, como la mayoría de las rodas que hemos visto esta mañana. Y la cosa interesante es que, si la encuentro, lo siento, aquí. Es que, bueno, hay como una especie de roda, ¿no?, de 40 metros de diámetro aquí, y la cosa cierta es que no es una zona doméstica porque el poblado está aquí, y tampoco es una zona funeraria porque la necrópolis está aquí. Entonces es otra cosa, ¿no? Y cosa defensiva poco probable porque tiene múltiples entradas, ¿no? Es como un foso bueno, un foso con interrupciones, y al interior del foso hay como 2 o 3 círculos concéntricos de agujeros de poste. Entonces, estructuras que pueden parecer domésticas y solo como en un sondaje pequeño, pero que en realidad son otras rodas no más pequeñas y que, bueno, no corresponden a algo doméstico, tampoco funerario, así que, bueno, puede ser algo como para actividades colectivas o no sé qué. Y eso es la única cosa que quiero decir. Para enseñaros este yacimiento un poco interesante para hoy. Dejo. Estaba César, después Manuel Gago y después Patricia. Sí, es que Manuel Eu tiña un comentario respecto ao tema da circularidade, porque efectivamente semella que a imaxe que transmites é un círculo perfecto. Decía Pili que cando os mides hai aí como unha pequena distorsión. Se non entendí mal, a maioría destes recintos están situados en zonas de lixeira pendente. Entón, a forma máis sinxela de trazar un círculo no terreo é cun cordel, non? Ti podes xirar un cordel alrededor dun punto e faz un círculo perfecto. Se iso está nunha zona en pendente e se iso proxectas a un plano, que é o que ves no LIDAR, esa circularidade perfecta no terreo distorsionase, pero non porque o círculo non sexa perfectamente circular, sino porque a proxección fai que se perda parte da dimensión en alguna medida. Entón, bueno, deixo aí porque ao mellor sí que son máis circulares do que esas medidas que estades tomando poden suxerir. Mentre lle pasan a palabra a Manuel Gago, bueno, no traballo no arqueolóxico que fixemos en Etiopía con Alfredo González Rival, pudemos ver en vivo e en directo precisamente como se esquematizaban, ¿no?, as cabanas con poste central que se dobraba, ¿no?, se facía o círculo, todo perfectamente ritualizado, e tamén se aplicaba aos asentamentos, ¿no? O sea, que sería un pouco a metodoloxía que se faría nestas rodas. Bueno, eu despistei e iba a falar de folclore, pero non sei se quedou horas un pouco atrás, ou mellor... Bueno, simplemente unha cousa que cando facías esa pregunta, decataba de que moitas veces que prestamos unha atención á antropoloxía da presencia, ¿no?, pero moi poucas veces a ausencia. É dicir, moi poucos traballos alrededor de que elementos están ausentes do folclore. Por qué? Porque non é un único caso e non creo que haxa unha causa única, pero hai casos moi sintomáticos que tamén están ausentes do folclore tal como nos recollemos e que son, por exemplo, moito máis recentes no tempo. Estou pensando, por exemplo, nas fortalezas en altura, que se están datando ahora no século VI, século VIII, IX. Sorprendentemente, moitas delas non están presentes na memoria popular, non están presentes na documentación, non están presentes en moitas cousas. Pensemos tamén nos petróglifos. Nos petróglifos hai algúns que están marcados, pero hai unha característica, Buenaventura Aparicio chamalles pedras en memoria ou algo así, porque moitos deles, malia seren moi visibles, non están presentes na memoria tampouco popular e tradicional, moitos deles. Algúns sí, e hai que preguntarse por que ese sí e outros non, que función de alguma forma poden representar, non? Pero despois tamén hai outra cuestión aí que é en que medida ao mellor non estamos buscando ou en que medida cambiaron as condicións. Por exemplo, no mundo dos campamentos romanos temporais parecía que non había, pero nun momento determinado tamén ao mellor cambiando a forma de acercarse e de acercarse comezou a aparecer un certo folclore, unha certa memoria sobre ese tipo de xacementos que non son visibles no territorio.
que tampouco representan unha función de marco territorial, algo empeza a aparecer. E só unha cuestión aí, en que medida, que mellor non somos moi conscientes, en que medida a esfera culta do 19, principios do 20, que foi construindo un modelo do folclore e do que é esperable e do que non é esperable, influe máis do que parece na sociedade tradicional. E o digo, por exemplo, porque sabemos de moitos sitios nos que a mellor hai 40 anos ou 50 había un certo rango de figuras míticas e que hoxe en día só quedan os mouros, casi como unha especie de como que se van extinguindo. En que medida a esfera culta non influe máis do que pensamos na forma na que se nos narra o folclore. Estaba Patricia. Patricia, sí. En 5 minutos pechamos, porque senón isto se estende moito. Sí, era en relación tamén un pouquiño que decía o chico, Antlaches agora do semicírculo, non? Hai aquí varias rodas e, bueno, nos vimos en concreto de Gerardo e justamente co nivel ao mellor telúrico cando entras dentro das rodas, non? Si, iso tamén se investigou, porque de entrar nalgunhas rodas, como foi en Barreiros, temos a experiencia de cando entras de repente ter unha gran dor aquí detrás e te sales e desaparece. E entras e é como un xogo, non? E ao mellor tamén está relacionado ao final con rituais que se facían nun momento dado e co tema das lendas e da música. De rodas sí que non coñezo nada, de Castro sí que teño registros de música que hai en relación, e sobre todo, por exemplo, onde está a Casa da Memoria, no Incio, hai moitísimos castros no Incio e hai moita música dali, que é algo que me chama a atención porque hai moitos castros no Incio, pero, por exemplo, en Bóveda non temos, non? Ou hai, por exemplo, isto en Pobra do Brollón, que tamén é algo que me interesa moito nestes momentos, porque como a Casa da Memoria, como a memoria que é, pois sí que me gustaría facer unha pesquisa e analizar datos, porque me parece que é algo moi interesante a recuperar historia moi lonxeva que ao mellor temos que coñecer tamén para, como sensibles e humanos que estamos nestes momentos, coñecer de onde vimos, non? Entón, enhoraboa polo traballo e poñer isto en auxe, porque é superimportante, non? E tamén me chama a atención porque Lugo, tantas rodas en Lugo, non? Non sei. Bueno, sí, o tema da música, bueno, é que Mónica é profesora de música, e é certo que na nosa zona esta do Incio, Bóveda, Pobra, adoita haber moita música debaixo dos castros na noite de San Xoán, incluso hai a figura do mouro gaiteiro, que me parece fantástica, non? Incluso hai unha adega Moure que o símbolo é un centauro tocando a gaita, non? Que para min é magnífico. Pero é certo que todo ese mundo sensorial ainda está por pesquisar, non? E depois, bueno, aquí falábase de que, bueno, por que hai tantas rodas na zona da Bacía Media do Miño? Bueno, pode ser un condicionamento da propia investigación, xa se explicou, pero non sei por que é o pálpito de que vai camiño de converterse nun patrón de regularidade. É dicir, na Bacía Media do Miño, bueno, si el Miño tal, parece que hai unha concentración importante deste fenómeno. Nas mesmas áreas nas cais, na segunda edad do ferro, as vivendas son rectangulares cadradas seguindo o modelo da meseta, por exemplo. O sea, parece que está collendo como unha diferenciación interesante, non, nesa transición bronce final ferro 1, pero, bueno, non creo que sexa casualidade. Sí, pero a verdade é que eu non sei por qué. Rodas podería haber no norte de Portugal, por exemplo, pero non sabemos. Si sabemos que hai en Asturias, a ver si se publica pronto, pero non sei, na meseta non teño información de si pode haber algún tipo de... O sea, la denominación no, pero poblados fortificados del bronce circulares. Pero estructuralmente iguales... No, o sea, con una circularidad tan marcada y un patrón tan estandarizado, no. Pero era una cosa que quería sacar a debate al final, después porque sí que hay un fenómeno, no solo en la meseta, sino en el área atlántica, que parece que al final del bronce hay un proceso de encastillamiento de estas sociedades del bronce, tanto en la meseta, pasa en la meseta, en Cogotas 1, que llamamos
estábamos en la meseta Cogotasuno, esas sociedades tienden en ese momento, que estaban viviendo en zonas de valle, tenemos los yacimientos de valle del Calcolítico, del Bronce Antiguo, de repente, hacia el 1200, deciden encastillarse. Ese encastillamiento parece que desaparece en el Hierro I, hablo de la meseta y de la zona atlántica, y después resurgen en el mundo castreño, el mundo de la Edad del Hierro de la meseta, con las fortificaciones que conocemos como castros, ¿no? Y quería sacar también a colación, luego hablamos de esto, que esto podía responder a ese proceso de encastillamiento del bronce final, que como enlazan otras cosas con la meseta, esta singularidad del Miño-Sil, las relaciones con la meseta son continuas. De hecho, la entrada natural a Galicia pasa por ahí, por la zona del Bierzo, y en la zona del Bierzo ya tenemos la influencia directa de la meseta y del área atlántica, pero bueno, luego si queréis lo también charlamos. la costa norte es muy interesante. Sí. Creo que me había pedido alguna última palabra por sí, ahí. a última. Sí? Pechamos con isto ás 4:30 estamos de volta. Era só unha liña que estaba comentando Manuel Gago antes, que hai que lembrar que a tradición oral é moi puñetera e que como toda tradición se perde. Eu lembro que excavando en Dumbría, nun grupo de mamos, unhas mamos que se veían perfectamente, eran perfectamente visibles, a persoa maior da aldea máis próxima, que nos visitaba todos os días, era incapaz de distinguilas visualmente. Él non sabía que eso eran mamos, non se conservaba o topónimo mamo, pero, despois de moito tempo, acabamos confesando que había un encanto que aparecía na noite de San Xoán. O sea, unha parte da tradición sí que estaba aí, perdida no fondo, pero que o concepto de mamo e o topónimo xa non existía. E que moito ten que ver tamén eso, coa forma na que te aproximas tamén. Igual a veces non nos estamos aproximando tamén a ese folclore, non estamos tocando as fechas adecuadas. Non nos conta no mundo romano. Que quero dicir que moitas veces a forma na que abordamos a recollida de folclore vinculados a eventos, igual hai que ter unha aproximación un pouco máis global, porque efectivamente a veces está agachada, a veces non está asociada directamente digamos, ás estructuras, a veces te parece moi discordante ou informante con respecto ao que ti estás facendo, a veces está máis lonxe do que ti buscarías esa tradición por algún motivo, está en aldeas máis lonxe, non está nas aldeas inmediatas, porque hai algún tipo de relación histórica que ti non entendes. É dicir, hai moito de sospeito que se non está, ten un motivo, ou pode ter moitos motivos distintos, pero a veces é porque non sabemos verla ou porque o que queda non somos capaces de identificar. Pois deixámolo para as 4:30, voltamos. Moitas gracias.